Bueno, segundo a Paco. Como eres de apelido, que nunca me acordo. O apelido, que nunca me acordo. Pasar eso. Bueno, Paco xa se incorpora. Bo día, imos iniciar o pleno do mes de setembro e quero dar a benvida á nova interventora do Concello que onte tomou posesión, a Eva Casal, e que entendo que está a vosa disposición dos diferentes grupos para aquelas cuestións que consideredes. Benvida, desexarte o mellor e un bo traballo e que nos enfademos entre todos nós o menos posible, que entre políticos e interventores pois sempre hai días. Nada máis, señor secretario, ten vostede a palabra. Bos días a todos. A orden do día desta sesión ordinaria que estaba convocada para hoxe venres 29 de setembro ás 9 horas, na orden do día figura como primeiro punto a aprobación se procede da acta da sesión extraordinaria do día 28 de agosto de 2017. Non ven a última acta do día 6 de setembro porque non está feita. Vale? Tomás. Sí. Algo funciona mal, non? Si, teñen a palabra se queren. Sí, bos días a todos, unha cuestión de orden. No último pleno acordouse a comparecencia da concelleira Lara, comparecencia que non está na orden do día, que curioso que falte este tema. Nós non queremos ser mal pensados. Pero, non, eu estou intervindo. Nunha cuestión de orde. Digo que no último pleno acordouse a comparecencia de Lara, comparecencia que non se recolle no orden do día, e digo que cando menos parecenos curioso, porque nós, en principio da boa fe, fiámonos o xusto. O Real Decreto 2568 do 86 do 28 de novembro, por o que se aproba o Regulamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locales, di no artigo 105 que todo membro da corporación que por delegación do alcalde ou presidente ostenta a responsabilidade dun área de xestión estará obrigado a comparecer ante o pleno cando este así o acorde, o obxecto de responder ás preguntas que se lle formulen. Acordada, o punto 2, acordada por o pleno a comparecencia mencionada no apartado anterior, o alcalde presidente incluirá o asunto no orden do día na próxima sesión ordinaria ou extraordinaria a celebrar pola corporación, notificando ao interesado, etc. Bueno, se fora outro tema, podíamos pensar que fora un despiste, pero é curioso que o alcalde que quen convoca este pleno non incluíra este punto que parece que lles molesta. Non sei que se dan conta de vostedes que nós podíamos pedir que este pleno non se celebrara porque nos ampara a lei e tiñan que volver a convocalo nas 48 horas seguintes. Obviamente non vamos pedir que se pare o pleno como sería normal que o fixera calquer outro grupo da oposición. Nós non queremos que se desconvoque este pleno que, según os nosos informes, sería motivo máis que suficiente para non celebrar este pleno no día de hoxe. O que sí queremos é que na orden do día dun pleno veña reflexado o que se acordou no anterior. Por tanto, pedimos precisamente eso, que no vindeiro pleno veña na orden do día convocada a comparecencia de Lara, porque é o que se acordou no anterior pleno. E non vamos a pedir que se deixe sin efecto este pleno, que poderíamoslo pedir e, según os nosos asesores, teríamos dereito a exixilo, porque foi acordado no pleno pasado. Xa sei que van a decir que non se inclueu por un problema técnico, sempre é o que nos din. Se vai incluir que non foi culpa de ningún político. O alcalde, cando convoca o pleno, ten que ver o que firma. E supoño que cando firmou o pleno viría que non iba a comparecencia de Lara. O que pasa que ao mellor non lle interesaba que fora a comparecencia de Lara para logo traérnoslo aquí de remanguillé. Outras cousas, o teniente alcalde ven que nos fai chegar a documentación desde que se convoca o pleno. Desde que se convoca o pleno e hai un erro ou calquera cousa ven que nos fai chegar a documentación para dicir, mira, esqueceunos de meter isto, pero vai agora, tal. Deste tema nin se nos falou. Simplemente o secretario veu dicir que quedara sin meter, etc. Vale. Deste tema nin se nos falou, pero para meter o da rotonda sí que se nos falou. Dicir, poucos vostedes lle convén
Para o que vostedes lle convén, si falan connosco. Para o que non lles convén, non falan connosco. Por lo tanto, nos exiximos que na vindeira sesión ordinaria ou extraordinaria do Pleno, nos exiximos que na sesión ordinaria viña convocado, viña un punto no orden do día reflexado eso. Non queremos que vaya hoxe, queremos que vaya reflexado nunha convocatoria. Ben, dito esta cuestión de orden, nos con respecto a... Podo contestar por alusións? Se iso considera vostede. É vostede. Tivo unha brillantísima intervención agora, eu creo que innecesaria, pero adiante vostede na súa liña. Señor secretario, gustaríame que aclarase este tema, se é tan amable, sobre todo para que quede clara a non mala fe deste tema, se vostede así o considera. Ainda que sei que o señor portavoz do PP ten certa tendencia a querer creer outras cousas, pero iso xa cousa súa. Ben, vamos ver. Neste tema, eu incorporeme aquí o Concello das Vacacións o día 11. Eu non sabía nada deste tema e creo que un día comentoume Lara que tiña que comparecer a concellera indicada. Eso, o sea, creo que me fíxome un comentario, non? O día que se convocou o pleno, claro, nos miramos todos os temas que tiñamos aí en riba da mesa, todos, absolutamente todos, e non estaba ese tema, non había unha certificación, non había o expediente, porque a acta non está despachada, non estaba feita. A acta anterior, inmediatamente, cando María Brea mo comunicou, pedinlle que fixeran este punto inmediatamente, que é o punto 10, porque tiña moitas intervencións, tiña casi 8 páxinas de intervencións. Entón, creo que aquí, en algún acto do pleno, díxose que para tratar os mesmos temas había que sempre ter acta anterior, porque senón se descoñecían, se podía meter a pata. E inmediatamente eu pedinlle que fixera o punto 10, cosa que fixeron durante o mércores. O mércores creo que eu paseille ou reenvielle o correo ordinario o Partido Popular e a Lara para que a activeran. Esa é a verdad. Creo que non hai malicia, mala intención, absolutamente nada, e eso foi o que pasou. É que é así, eu creo que a súa intervención, estou entendendo eu, é bastante desafortunada, porque di, mala fe, o alcalde, non sei que tal, eu creo que a explicación está bastante clara. E nós incluso tiñamos pensado falar con vostedes hoxe no pleno, decir, Lara ten preparada a comparecencia, se querían comparecer hoxe. Se queren que sexa no seguinte pleno, non hai ningún problema, pero que non admito é que houvese mala fe, porque creo que é evidente que non. Agora, se vostede na súa mente prefire seguir pensando eso, esa é cousa súa, señor Crespo, eu aí xa non podo entrar, non? Ben, pido a palabra. Sí, por favor. Eu entendo a explicación do secretario e pódeme valer. O que vostede está recoñecendo é que vostede, cando firma a orden do día, nin a lé. Sí, é certo, porque non estaba acta do pleno ainda feita, pero, dende logo, vostede dixo que había mala fe. Vostede, quen convoca o pleno é o alcalde, o secretario elabora, pero quen convoca... Vostede realmente quéreme dicir que cando firmou a convocatoria do pleno non sabía que tiña que comparecer Lara? Sí que o sabía, pero que non mirei os puntos do día. Pero, como non o mira? Pero, ainda que non o mire, non o diga. Pois digo yo de verdad, o sea, non... Pero o que está claro que non é mala fe, pero que si decimos... Agora, cando firme vostede, unha cousa vamos dicir, mira, ele é uno. Vamos lle preguntar sobre eu. Digo unha cousa, dende que hai administración electrónica, a verdad é que non se miran demasiadas cousas por desgracia. Supoño que lles pasará a vostedes igual. O que sí que lle digo é que si aceptan que Lara comparece neste mesmo momento, porque o que tiñamos pensado. E a comparecencia la tena preparada, supoño que vostedes tamén. Sí, non temos, vaya problema que temos nós para preparar eso. Entón, se estamos de acordo, fagamos a comparecencia, se lles parece, porque pode ser facer por urxencia, entendo, señor secretario. Se lles parece. Nós decidimos no noso grupo que figure no orden do día, nun punto no orden do día, que figure, que non venga de remanguillé. Señor portavoz, con tal de que lle quede claro que non hai mala fe, o resto xa me dá igual. Admite que non hai mala fe, non? Entendo. Eu admito que vostede del velero que firma, inda que o firme electrónicamente. É certo. Dito eso, admite que non hai mala fe. Pídolle que me conteste eso. Podo admitilo. Vale, moitas gracias. Estamos de acordo, entón. Seguinte punto, por favor. Bueno, non sei se teño algo máis que decir da... Vale, de acordo. Acta queda aprobada, ben. Punto 2. Decreto da Alcaldía de Acción de Conta. Bueno, o señor alcalde dá conta das resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria plenaria ata a data da convocatoria desta sesión. Quedan enterados, teñen copias e se non poden obtelas cando queiran. Punto número 3. Toma de posesión da nova concelleira do Partido Socialista de Galicia PSOE, doña María Jesús Sánchez Fernández.
Xuro, prometo pola miña conciencia e honor cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, coa lealdade ao rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, pois benvida ao pleno e desexarlle o mellor no seu novo cometido, no seu novo traballo, que saiba que ten un grupo de compañeiros que traballan moi coordinados e moi ben, e estou seguro que vostede estará á altura do traballo que se está facendo. Moitas gracias. Seguinte punto. Ainda que non me fixo moito caso, pero bueno, estivo ben. Gracias. Empezamos ben, vale. Seguinte punto, ben. Punto número 4. Expediente de modificación de crédito. Suplemento de crédito número 10-P/2017. Non tere. Ben, este é un expediente de suplemento de crédito, de modificación de crédito para traspasar unha cantidad de 5.000 euros para aumentar a liña de subvencións que temos para as entidades sen ánimo de lucro do Concello de Lalín. Houve unha convocatoria que estaba dotada con 15.000 euros, houve numerosas solicitudes e algunhas das entidades máis importantes de Lalín, con proxectos moi interesantes, tiveron que quedar fora por falta de crédito. Ante a existencia dunha partida no orzamento, xa na parte no capítulo de subvencións, e incluso no capítulo na área de gasto de servicios sociais, que eran 5.120 euros para a asociación AFAPO para un programa de enfermos de Alzheimer, que aí sería o terceiro ano que se envolvera. Despois de falar con esa asociación no mes de maio, xuño, non estar interesados, pois por motivos particulares deles, que se queredes explico, pero máis ben os motivos particulares deles, e non querer executar ese gasto, pois decidín que en lugar de que se perderan eses 5.120 euros por inexecución presupuestaria, que se dote e se suplemente a estas subvencións de entidades sin ánimo de lucro para que poidan chegar a todas as entidades a máxima cantidade posible. As entidades beneficiarias na resolución das subvencións foron a PALC, o Mencer, a Cruz Vermella, Morea e Aranes. Por exemplo, Aranes non recibe a totalidade do solicitado porque quedou en último lugar e quedaría dependente algo de cobro. Entón, con este suplemento, poderíamos dotar de suficiente crédito como para que Aranes recibira total subvención, pero tamén recibiran outras asociacións como a Asociación Española contra o Cancro ou Zobra Camiña. Algúnas delas non a totalidade, porque se necesitarían ainda máis cartos, pero daríamos saída a programas moi interesantes que desenvolven estas asociacións no noso Concello. Sen máis, esa é a intención desta modificación de crédito, sobre todo que non se perdan eses 5.120 euros. Sí. O Concello non ha escrito. Neste momento tamén quero preguntar, logo si tamén descoñece, si non firmou aínda nada sobre as subvencións das bandas, si vostede é capaz de poder, sin malicia ninguna, empregar un funcionario público para que faga un informe contra o concelleiro non adscrito, supuestamente contra o concelleiro non adscrito, sendo o terceiro ou cuarto informe que vostede dedica a este concelleiro. Aí sí que teñen tempo os funcionarios locais para perder o tempo en chorradas que seguiremos demostrando. Vostede é moi grave que vostede diga que non lee o que firma, e sobre todo é moi grave que sigan dicindo que non queren que se perdan os cartos, a ver onde están os cartos das bandas, a ver como está tramitado. Sigue esa tramitación en proceso embrionario. Eso é rirse da cidadanía, señor. É rirse da cidadanía como é rirse da cidadanía as contestacións que vostedes dan, os rogos, as contestacións que vostedes dan ás preguntas. Limítanse con decir que están enterados, pois a ver se siguen enterando de algunhas cousas.
Vostede debe correxir públicamente, vostede é o alcalde do Concello de Lalín, vostede ten que ler todo o que pase polas súas mans, e por non ler o que vostede, por non ler todo o que ten que ler, pasan cousas como do Camiño de Bendoiro. Vaya empezando a leer se quere, porque aquí neste pleno recomendou reiteradas veces lecturas de libros, e creo que vostede é moi amigo de non ler, e tamén creo que é moi amigo de non ler as leis. Bueno, ler é unha cousa que debemos facer todos, pero o alcalde de Lalín un pouco máis se cabe. Partido Popular, por favor. Hola, bos días. Darlle a benvida tanto á señora interventora como á señora concelleira. En relación á moción que estamos a debatir, pois, bueno, xa nos explicou na comisión e previamente tamén xa o concelleiro nos fixo unha advertencia de que iba a haber esta modificación. Nada que decir, a nos vannos a ter sempre do mesmo lado para as iniciativas sociais e faltaría nada que nós non as apoiásemos. Non obstante, si nos parece sorprendente volver a escoitar de que a asociación AFAMPO, que é para unha asociación de familiares para persoas con Alzheimer, que levaba xa traballando neste Concello, había iniciado recentemente o programa no 2015, estando nos con esa responsabilidade nesa concellería na que vostede está agora, e que tivo e tiña boa acollida por parte tanto dos persoas diagnosticadas con Alzheimer como de unha axuda fundamental para as familias. Nos sorprende que o programa rematase no mes de decembro, por ser a vixencia do anterior convenio, que era hasta decembro de 2016, e que vostede nos diga que hasta maio, pois maio, xullo, que non houbo un contacto, pois a que se debe que desde, porque efectivamente quedaron aí 6 meses, 5, 6 meses sin atención a esas familias. Que pasou? A que se pudo deber ese... Non había interés por parte das familias? Cal foi a fundamentación para que non tivese continuidade nin que hasta esa data de medio ano, pois que non, desde aquí, desde a responsabilidade de vostede como concelleiro nesa área, pois que estivesen sin actividade esa asociación aquí no Concello de Lalín. Pois explico, é moi fácil. Cando vostedes fixeron o programa, que dotaron coa mesma cantidad de 5.120 euros, tampouco durou todo o ano, foron uns meses. De feito, o programa durou aproximadamente 5 ou 6 meses. De feito, casi todo o programa do ano 2015 desenvolveuse sendo eu xa concelleiro. No ano 2016 repetimos o programa e vai desde maio hasta novembro, se non lembro mal. Era o mesmo programa, o que pasa é que nos fixemos unha cousa, logramos máis adhesión, non porque vostedes o fixeran mal, sino porque detectamos que moita xente non quere ir hasta o polígono, que é onde se están desenvolvendo as actividades, e decidimos que se envolveran no Lalín Arena, e así o programa tuvo algo máis de adhesión. E realmente non quedamos insatisfeitos con ese programa, funcionou ben. Nos tiñamos no calendario facer o mesmo neste ano, é dicir, máis ou menos desde maio, novembro, maio, decembro, levar a cabo o programa, porque esas cantidades, desde esa asociación, decían que non daban para máis, non? Eu puxeme en contacto coa persoa, xa por, digamos, porque o daba por feito que se iba a facer, puxeme en contacto co presidente desa asociación, que é a nivel provincial, e díxome que eses cartos que o ano anterior perderan cantidades, que non lle salía rentable, e que prefería non dar ese servicio, que se ampliamos nun futuro. E claro, díxenlle que, evidentemente, se o ano anterior chegaran para cubrir 6 meses, entendía que este ano deberían chegar tamén para cubrir 6 meses. El dixo que non. Bueno, pois, realmente, pois, a min gustaríame que seguira. Seguramente hai que dotalo con máis, según eles din, pero hai que ver tamén en Lalín como nos coordinamos con eso, porque, por exemplo, a PALC, agora nestas subvencións, levan cousas parecidas, e outras asociacións que tal levan cousas parecidas. E logo, por exemplo, esta asociación está facendo moito en Silleda, teñen un programa que só para Silleda, para todo o ano, pois dan o triple que estamos dando en Lalín.
pero hai que ver que en Lalín temos máis centros que tamén poderían dar esas posibilidades. Creo que hai que reordenalo. De todos xeitos, para nada estamos descontentos, na miña experiencia, co que fixo a FAPO ano pasado aquí en Lalín, no ano 2016, onde un grupo de familias se beneficiaron, sobre todo, desas persoas que están nun Alzheimer ao inicio, é dicir, ainda que non teñen un deterioro grave, só teñen un pequeno deterioro cognitivo e necesitan actividade. Pero non foi outra razón. Eles realmente decidiron que non querían seguir baixo esa cantidade. Ben, mire, dar por feito... Agradezo, Paz, a túa disposición. Dar por feito cousas tan sensibles como isto é demostrar irresponsabilidade. Vostede dice que continuou cun programa efectivamente que estaba sentado polo anterior goberno e que un programa que debería... O programa non estaba sentado polo anterior goberno porque desenvolvino casi todo. Perdón, estou intervindo. Debería de ter continuidade, se tanta sensibilidade queren demostrar nesta área. A cuantía descoñece, e a verdade é que non é un ano xa o que leva na Concellería, descoñece que este programa se implantou neste Concello cunha cuantía triple a que tiña. A xestión é fundamental en todos os eidos. Este programa se asentou cunha aportación da Diputación, probablemente o descoñeza. Se vostede lera a memoria e a programación que se fixo inicialmente, vostede podería comprobar que había unha confinanciación por parte da Diputación Provincial neste programa, que foi o que se asentou. Se a vostede lle parece ben que este programa deixe de prestarse aquí e vostede non foi capaz de reorganizar competencias similares que poden ter outras entidades xa asentadas aquí no Concello, como é tanto a residencia da Nosa Señora das Dores como geriatros, pois pouca capacidade de mostra. Pero obviou en decir que o programa deixou de prestarse en Lalín para marcharse a Vila de Cruces. E xa non vamos a estendernos máis, é evidente a falta de desinterés por este programa. Nos vamos a apoiar esta modificación, aínda que votamos en falta tamén que non se apoien outras entidades, como pode ser a Asociación Española contra o Cancro. Paz, dótase, perdón, unha salvedade, dótase con máis para que entre a Asociación Española contra o Cancro. Estou intervindo, por favor. Vamos a apoiar esta modificación, pero xa lle anticipo que as súas respostas que nos dou, que acabamos de escoitar, non nos convence. Sabemos que hai pacientes e familias que están preocupadas por non ter continuidade, unha continuidade que tiña que ser de 31 de decembro a 1 de xaneiro xa lineal, sin un parón de 6 meses, e xa faremos as oportunas xestións que en breve daremos a coñecer. O noso apoio a este punto é favorable, pero non estamos conformes ca súa resposta á pregunta planteada. Bueno, eu só unha salvedade que dicía a Asociación Española contra o Cancro. Evidentemente, agora vaise dotar máis para que entre. A valoración das subvencións non a fago eu, vale? Fana profesionais desta casa. Eu estou no comité de valoración, pero limiteime a poñer a media do que poñían eles. A responsabilidade política de xestión é de vostede, non se escude nos técnicos. Non, digo que os técnicos valoraron estas subvencións, a Asociación Española contra o Cancro quedou creo que se presentaba no 8, quedou de 7ª, non? Con esta ampliación, con este suplemento de crédito, a Asociación Española contra o Cancro vai percibir unha subvención. É dicir, precisamente, unha das razóns pola que suplementamos esta liña de subvencións é para que entren as que quedaron fora. E unha delas é a Asociación Española contra o Cancro, que vai recibir, creo que o 100% do que solicita. Vale? É dicir, que é precisamente ese o objetivo. En canto que vostede dide que se levou a cabo todo o ano, non se levou a cabo todo o ano no 2015, vostede sabe. E se me quere falar de convenios que non están asinados, a verdad, ou que non pasan pola Xunta de Goberno, porque hai moitos
convenios do seu departamento que vexo que non nin entre en terrenos que non ten garantía, non lance bolas de aire. Ciñámonos a votación, xa lle advertín que o voto vai a ser favorable e o demais o debatiremos. Non se largue pola tanxente de cousas que non vai a aprobar. Votamos logo. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. O que? O dos rows? Si, pois yo dixen se era posible, dixenme que non. Se é posible. Punto 5. Proposta de efectivo López para o ano 2017. Bueno, a proposta é de continuidade. Entón, se alguén ten algo que decir, a verdade que algunha xente trasladounos a súa opinión de si debía ser o luns do cocido, pero eu creo que é unha opinión casi marxinal polo que estivemos sondeando, pero a nosa proposta de continuidade, evidentemente. Teñen a palabra se queren decir algo a este respecto, se non, pois, entendo que non, pois votamos. Entón, hai que votar, non, César? Votamos. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Moción do Grupo de Goberno para exigir a Diputación, Provincial de Pontevedra, que adopte medidas concretas e contundentes para potenciar o viveiro de empresas de la LIN. Perdón. Punto número 6. Moción do Grupo de Goberno para exigir a Xunta de Galicia que defina de maneira inmediata unha folla de ruta con medidas concretas e contundentes para a construción do Centro de Alta Resolución CAR. Tenente alcalde. Bueno, abundamos neste punto, xa bastante coñecido, pero claro, non teríamos que traer este tipo de mocións a este pleno si a comunicación da Xunta de Galicia co Concello de Lalín, si tamén legitimamente con este pleno representado polo seu alcalde, tuvera a deferencia de comunicarse co Concello de Lalín. É dicir, non teríamos nin que traer esta moción seguramente, inda que sí que pediríamos e exigiríamos algunha destas cousas, porque despois de reiteradas solicitudes, reiteradas propostas, mocións por unanimidade deste pleno, a Consellería de Sanidade négase en rotundo, é dicir, por silencio administrativo, pero négase, está moi claro, a tratar este asunto co Concello de Lalín. Un Concello de Lalín co que ten asinado un convenio e un protocolo desde hai anos. É dicir, cal é o motivo polo que o PP na Xunta decide non querer como interlocutor ao pleno do Concello de Lalín. É dicir, porque está evitando dar saída ás demandas deste pleno. Cal é o motivo? E o motivo do Partido Popular non é outro que político e de reducción dos investimentos sanitarios en Lalín. É dicir, o Partido Popular non está investindo ningún euro máis do que debe para asumir o gasto corrente nas infraestructuras sanitarias de Lalín e, ainda por riba, témonos que enterar por outros conductos que non son os normais de traballar a Consellería de Sanidade co Concello de Lalín, nos enteramos por preguntas parlamentarias, grupos no Parlamento Galego, que realmente, pois, todo o que asinaron desde a Consellería de Sanidade agora é papel mollado e non queren facer o Centro de Alta Resolución. Un Centro de Alta Resolución que din que ahora é obsoleto. Pois eu digo que sería tan obsoleto como cando no ano 2015 asinaron un protocolo a Consellería de Sanidade do mesmo goberno galego presidido polo mesmo presidente. É dicir, a sanidade certo cambia, evoluciona, pero non evoluciona tan rápido. E as infraestructuras que son boas para asinar en 2015 non cambian dun ano para outro. Pódeselle cambiar o nome, pero non os contidos. Os contidos xa hai tempo que están definidos. É dicir, hai moitas cousas do Centro de Alta Resolución que xa estaban definidas hai tempo, como os servizos de radioloxía, ou as consultas que iba a levar, ademais da construción dun centro de saúde, do novo centro de saúde, un novo PAC. Ahora nos enteramos polos medios e porque foi ao Parlamento Galego que, bueno, despois de reunirse o alcalde e representantes deste goberno con todos os grupos parlamentarios, salvo o único grupo do Parlamento Galego que non aceptou a solicitude do alcalde, que foi o Grupo Parlamentario Popular. Non aceptou, non temos comunicación. Non temos comunicación, é dicir, comunicámonos con eles, pero non responderon. O resto dos grupos sí responderon, e responderon aceptando esa solicitude. Ali fomos ao Parlamento Galego. O Partido Popular normalmente, pois,
fai silencio co Concello de Lalín e trata de ningunear todas as iniciativas que son boas para a Vila de Lalín e, sobre todo, que están asignadas mediante convenios e protocolos dun xeito firme polo Concello, incluso polo anterior goberno do Partido Popular, si solo dar resposta ao que xa estaba cumprimentado co goberno anterior. Pero, bueno, a estrategia está moi clara, cal é, de silenciar o goberno de Lalín nas súas iniciativas e non dar saída a respostas dos cidadáns de Lalín. Despois desa interpelación aos diferentes grupos e tras unha iniciativa do Grupo Parlamentario do BNG, pois enterámonos de que non se vai facer o centro de alta resolución en Lalín, ou a Consellería de Sanidade non ten esa intención. Non sei que diría o señor Crespo cando lle respondeu a señora María José Rubio que lle iba a comunicar por carta, dixo un exabrupto, desde logo non utilizamos eses exabruptos, pero non nos gusta tampouco que se ningunee a este pleno onde estamos todos os grupos representados. E agora falan dun centro integrado, falan de algo que ainda non fixeron en ningún sitio. É dicir, van facer en Lalín algo que o outro está obsoleto, pero isto non o fixeron en ningún sitio e o que poñen como máis próximo é o de Lugo, que ten como data de apertura o ano supostamente ano 2020, porque ainda non puseron nin a primeira pedra, non? Entonces din que van facer o mesmo que van facer en Lugo no ano 2020. Non sei cando pretende facelo, no ano 2022, no ano 2023, non sabemos moi ben o que se pretende facer nem o que se pretende definir. Eu, polo que estuve lendo, non é máis que un centro de saúde grande, cun PAC e pouco máis, cos consultas que seguramente xa temos aquí. Ustedes tamén venderon hai 2 anos e pico, casi 2 anos, que iban facer tamén a hospitalización a domicilio, que se iba a implantar en Lalín, e que se iba a facer tamén a hemodiálise aquí en Lalín. Seguimos esperando. Foron vostedes a reunirse co conselleiro e ali se reuniron e venderon eso. E aquí seguimos esperando. Para vostedes o conselleiro tuvo tempo. Para o alcalde de Lalín non. Non entendo moi ben cales son as preferencias institucionais. Ustedes ahora collen a lei e usan fiscais e suíces para cuestións institucionais, evidentemente non é a forma de facer de outros gobernos, pero que realmente vostedes non respetan as institucións. O Partido Popular en Lalín e en Galicia non están respectando as institucións. Agora que se fala tanto de respeto institucional, pois vostedes non están respetando, e non están respetando o Concello de Lalín. E creemos que, desde logo, non fala moi ben de vostedes, porque gobernaron Lalín moitos anos e, ademais, asinaron protocolos e convenios con Consellería de Sanidade para facer o CAR. E agora resulta que o CAR non valía para nada. Pois creemos que é un desatino e un despropósito que deberían, polo menos, exixirlle a Consellería de Sanidade que rectifique. Partido Popular. Non sei, perdón, señor Crespo, disculpe. Non sei se o señor Concello non ha escrito. A min o que me fai gracia é que se poña na moción defina de maneira inmediata unha folla de ruta. Home, despois volvo a ler porque é de risa como redactades. Lese na prensa que xa iba a despasar a medidas de coacción ou de presión social. Serán esas medidas de presión? Ainda que me equivoque nun termo, pois podo me equivocar, non? Bueno, coaccionaste esa xente para que viñera aquí, ao millor, a decir, bueno, non coaccionades, vale. Moi ben, pois veña, depresión, xa puxen na seguinte depresión. Vamos seguir falando. Defina de maneira inmediata unha folla de ruta. Fai unhos días decides de que simplemente ibades intentar facer presión ca sociedade para que se tomara este tema de outra maneira, para que se vertera este tema hacia a sociedade. Decíades que non ibades facer ninguna moción máis. Aburrides, obviamente aburrides. Pero de decir, defina de maneira inmediata unha folla de ruta cando temos un goberno que se pasa polo forro os acordos plenarios todos, podería enunciar hasta 10 ou 15,
todas as mocións que hai aquí que nin as ledes. Entonces, vos pedidesles aos demais de maneira inmediata. Eu non sei onde están regulados os premios para este ano de la Linense Roano, non sei onde está o regulamento de Concello, non sei onde están as axudas para bandas, non sei onde están os alcantarillados de Cadrón e de Moimenta, eu non sei onde está nada de todo o que se aproba neste pleno. E vos si que tedes fondos. E aquí as medidas, a presión social, tamén a vou facer eu, e vou intentar insistirlle a todas aquelas persoas que teñen unha moción aprobada, que eu creo que é interesante para elas, que terán que empezar a moverse por acadar as cousas diante dos tribunais, porque senón é imposible. E para isto tamén o PP ten gran culpa, porque é un partido fuerte que terá que empezar a gastar cartos. Eu vou facer un compromiso neste pleno, eu vou facer un compromiso serio e firme. Cada vez que o PP ou calquera veciño se mova para pedir que se cumpla un acordo plenario, eu deixarei a miña asignación de concelleiro non escrito para ese caso. A de un mes. Si eso se fai, si imos a calquer contencioso administrativo para presionar a este goberno, eu cada vez que se faga eso deixarei un mes da miña asignación. Porque vos non podedes pedir medidas contundentes, nin que pedides medidas contundentes noutras cosas, pero aquí que definan unha folla de ruta inmediata, rapidísimo. O voso é a rapidez, cumplir os acordos plenarios rapidamente. Home, faltaría a que pegalle a risa. Agradezo a súa opinión sobre o CAR. Señor Crespo. Entendo que señor Crespo. Ben, señores do goberno de Lalín, este todo o que son capaces de facer pola mellora sanitaria de Lalín, unha moción que leva 2 miserables párrafos, media páxina e uns acordos, este é o que son capaces de facer. Home, polo menos eu pediríalle, polo menos eu pediríalle que cando se fai calquer historia, polo menos se razone. Pero se a Xunta de Galicia lle chega esta moción que hoxe vamos a aprobar aquí, ou espero que aprobemos aquí, con estes 2 párrafos, e leran, pegaríalles a risa. Pegaríalles a risa porque dirían que pouco nivel ten o Concello de Lalín. En todo caso, alá vostedes. É a súa responsabilidade. Vostedes son os que están gobernando. Non somos oposición. E a nosa obligación como tal oposición é fiscalizar a labor do goberno de Lalín. E verá, señor teniente alcalde, eu podíalle rebatir todas e cada unha das afirmacións que fixo. Pero non vou entrar nese debate, porque xo fixemos no pleno anterior. E vostedes aburren con mocións e fagan como estimen oportuno. É a súa responsabilidade. E nós tamén o faremos. Pero nós, desde o Partido Popular, imos seguir traballando, como fixemos hasta agora, na mellora sanitaria de Lalín, na medida das nosas posibilidades, e tendo en conta que, efectivamente, somos a oposición. E tendo en conta que vamos a defender o que nos pedimos. Mencionaba vostede que fomos pedir a ADO e hemodiálise. Sí, a concelleira Eva e máis eu tivemos unha reunión. Por que é normal que nos reciba o conselleiro? É normal que nos reciba, aunque a vostede pareza normal, é normal que nos reciba. Se cadra o mellor tamén nos reciben, porque nós o día anterior non metemos o pau no avespeiro para darlle ali como o facíamos cando éramos rapaces e topábamos un avispero cando íbamos carvacas. Collemos un pauciño, metíamoslle no burato e zumbábamoslle ali zum, para que saliran as avespas e nós correndo diante das avespas. Nós temos outra técnica. O mellor non é a mellor, pero que nos dou resultado durante moitos anos do goberno, sí. Desde logo eu que a persoa que vou a negociar non a escarbou o día anterior ou a semana anterior. Iso para empezar. Pero eu non vou entrar nas disquisicións que vostede aquí fixo. Pero eu pidolle, por favor, que non minta. Vostedes reuníronse cos grupos do BNG e máis do PSOE no Parlamento. E cando nos dixemos nunha nota de prensa que nos parecía ben, pero porque non pedían a reunión do Partido Popular, unha semana despois solicitaronlle a Pedro Puig, unha semana despois,
solicitaron a Pedro Puy, iso podemos demostrar, por lo tanto, como se pode demostrar, o que é medible non é opinable, sempre o digo. Por lo tanto, mire, cando nós dixemos eso, o día seguinte, alguén chamou ali para pedir o teléfono de Pedro Puy, ou pensa que nós que somos parvos, ou pensa que nós non temos amigos, en todos os sitios, gracias a Dios, tamén temos enemigos, enemigos temos moitos. Eu teño o teléfono de Pedro Por lo Puy. tanto, eu simplemente lle digo que non é certo que vostedes pediran reunirse con todos os grupos. Pediron reunirse co BNG, pediron reunirse co PSOE, e logo despois, unha semana despois, pediron reunirse co PP. Pero fagan como vostedes queiran, teñen a responsabilidade de súa. Se vostedes lle parece boa técnica, se vostedes se limitan que para pedir o CAR hai que facer unha moción de 2 párrafos que non se teñen de pé, e sobre todo con uns argumentos tan contundentes como os que pon aquí, e ao mesmo tempo, pois, facer unha pancarta, se vostedes creen que é así traballar pola mellora sanitaria, señor Teniente Alcalde, alá vostedes. Nós, desde logo, farémolo á nosa maneira. E non se preocupe, que terá cumplida a resposta do ADO e terá cumplida a resposta de hemodiálisis. Nós fixemos a xestión, pero non a xestión só o día que demos a nota de prensa, señor Teniente Alcalde, non. Mire, desde que fomos ver ao conselleiro, esa señora, impetuosa onde a Saxa, traballadora, e máis eu, fixemos un montón de xestións. Eu podo lle asegurar que desde que pedimos o ADO e máis hemodiálise para Lalín, non houbo quincena que non déramos a vara con ese tema. O resultado non o sabemos. Como decía un veciño meu, cando pasabas por diante del cas vacas, e eu era un neno, señor Secundino, e choverá, e dicía el, xa se saberá. E vostedes tamén xa se saberá. Nunca se equivocaba o señor, nunca se equivocaba. Entón, nós tamén xa se saberá. Imos votar a favor para non perder máis tempo neste tema. Antes de pasarlle a palabra ao señor Vilariño, decir que estivemos un ano calados con este tema, cando o conselleiro me dixo a min que a folla de ruta estaría feita en 3 meses. Non estivemos metendo ningún pau nin un avispeiro. Un ano inteiro, un ano e 3 meses. E o conselleiro dixo-me a min, no seu despacho, de xeito moi amable, e insisto que é unha persoa coa que non teño relación, así que como con outros sí, con el non, que en 3 meses teríamos a folla de ruta. O de Pedro Puy está ben, eu teño o teléfono de Pedro Puy, non ten especial mérito, é dicir, como para ter que pedirlo a ninguén, pero miren vostedes, seguramente as señoras que traballan ali no grupo parlamentario, as dificultades que teñen co chamado punto gal, que o que lle funciona mellor parece ser que é o punto es, o cal non me sorprende moito, por certo. E con respecto ao que decía o teniente alcalde de respecto institucional, pois mire, eu, se algún día son conselleiro, que seguramente non, se un alcalde me pide 5 veces unha reunión, o menos que podo facer é contestarlle, dicirlle, en este momento consideramos que non é necesaria, ou agarde vostede X tempo para poder facelo, porque en este momento temos outras prioridades. É unha cuestión de respeto entre persoas, pero cada un ten a educación que ten, claro. Señor, aclaro unha cousa, non estou chamando mal educado ao conselleiro, senón que non me gusta esa actitud. Pero simplemente puntualizarlle un tema. Eu non lle digo que iso non sexa certo, eu non lle digo, pero mire, gobernar un concello é complicado. Gobernar a Xunta é tamén, supónse que tan complicado ou máis. Entón, mire, nós cando fomos Eva máis eu falar co conselleiro dese tema, sabe que nos dixo? Dounos unha fecha, dixo, en X tempo terán cumplida a resposta. Chegou esa fecha e non a tiñamos. Sabe que fixemos? Non agarramos e tiramos os bártolos. Seguimos e seguiremos. Pepe, estou dicindo que esperamos un ano. Dixeron uns 3 meses, esperamos un ano. Eu creo que non está mal. E sin facer ruido, e no que eu considero, eu, e seguramente ti tamén, o vosso grupo, aquel, pois non sei, está con outros temas, o tema máis importante que hai agora mesmo encima na mesa no Concello de Lalín. Un tema importante. No que deberíamos, e digo yo ao Partido Popular, e insisto, deberíamos ir da man en este tema. E eu tendo a man para ir con este tema. De verdad, digo de verdad. Entendemos o debate político, Quere dicir da man e pantastes esta moción con nos? Escoídeme. Dicindo que nós estamos agochados. Home, dársera pulírsera, sí. Connosco e poñer na moción, ten 2 párrafos, e o segundo párrafo di, chama a atención neste punto o silencio do Partido Popular, que ao tempo que amosa unha actitud belixerante coa Diputación de Pontevedra polo Viveiro de Empresas, mantén unha sumisión absoluta. Home, se quere ser da mau nosa, non é o mellor forma. Señora, non ten vostede a palabra, sexa respetuosa, por favor, de acordo? Gracias. Se quere a palabra pida, eu doulla,
Xa sei que, como di o señor Crespo, que é impetuosa e traballadora, pero pida a palabra, se tan amable. Eu doulla encantado sempre que queira, de acordo? Insisto, señor portavoz, que eu, evidentemente isto tamén é político, igual que fan vostedes coa Diputación, entendo que é político, pero creo que é o problema máis importante que hai neste momento, en riba da mesa en Lalín, e eu téndolles a man, insisto, para ir xunto con conselleiro, o que dure este conselleiro, que sexa por moitos anos, non teño nada en contra. Pero que coa cantidade de frentes que ten abertos en todos os lados, é un xeito de falar, coa cantidade de frentes que ten abertos, pois non sei eu. E eu que lles pido, se quere ir o señor Crespo comigo a falar co conselleiro, por exemplo, eu encantado, encantado. Pero igual que lle dan vostedes caña, seguramente con moita razón en algún tema, a Carmela Silva, eu que lles pido que se pronuncien públicamente sobre este tipo de cuestións que están afectando a sanidade pública dos lalinenses. Non é unha reforma no campo de fútbol que tamén pode ser necesaria, ou unha depuradora que pode ser moi necesaria. Estamos falando da sanidade pública dos lalinenses, que non é un tema menor. E insisto, o meu ofrecemento está encima da mesa. Non ten vostede a palabra. Señor Vilariño, adiante, por favor. Bos días. Darlle a benvida... Hai turnos. Toca ya a vostede despois. Despois fala, vale. Señor Vilariño, adiante. Sí, bos días, darlle a benvida, concelleira. Perdón, só unha cousa, Paco, perdona, sei que non che gusta que te interrumpan, pero perdona. E ofrezco ya a man ao Partido Popular, porque, como sempre digo, dentro do máximo respeto, señor Crespo, gustaríame que me atendese, se tan amable. Como sempre digo, vostedes representan a miles de lalinenses, e, polo tanto, teñen o meu respeto. Outra cousa é que non representasen a ninguén, que aí xa me costaría máis. Hai casos, non? Señor Vilariño, adiante. Vamos a ver, efectivamente este é un debate que vai moito máis alá do léxico, que vai moito máis alá do xogo político e que vai moito máis alá dos párrafos que sustenten unha moción, non? Nos entendemos, e xa o dixemos así públicamente, que non estamos xogando con obras no sentido estrito da palabra, non de poñer un ladrillo en riba doutro ou asfaltar, senón estamos falando da inversión en termos sociais seguramente máis importante para os nosos veciños en moitísimos anos. Ben, e aquí hai dous planos, non? Onde vostedes non se sabe moi ben no que queren estar, ou sí que se sabe, pero que eu, en todo caso, en termos persoais, admito que me sorprenden, porque eu tamén son capaz de admitir que no goberno anterior, nesta materia, podían ter os deberes feitos, vale? E, polo tanto, os terreos están aí, mas tamén eu entendo, e yo di a alguén que non ten, ademais, ningún problema en dar a súa opinión respecto a actuacións de outras administracións que podan estar gobernadas por partidos que non son o de vostede ou incluso que son no que eu milito. Partindo diso, eu o que quero deixar claro é que vostedes tiñan que, desde logo, ser os que estiveran ao frente desta reivindicación, desta denuncia e, precisamente, non servirlle de escudo protector, que seguro que por dentro opinan outra cousa respecto ao que é o Partido Popular, concretamente na Xunta de Galiza. Digo isto porque, mira, podemos chamarlle como queiramos, pero resume que isto é unha tomadura de pelo porque levamos desde o 2009 así. Se facemos un repaso moi rápido, non se preocupen que non vou enredar moito, vemos como o 6 de febreiro do 2015 foi o primeiro que me saiu agora en Google, e o imprimín precisamente na anterior intervención que houve. O titular é: o PP busca vías de financiar o CAR de Lalín. E isto despois o vou enlazar coa última nota que o seu partido deu aos medios sobre o posicionamento político e ver, desde logo, como mentiron. E permítanme ler porque non ten desprecio. Mire, o Parlamento de Galicia aprobou, está en español, aprobou a proposición non de lei do PP para instar a Xunta a evaluar distintas fórmulas de financiación para impulsar a posta en marcha dun centro de alta resolución en Lalín. O diputado Román Rodríguez
Dixo que a nova infraestructura sanitaria contribuirá a descentralizar a atención médica chegando á cidadanía e a descongestionar o complexo sanitario de Santiago. Rodríguez enmarcou dentro da súa aposta polo goberno galego por mellorar a sanidade do protocolo de actuación asignado no 2011 entre a Consellería de Sanidade e o Concello de Larín para pôr en marcha o CAR. O Concello puxo entón a disposición da Xunta un solar de 17.000 metros cadrados onde o novo PAC e CAR que prestará servizo aos 45.000 veciños da comarca. Rodríguez apuntou o avance no proxecto do CAR e lamentou que a oposición votase en contra da iniciativa, baseándose en premonicións sin fundamento sobre a futura xestión deste centro. Rodríguez é un veciño deste pobo que é conselleiro. Rodríguez é un militante de vostedes. E Rodríguez é unha persoa que cambiou de actitude, algo que, desde logo, enmarcou a súa vida política, e en termos políticos seguramente a medida non lle foi nada mal, pero que, desde logo, na falsedade e en situarse onde mellor lle iba para él. Pero, insisto, quédome baseándose, criticando aínda, en premonicións en fundamentos sobre as futuras xestións do centro. Algo que xa daquelas se vía que, desde logo, era papel mollado. No 2016, hai outra nota moi significativa, que o titular de Sanidade comprométese co PP de Lalín a mellorar servicios e reactivar o estudio do CAR. Reactivar o estudio do CAR. Importante isto, tamén digo. O portavoz do PP de Lalín, José Cospo, acompañado da edil do seu novo grupo municipal, Eva Montoto. Bueno, se isto chega a ser ao revés, que vería Eva, mi madre, con pancarta aquí e ofendidísima de que a sanidade de Lalín non tivera absolutamente nada. E resulta que a ustedes lle afecta o da pancarta. Pancarta sí que pusestes. A pancarta pusestes. que lle ofende, pero Eva aquí... Pancarta sí, pancarta sí, ali no polígono pusestes, bueno, non pusestes. Bueno, eu a ver se me digo. Entón, o tema é que, bueno, na rueda de prensa, a boa recepción destacan do conselleiro de Sanidade respecto a unha serie de propostas plantexadas para mellorar os servicios sanitarios no municipio. Entre outros temas a tratar a reactivación do centro de alta resolución. Isto é importante, porque vou enlazar despois. Non é que o deixe caer así, sin máis importancia. Mirade, por eso digo que vós tiñades que ser os primeiros en sentirvos enganados, en sentirvos ofendidos. E frente a iso tedes unha actitude que é lamentable en termos políticos, lamentable. E por que digo isto? Porque, insisto, podemos tachalo de tomadura de pelo despois de tantos anos. Eu creo que a decisión do outro día no Parlamento, a raíz, e a segunda vez, a raíz dunha iniciativa do BNG no Parlamento, onde se amosa os plans que o Partido Popular ten. A primeira foi admitindo que non se tiña pensado facer o CAR, e agora, bueno, en vez de CAR lle chaman de outra forma, pero desde logo o resultado é o mesmo. E remito má nota que saquei do Facebook, que vostedes colgaron da comparecencia do outro día, non? E é unha nota que eu creo que, bueno, non sei quen elabora, pero desde logo unha nota que non podía facer o BNG mellor se lle quixera dar caso a vostedes. Porque textualmente di: neste momento consideramos máis axeitado outro tipo de modelos como os centros integrados de saúde. Agora. Pero cando vostedes foron ali, iban reactivar, e iso, que pasou? Vos non sabíades nada desto, como é agora? Non, é algo moi curioso, non? E se non chega a haber preguntas, non había agora. Se non chega a levar isto BNG, non había un antes e un despois. Non, verdad? Claro que non. O Aurelio este di: rematará nas vindeiras semanas o Plan Funcional de Espacios, que determinará o modelo de asistencia sanitaria integral para Lalín. Obviamente, só responde a iniciativa parlamentar que vostedes teñan que poñer esta excusa, e será un novo edificio, se non hai nada, pero que vostedes trataron ao longo destes anos de reactivar o CAR e esos compromisos onde estaba, porque o estudo admiten que o están facendo agora. Que había antes? Nada. Cantos anos votaron enganándonos? 9.
E se non se chega a preguntar, votamos outros 9. Claro. Porque como poden desvotar por obsoleto un centro que non teñen un estudo feito? Isto é a pregunta. Claro. Está obsoleto o qué? Se vostedes nunca fixeron un estudo de habilidade, como prometeron ano tras ano, con sinaturas, con visitas, e agora admiten vostedes que están facendo un estudo de qué? E siguen vostedes dicindo. Aurelio Núñez explicou que o Centro de Alta Resolución de Lalín nunca foi definido actualmente un modelo obsoleto. Nunca foi definido, pero entón vostedes a que foron ali, como dicían? Como dixeron que estaban facendo un estudio e que iso era o compromiso de viabilidade, un compromiso de orzamento? Hai aquí esta boísima, non? O PP busca vías de financiación para el CAR de Lalín, aprobado aí con magnífico conselleiro que temos, veciño de Lalín. Pero isto é verdade. Isto vostedes non lles choca moito a postura que están defendendo. Cunha prepotencia institucional nauseabunda por parte da Xunta, onde incluso din localizado nos terrenos cedidos polo Concello de Lalín. Eles son así de chulos. Pero es que aquí hai un convenio de dúas partes. De dúas partes. Aquí non estamos pedindo esmola, o que estamos pedindo é que se cumpra un convenio que os veciños de Lalín lle costou 350.000 euros e que teñen obligación e que existe algo máis serio na administración incluso que cumplir o asinado. Pero que vostedes nin eso. Claro. Nós non estamos como noutros concellos que, por certo, falas con alcaldes, tal, e ves que en todos os concellos onde hai problemas sanitarios deste tipo, o PP é a mesma resposta, Vostedes non se enganchen a un tren que os vai queimar. É a mesma resposta, en Moaña, en Cangas, onde vostedes queiran. Vamos facer un estudio, ahora lle van chamar así, entón vamos tirar para adiante un par de anos, que pasen municipais, tal, bueno. Isto é así, E isto aquí non se pecha o seu debate, ni moitísimo menos, non? Mire, frente a iso, claro, a min chócame, non? Porque que a vostedes lles ofenda unha pancarta que o BNG puxo e nos tachan de sectarios, impresentables e temerarios. No, digo que na nota que vostedes, perdón, eu non interrumpín a ninguén e pido o mesmo respeto para min. A nós, por esa pancarta en prensa, vostedes nos chamaron sectarios, irresponsables e temerarios. Ni máis ni menos, As pancartas que vostedes puxeron debían ter outro tipo de cor que non respondía a estes tres calificativos. Non, pero que mire vostedes, o BNG tamén é moi claro, o respeto de cal é a vía que hai que apostar. Porque cando unha vía que é institucional esgótase, só queda outra vía, E non será por non pedir, en termos institucionais, reunións. Eu digo que se teñen pedido por parte da alcaldía o día 2, 12 e 22 de xuño, o 27 de xullo e o 22 de setembro. Parecerálle poucas reunións as que se teñen pedidas co conselleiro. E as respostas foron sempre as mesmas, o silencio. Iso sí que é desprecio institucional. Home, e claro que nos chocará, digo, e quen lles fala non lle asusta, que un conselleiro se reúna con membros do seu partido, faltaría máis, pero claro que nos chocará que non teña tempo para reunirse co goberno e co alcalde dun concello, por máis que lle fastidie. E claro, será normal que se reúna. Vostedes falaban de técnicas, non? Sempre lles gusta falar de técnicas cando este tema de recibir ou non? Pero a nosa técnica non é de meter un dedo no ollo, como din, a nosa técnica é de non ser sumisos. E vostedes confunden gobernar con sumisión e nós, desde logo, non imos ter ese papel de sumisión respecto ao goberno da Xunta de Galiza. Por lo tanto, mire, ademais lle digo unha cuestión, eu sinceramente penso que se alguén lle está tendo desgaste en termos políticos é a vostedes. É a vostedes. E o que se lle pide é que sexan algo responsable cos veciños de Lalín neste tema, porque vostedes están perdendo a legitimidade que tiñan, a mí non me doi a máis decilo, respecto a este tema, e, polo tanto, non enganen, non queiran aínda decir que un problema de falar ou non falar ou de negociar ou non negociar. Aquí o goberno, como noutras cousas,
teremos moito que decirnos. Aquí o goberno municipal ten 0 errores, 0. E o digo así de claro e alto. Non busquen errores onde non os hai. E, desde logo, súmense á defensa dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín. Señor Cruz, por alusión, sí. Simplemente para respostar. Por alusións. Perdona, Juan. A min, personalmente, si me sorprende dunha pancarta. Perdóneme vostede que non teño a palabra demagoxia e a expresión política que ten vostede. Entón, a min sorpréndeme chegar aquí e ver que a política sirve para poñer pancartas. Sinceramente, pensei que era outra cousa. Eu as pancartas poñoas cando estou na casa. Cando estou aquí, creo que veño para algo máis que poñer pancartas. E, sobre todo, cando estades no goberno, como sodes vostedes. Non serei eu sospeitosa, nin de ser sumisa, nin de defender ao partido no que milito, porque, como vostede di, non me importa ser clara e franca, sexa con quen sexa. Está ben que se aplique o conto ese. É unha cuestión por alusión só. Sí, pero non pasedes así toda a mañá. Foi unha gran resposta. Eu, se quera a próxima pancarta, lla poño para que explique como foi a reunión do 7/4 de 2016, onde destacaron en rolda de prensa boa receptividade do Conselleiro de Sanidade Jesús Vázquez Almuña respecto a unha serie de propostas plantexadas para mellorar o servicio sanitario no Concello. Entre temas a tratar, a reactivación do Centro de Alta Resolución. Explique que temas se reactivaron, vale? Concelleiro non ha escrito. Bueno, Paco, últimamente paso moi ben nos plenos, pero contigo teño que recoñecer que estou vendo que hai que tamén axudarche un pouco a estar presente no pleno, porque se eres capaz de decir no mesmo pleno tantas tonterías e unha deles mentir, decir que ti non interrumpiches a nadie, bueno, pasemos deso. Pero voume seguir na exposición preguntándoche, Paco, si podo logo decir, se podo empregar o termo presionar. O termo presionar si go podo empregar ou non o podo empregar. Presionar non sei se é ou non é sinónimo de coaccionar, pero mirade, chantajear, presionar, violencia psíquica, intimidación, moción de dimisión para este concelleiro, asediar, traer a xente a este pleno para intentar facer toda esta presión, isto existiu neste pleno. Señor concelleiro, eu entendo as súas diatribas mentais, non teño ningún tipo de problema con... Déixeme que preside o pleno. Entendo e respeto as súas diatribas mentais, eso é tema seu, eu non me meto. Sí que lle podo pedir, por favor, que se ciña a moción, se tan amable. Voume ceñir. Porque senón retiro a palabra. E con respecto á moción, despois ten turnos de preguntas, arrogos, e as súas diatribas, insisto, que pode ter un día inteiro para elas. Pero vou seguir, que as directrices. Escoíteme, que ainda non rematei. Ciñase se tan amable a moción que estamos tratando. Se non, retiro a palabra. Vostede teña moito cuidado de retirarme neste pleno a palabra e neste momento, porque tan pronto... É algún tipo de amenaza? Mire hasta onde vou chegar. Tan pronto me retire a palabra neste pleno, voume a ese xuzgado ou a cuartel da Guardia Civil poñer unha denuncia por non respetar os dereitos básicos como concelleiro de Juan José Cruz García, concelleiro non adscrito. Atéñase ás consecuencias. Bueno, ante o medo que estou tendo neste momento, vou ir ao servicio. Bueno, usted atéñase ás consecuencias. Entón, quero preguntar como... Aquí o que importaba neste pleno agora era se unha persoa tiña ou non tiña o teléfono de outra persoa. Eso sí que é ceñirse a unha moción, non? Entón, como é ceñirse a unha moción, quen ten o teléfono ou non do conselleiro, eu vou preguntar neste pleno e vou tamén retar ao alcalde de Lalín, pois xa que ten problemas para ler, ao mellor tamén ten problemas para ler a súa axenda de teléfonos. E ao mellor podenos demostrar a todos que sí que ten na súa axenda de teléfonos o teléfono de Alfonso Rueda. Entonces, farei este ruego e esta pregunta... Juan José, cambiou o presidente, pero non as normas do pleno. Hai unha moción e o que hai que debatir. Atenta ás consecuencias. Sí, bueno. Aquí se menciona, fala do car se queres. Bueno, eu vou facer o que queira. Quitademe o turno de palabra e no mesmo momento que me quitedes o turno de palabra, levántome do pleno e vou poñer unha denuncia a donde sea oportuno. Ojito, vamos a seguir falando. Estamos falando de sanidade.
tanto vos interesa a sanidade dos veciños do pobo de Lalín que creo que aínda non tomastes ningunha medida para ver si a oxigenación dos puntos de captación da auga deste concello é adecuada ou non é adecuada. Xa non vamos falar alá, se a sanidade non é o que importa dos veciños do concello de Lalín, non vamos a ver se houve algún informe ou se houve algún análise sobre a alga que está ali. Hai debate na cidadanía, se pode ser a zoia, se pode ser lemma minor, eso é sanidade tamén, señores. Vostede ten que preocuparse da moción. A moción obviamente di que defina de maneira inmediata unha folla de ruta. Follas de ruta hai 50.000. Eu vou pedir neste pleno que se defina tamén de maneira inmediata unha folla de ruta para actuar nas rodas que hai no cruce de Nogueira na carretera de Vilatuxe, para que se susane o eslabón da pista dos Porcallos, para que se arranxe a marquesina do Montserrat, para que se limpien as aceras de aceites, para que en Baixán se arranxe un bache que os coches tocan co seu cárter e en baixo. Eu vou preocuparme de mocións, voume preocupar de temas que realmente interesan aos lalinenses. Os lalinenses teñen que estar aburridos totalmente de se vai vir o CAR ou non vai vir o CAR. O meu voto é a favor, vou vos axudar, pero vos sodes os que levades as cousas a temas que non son locais. Que é peor, falar dunha moción que se alenxa, falar un pouco fora da moción ou levar a política local a Santiago. Vostedes o que queren é estar en Santiago, non? Por se queren estar en Santiago, márchese para Santiago. Señor alcalde, xa que non sabe ler, porque vostede non sabe ler, ou non quere ler, reto, escoite ben, xa que vostede ten tantos teléfonos e tantas amistades, demóstrenos no pleno de Lalín, colla a axenda, lea na axenda, xa que vostede non lee cousas que firma, lea a súa axenda e diga, aquí está o teléfono de Rueda. Demostro yo a todos os veciños de Lalín. Teño o teléfono de Rueda. Demostre esas cousas. E se se preocupan por a sanidade dos veciños de Lalín, ademais do CAR, que está moi ben, por favor, é unha demanda. Entendo que vos queredes reír de min, que me queredes apartar da moción, que me queredes facer xogo para interrumpirme e para que eu crea confusión. Eu tamén podo generar confusión. Vostedes, se queren preocuparse pola sanidade dos veciños de Lalín, e ora, moi seriamente, por favor, manden facer un análise aos puntos de captación da auga da traída, porque pode haber problemas serios para a saúde dos nosos veciños. Eses tamén son problemas de sanidade. Preocúpense de outras cousas e atendan un pouco o que os veciños lle pidan. O debate dos veciños, esa é a política local. Non tanto é política local falar do CAR cando cartos haberá os que haberá, poderán facer ou non o poderán facer. Sen dúbida, o CAR, aí teño que recoñecer que é un tema que non é de política local, aí ten toda a razón, é de política, non sei, será de Uranio, Neptuno ou Plutón, seguramente. Señor concelleiro, adiante, Pepe. Ben, inda que poida sonar a prepotencia, eu fíome dos que están gobernando a Xunta de Galicia ahora mesmo. Home, normal. O que pasa é que cada momento ten os seus presupostos e as súas posibilidades. E, polo tanto, vostedes como gobernantes tamén deberían saberlo. En todo caso, eu non vou entrar en pormenorizar todo o que dixo o teniente alcalde e máis o que dixo o concelleiro Vilariño. Simplemente decirlles que quede claro que nós, o Grupo Popular do Concello de Lalín, fiámonos da actual Xunta de Galicia e de que vai a cumplir os compromisos, punto primeiro. E logo, con respecto ao que a oferta que nos fixo o señor alcalde, digo eu, que parte de barrios ese como me perdín eu? Por un lado, vostede dice que está disposto a ir da mau, que quere que seamos colegas neste asunto, e, polo outro lado, solta os dous Dobermans, o teniente alcalde e máis a Paco Vilariño, para que nos zurren. É unha maneira, eu creo que me perdí unha parte deste capítulo. Eu creo que me perdí unha parte deste capítulo. Vou ir por alusións. Remato. Sortelles eu a dous Dobermans, porque eles non teñen criterio propio e está ben. Remato. Eu iría encantado. Remato. En ese tema. Señor Don Nicolás, perdón. Señor González Casares. En que quedamos? En señor Doberman González ou Casares. Eu de vostede estaría moi preocupado. Estaría moi preocupado porque o superconcejal
o superconcejal Vilariño, que ten delegacións de Hacienda, de Vías e Obras e de Turismo, acaba de absorberlle a delegación de Sanidade. E vostede un ningüén, porque non é capaz nin de defender unha moción. Teñen que lle defender outras por vostede. O cal, eu estaría preocupado se fora vostede. Pero non quedáramos en que lle mordín bastante. Eu digolle que eu, de ser vostede, permítame que no uso da palabra, pois eu opino que estimo oportuno, pero eu, se fora vostede, estaría moi preocupado porque vostede, que é o teniente alcalde de Lalín, vostede que é o teniente alcalde de Lalín, se non é capaz de defender unha moción, a verdade é que o que fixo, non sei se fixo vostede, poñendo estes dous fárrafos, a verdade é que non se luceu moito. Pero, se vostede para defender a moción ten recurrir a Paco Vilariño, eu felicito a Paco Vilariño pola súa erudición, é problema del, cada un fala da feira según lle vai nela, non vou a contradecilo no que dixo porque non quero perder ningún segundo máis, simplemente que a vostede recomendolle ou que se prepare máis para a delegación de Sanidade ou que a abandone. E pásalle a Vilariño, que tampouco pasa nada. Seguro que a loaba tan ben como a vostede ou mellor. Ben, por alusións caninas e tal. Se vostede revisa todos os plenos anteriores, estamos repartindo esta moción entre o señor Paco Vilariño e eu, porque o Bloque fixo o seu traballo ali, pero no Parlamento Galego, pero estamos repartindo. Pero, desde logo, que interveño, como non quiso facer moito caso a miña moción ou a miña intervención, que debería facelo por a falta de respeto institucional do Goberno da Xunta e quere desviar a atención, pareceme ben. Ora, en canto á Concellería de Saúde e Sanidade, nas competencias que teño, desde logo nunca se fixo un traballo igual neste Concello. Eu, para rematar este tema antes de pasar a votación, eu entendo que lles afecta este tema políticamente, é lógico, a nos afecta a nosotros, non? Pero o que estou vendo neste debate de parte, bueno, aquel señor, pois, ímolo deixar así, do Partido Popular é frivolizar con este tema, facer chascarrillos, que si Dobermans, que si non sei que, do tema máis importante que hai agora mesmo en Lalín, a min sorpréndeme, negativamente, porque teño outro concepto do nivel que teñen vostedes, político polo menos. E sorpréndeme moitísimo, porque non é un tema menor, nin é un tema calquera. Eu insisto, a pesar do que dixeron de que os meus compañeiros de goberno, aparte son portavoces dos seus propios grupos, teñen criterio propio, aínda que falamos, lóxicamente, das cousas, pero eu non solto a ninguén. Aquí cada un fai o seu traballo e coordinado, e son xente máis que capaz. Seguramente máis capaz que a min, incluso nin o dubido. Eu que lles pido que non frivolicen con este tema. O máis importante, e insisto, se queren que vayamos da man, imos. Se non queren que non vayamos da man, nos imos ir. Pero pídolles que se sumen polo interese dos veciños de Lalín. E aparte, constame que vostedes están cabrados con este tema tamén. Estou convencido, porque coñezo ben ao señor Crespo, dende que teño uso de razón, creo que incluso antes, de que ten que estar moi cabreado con este tema, ademais. E que, lóxicamente, non o pode decir en público, pero estou convencido porque coñezo o seu nivel de responsabilidade con un tema tan importante. Que non o recoñezan este pleno ou na prensa onde sexa, o podo entender perfectamente, pero estou convencido que ten vostede un cabreo co conselleiro de Órdago, porque senón eu non o coñezo a vostede de nada, e creo que o coñezo bastante ben. Seguramente en este pleno sexa o que mellor o coñezo, con Antonio Rodríguez, os dous. Seguramente, o mellor non, pero bueno, e como teño un bo concepto de vostede como político, e que foi alcalde 26 anos, a pesar de nosas diferencias políticas actuais, que non persoais, estou convencido que ten un cabreo de Órdago con conselleiro, pero convencidísimo, ademais, porque senón estaría bastante defraudado. Procedemos á votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Moción do Grupo de Goberno para exixirlle á Deputación Provincial de Pontevedra que adopte medidas concretas e contundentes para potenciar o viveiro de empresas de Lalín. Unha cousiña, unha cuestión de orden. Hai dúas mocións moi semellantes, queren que as debatamos conxuntamente, nós imos a votar a favor, o sea, que xa yo digo, da súa e da nosa, sin problema ningún. Se quere que as defendamos conxuntamente, eu creo que podemos facelo. Se lle parece ben. Por nós non hai inconveniente en defender as dúas conxuntamente, eso sí, as votacións separadas. Bueno, o sea, que a nosa van nos votar que non, pero que nos volvemos a votar a vosa que sí. Déixeme que haxa o debate. Bueno, como lle gusta dicir a vostede, eu de par voteño pouco. A ver, eu non me importa debatir as dúas mocións conjuntamente e logo votamos cada unha independiente. Pois proceda, entón, se tan mal.
Non, a moción é do Grupo do Goberno, procedan vostedes. Esa estará nosa, perdón. Digo, como quedáramos así, xa lle cedía o turno, pero bueno, José Manuel. E era para que tivesen o último turno tamén vostedes, pero bueno. Bueno, entón quedamos que é unha única, perdón, unha cuestión de orden, perdón, José Manuel. Votamos unha, o sea, facemos unha sola moción con dúas votacións. E o que lles ofrezco é que se queren defendela vostedes primeiro que non estamos dispostos, vale? É o que estou dicindo. Non, eu que digo é que debatimos. Mire, vamos pola mesma orden que estaba, que non hai problema. Vale, é un ofrecemento, nada máis. José Manuel, adiante. Sí, no, pero o conxunto, démonos repetir. José Manuel, adiante. Bos días a todos e todas. Dar a benvida a Chus, a señora interventora tamén. Non está. Non está, pero bueno, que quede. O Grupo de Goberno é consciente de que o Viveiro de Empresa non está cumprindo para nada as expectativas que había. O plantexamento inicial que se fixo para a súa construción é totalmente errado dende o momento en que nin se fai un estudio de viabilidade. O motivo destas mocións, estaremos todos de acordo, para este Goberno é prioridade absoluta. É a dinamización e posta en marcha do Viveiro para facelo máis atractivo e potenciar a creación de posibles emprendedores. Este Goberno non está decidido a apostar polo Viveiro. De feito, xa estivemos reunidos co xerente da empresa ali ubicada para analizar os problemas reais aos que se enfronta no día a día. Por outra banda, este Goberno xa se puxo en contacto coa Diputación para traballar nas melloras que fagan máis atractivo o Viveiro para os futuros usuarios. Na vindeira semana, a Diputación presentará un plan de dinamización. Os acordos que nós pretendemos e traemos nesta moción non distan moito dos que vostedes presentan na súa. O punto número 1 é prácticamente idéntico e, como acabo de expoñer, na primeira quincena do próximo mes estarán en marcha. En canto ao punto número 2, e para ir rematando, estamos de acordo en crear unha comisión de seguimento do funcionamento do Viveiro. Concelleiro non ha escrito nada deste tema. Señores do Partido Popular, adiante. Ben, despois desta exposición tan amplia por parte do Goberno, cando vostedes fan mocións, eu entendo o xogo político, que é normal, é que é inherente ao mesmo, pero o que lles pediría é que por decencia política, que cando menos que fagan algo de traballo. É dicir, fan a moción do CAR con 2 párrafos e fan a moción do Viveiro de Empresas con outros 2 párrafos. Curiosamente, nós rexistramos esta moción, a nosa moción, o día 19 de setembro, e vostedes rexistran a súa o día despois, que é un corte e pega puro e duro da nosa. Oiga, se nós presentamos unha moción hoxe, que vostedes mañá presenten unha parecida, pois, cando menos, documenten un pouco. Miren, a súa moción, que deberon facer as dúas no mesmo forno, é tan concienciuda que poñenlle 2 párrafos. Mire, a nosa moción non leva 2 párrafos, leva 1, 2, 3, 4, 5 folios. Como mínimo hai que documentala un pouco. Como mínimo hai que documentala un pouco. E vostedes, se nos presentamos unha moción e queren presentar outra exactamente igual, pois eu creo que é cuestión de que vostedes expoñan o que teñen que decir na nosa moción. Non presentar unha moción para intentar tapar a nosa. E miren, eu pedín que se votara por separado porque nós, ca súa moción, non estamos de acordo. Nós non estamos de acordo non polo acordo final que propoñen, que aí sí estaríamos de acordo porque é igual con noso, prácticamente. Aí estaríamos de acordo. Pero que a exposición de motivos, aparte de ser insuficiente e ridícula, é de traca. Dice, na moción do din claramente que chama atención neste punto o silencio do Partido Popular,
que ao tempo que amosa unha actitude belixerante coa Diputación de Pontevedra. Ben, pois nós imos lle propoñer unha transaccional para votar a súa moción a favor. Primeiro, dicirlles que o Vivero de Empresas a Diputación tomou na cachondeo. Aínda que vostedes non o queiran recoñecer, a Diputación tomou no a cachondeo. Eu sei que vostedes deberían estar molestos, supoño, non o sei, que a Diputación, cando a presidenta ven aquí e no Pazo de Liñares, que é un edificio municipal, di que o Vivero de Empresas que foi un erro, cando xusto un ano antes, en declaracións que nós temos, porque o problema é a hemeroteca moitas veces, di claramente que o Vivero de Empresas de la Liña é un éxito rotundo, que hai máis demanda que cuartos, que as salas de abaixo, que as naves de abaixo, que teñen multitud de solicitudes, e que as de arriba, que hai tantas peticións, que probablemente en breve haxa que ampliálo. Eu pregunto, vostedes permítenlle que a presidenta da Diputación faga o que está facendo? Mire, gasta máis a Diputación nos chupachús que se reparten alrededor de Balaídos que no plan concellos, por moito que vostedes digan. A Diputación está sendo fundamentalmente unha concellería de Vigo para que o gran varón Abel Caballero faga o seu antollo o que lle dé a gana en Vigo. E a Diputación non oigo. Perdón, que non levo o micro. Estamos debatindo dúas mocións nunha. Poderei tardar a mitad do que tardou Paco Vilariño? Pregunto. Fixeches a introdución. Poderei tardar a mitad do que tardou Paco Vilariño na súa intervención. Digo, porque fixeches a introducción da transaccional, por eso. É que a transaccional fago ya ao final, para que se aceptan, votamoslle a favor, e se non aceptan, votamoslle en contra. Así de sencillo. Vale, no, tranquilo, déxame facer unha exposición de motivos. Eu non quero despachar unha moción con 2 párrafos. Inda que se poida explicar en 2 palabras, porque é fácil de explicar, dígolle que a Diputación creáronse para o que se crearon. E, desde logo, os concellos pequenos e medianos tiñamos que ter a nosa parcela. Certo é que, baixo o goberno do Partido Popular, a Diputación de Pontevedra non tuvo un motivo claro desde a súa fundación a quen se debía, porque fundamentalmente estuvo presidida por xentes de Vigo e Pontevedra. Chegou un ruralista ao poder da Diputación e dixo que os veciños que viven no rural e nas aldeas teñen o mismo sagrado dereito a disfrutar das infraestructuras que disfrutan as cidades. Empezou unha nova etapa na Diputación. Veu outro presidente que seguiu con esa ruta mal chamada ruralista, porque non é ruralista, senón é de concellos pequenos e medianos. Veu un terceiro presidente, seguiu con esa misión. Veu un cuarto presidente, seguiu con esa misión. E veu a quinta presidenta, a primeira vez que hai unha muller, e meu gozo nun pozo. Volven as diputacións a ter o seu principal leitmotiv en Vigo e Pontevedra. Xusto as cidades que non lle fai falta. É dicir, é que eu incluso faría unha moción para propoñer que as cidades quedan fora do orzamento da Diputación. As Diputacións naceron para que haxa un presuposto do Estado que caiga nas mesmas e logo capilaricen hacia os pequenos e medianos concellos. Ese é por que naceron. É certo que a creación do Estado das Autonomías non se adecuou suficientemente, aí non se lle meteu a mau que lle había que meter, porque agora hai moitas competencias solapadas. Pero salvo ese erro, porque para min é un erro, donde as Diputacións non se contou con elas como é debido cando se crea o Estado das Autonomías, as Diputacións son pos concellos pequenos e medianos, e non por grandes. E mire, o Viveiro, por favor. Moito, por favor. Permítame a mitad do que tardou Paco Vilariño. Non lle chamou a atención a Paco Vilariño. Todo o que queira, permítolle, pero... No, pero, Concho, estamos debatindo dúas nunha.
dicir, eu permitinlle debatir dúas nunha, Pero que queira, co digo, doble pero tempo. se podemos falar do tema mellor, por eso digo. Adiante. O que vou, que as diputacións están para o que están. E, desde logo, Lalín temos un problema con emprego e no seu momento decideuse facer un viveiro de empresas. O problema co viveiro de empresas non é facer un caixón para alugar ali un local de coworking ou un local individual ou unhas naves pequenas ali embaixo para que a xente empece. É algo máis que eso. É algo máis. Un viveiro de empresas, dino as dúas empresas únicas que hai radicadas ali, e que se non toma medidas iránse, vostedes ben o saben, ou deberían sabelo, podíalle preguntar ao señor Vilariño, non Paco, o outro, porque os coñece perfectamente. Entón, podíalle preguntar se esas empresas están contentas ali, porque eu sei que as coñece personalmente. E diríanlle que non, porque a Diputación non cumpleu para nada o programa que firmamos na nosa etapa co INCIDE, que foi quen puxo o 80%. O INCIDE puxo o 80% dos fondos para a construción dos viveiros. A Diputación o 20%. E logo puxo un cartos a maiores para dinamizar e para arrancar os viveiros. Pregunto meu, onde están eses cartos? Que se fixo con eles? Porque que programas de dinamización se fixo para captar novas inquietudes que se intercartos teñan ideas e poidan arrancar nun viveiro? Prácticamente ningún. Fíxose un paripé. E o viveiro de empresas é un caixón para alugarlle ás empresas uns sitios, unhas dependencias, como pode alugar calquera inmueble que haxa en Lalín. Ou, se me apuran, millor. Por non teñen nin siquiera acceso a fotocopiadora. É unha fotocopiadora para todos, baixo chave. Nin siquiera lle deixan utilizar. Non hai nin conexión entre o que podemos chamar portería e máis as distintas naves. É dicir, ali onde está traballando unha empresa, se quere falar ca persoa que está en recepción, ten que salir do seu despacho e ir falar con ela personalmente, porque non hai nin siquiera conexión telefónica, porque non a deixaron prevista. E se non a deixaron prevista, pois podían poñelo. Eso son 3 pesetas. Non hai nin cobertura para os móviles. Mire, aquí nesta casa, era moi complicada pola súa estrutura de formigón e porque ten unhas paredes moi densas, non sei se ven uns cacharriños que non sei se os coñecen, son repetidores, son micro repetidores para telefonía móvil. Olvidáronse no ascensor, Porque senón, dentro desta casa, tampouco había cobertura móvil. Sabe canto costa eso? 3 pesetas. Eso é desidia, é absolutamente desidia. Porque nós temos en todas as plantas 1 ou 2 microrepetidores para que haxa cobertura de móvil dentro do Concello. Pero o viveiro de empresas non ten cobertura do Concello. Perdón, o viveiro de empresas non ten cobertura de móvil. E teñen que salir fora ou á terraza para chamar por teléfono. Mire, a Diputación ten totalmente abandonado o viveiro de empresas. E a presidenta da Diputación, o equipo de goberno da Diputación, ten moita responsabilidade. Porque se hai un ano dixo que había que ampliálo, porque había tantas solicitudes que nadaban na abundancia, e un ano despois de que foi un erro, unha de dúas. Volvemos ao de Barrio Sésamo. Ou minte agora, ou minteu antes. Porque se había tanta demanda, que pasou con esa demanda? Nun ano esfumouse toda. Eu creo que era mentira o que nos contou aquí a presidenta da Diputación. E vostedes, como goberno municipal e como convenio que se firmou con ela, debían exixir o cumplimento dese convenio. E mire, en Barromeis xa lle dixen que non nos tratan igual que a Barromeis. O Concello de Lalín puxo un terreno totalmente gratuito para o viveiro de empresas. A Diputación o viveiro de Lalín costoulle o terreno 0 euros. E as licencias 0 euros. Sin embargo, perdón, o da licencia non o teño claro. Non o teño claro. O mellor pagar unha licencia. Vale, bueno. Pero é que Barromeis foi posta en 2 parcelas que eran do polígono que había feita a Diputación. E a Diputación, ese terreno estaba vendendo a un montón de cartos. Que pasa? Que non hai que contabilizar. O sea, en Lalín non nos contabilizan o terreno. En Barromeis tampouco. Oiga, para despois dicir que o aluguer de metro cuadrado en Lalín é máis caro que en Barromeis. Que contas? Quen botou esas contas? Que fixo o goberno de Lalín municipal para exixir o que é noso? Unha desidia completa. Por lo tanto, a Diputación, no tema do viveiro de empresas, non o está facendo mal, está facendo peor. Porque peor é imposible. Porque se as únicas 2 empresas que hai ali queren irse, porque para que lle aluguen un local poden topar ao mellor outro máis barato,
pois non cabe dúbida que aí algo falla. E vostedes tiñan que poñerse na fura de diante e dicirlle á Diputación, oiga, mire, a min non me tomo pelo. Usted non está cumplindo o que firmou co Concello de Lalín. E non nos está respetando. Porque volvo a decir que hai un agravio grandísimo porque no de Barromeis as parcelas da Diputación non a repercutiron no precio. Por iso sale máis caro co de Lalín. Se non tiña que salir máis barato porque as contas non cadran. O solar no que se instalou Barromeis costoulle un pastón á Diputación e non o contabilizou. E aquí tampouco. Entón, poñanse as pilas, exixen a Diputación o que dos lalinenses e dos de Zans. E, sobre todo, tamén lle advirto outra cousa, o convenio que se firmou coincide. Non se está a cumplir. Non sería raro que cando regulen o convenio lle digan Diputación de Pontevedra, devólvame o que non gastou no viveiro de Lalín. Porque ali había cartos para arrancalo. E o que eu sepa para arrancalo, salvo un acto de inauguración, o que, por certo, moi elegantemente non me invitaron, e despois ao día seguinte me pediron disculpas, como é habitual, nesta casa, porque dixían que sí que tiña que estar ali, porque eu non tuve moito que ver co viveiro, pero a presidenta da Diputación menos, actual. Aclarado que nós queremos que o viveiro se dinamice e valga para o fin que realmente entendemos que ten que valer, e por o que lle dicimos que a súa moción poñer 2 míseros párrafos ao día seguinte de presentar a nosa raya a indecencia política. Oiga, pensen algo máis. E eu non digo que se nós lle metemos 5 folios, vostedes lle metan 5 folios, pero non lle metan 2 párrafos. E a transaccional que llevou a facer, e remato, é a seguinte. Vostedes na moción do CAR, nos 2 párrafos, no segundo poñen: chama atención neste punto o silencio do Partido Popular, que ao tempo que amosa unha actitude belixerante coa Diputación de Pontevedra polo viveiro de empresas, mantén unha sumisión absoluta ante a Xunta de Galicia polo proxecto do CAR, algo que só se pode entender desde a óptica de quen siga a moverse en parámetros partidistas no cando de facelo a prol dos lexítimos intereses do benestar dos seus veciños. Ben, nós, a súa moción, non porque sexa un corte e pega da nosa, senón porque nos párrafos que pon non di nada, nin lle dá ninguna caña á Diputación, nós propoñémoslle que lle poñan o segundo párrafo, o párrafo ese, exactamente igual co do CAR, pero cambiando os parámetros. Que poñan o párrafo dicindo. Sí, rematou. Non, se sei o que vai a decir. Que poñan o párrafo dicindo, chama a atención neste Sumisión do goberno de Lalín. o silencio do goberno de Lalín ao tempo que amosa unha actitude belixerante coa Xunta de Galicia. Vamos a aceptarlo, que máis dá, hombre. Fenme caso. No caso do viveiro de empresas. Mantén, no caso do viveiro de empresas, mantén unha sumisión absoluta ante a Diputación de Pontevedra por o que non se fai no viveiro de Lalín, algo que só se pode entender dende a óptica de quen sigue moverse en parámetros partidistas e cando de facelo a prol dos lexítimos intereses dos veciños de Lalín. Si vostedes meten ese párrafo no terceiro párrafo, pois... Señor Crespo, aceptada a transaccional. Pero como é? Pero vos votades o mismo tamén, a favor. Sí. A vosa sumisión. Si aceptan, no, de sumiso a sumiso, no. Nós xa votamos a nosa... Nós na moción do CAR votamos a favor, ou non? A ver, podo falar? Bueno, nós se lle meten este párrafo... Podo falar, por favor? Nós se lle meten este párrafo, aceptamos. Estamos de acordo, aceptamos a... Pero, secretario, no, eu digo para que quede claro como quero que quede o párrafo. Somos todos sumisos. É o mesmo, pero cambia... Entendendo perfectamente que é un señor con estudios... Señor secretario, quere que repita o chisme ou está claro? Vale. Perdón, deixenme dirixir o pleno se son tan amables. Aceptada a transaccional de sumisos a sumisos. Voulle dicir unha cousa. Despois de dito que o aceptamos, hai unha diferencia bastante importante. Hai unha diferencia que se me deixan vounas poñer.
É dicir que nós, como fixo a introducción o propio Concelleiro de Emprego, que felicito pola súa primeira intervención, estamos de acordo en que non está a Deputación de Pontevedra neste momento á altura das necesidades do viveiro. Estamos absolutamente de acordo. E tan de acordo estamos que nos solicitamos á Presidenta da Deputación unha reunión para falar deste tema e o día seguinte chamoume e convocoume unha reunión no seu despacho que me traía... Escoite, sí, polo que sexa. Convocoume unha reunión no seu despacho que me traía moi bons recordos, por certo. Facía 27 anos que non entraba ali. E encantoume estar ali. Xa me dixeron que levaban tempo, non sei se é certo ou non, eso díxome a Presidenta, traballando en un plan para potenciar o viveiro de empresas que con toda a seguridade a vostede xa lle digo preventivamente que eu aínda non o coñezo. Sei as achegas que fixo dentro do Concello estes días despois de reunirnos cos viveiristas, fixemos as achegas á Deputación para completar ese plan que espero telo esta tarde. Pero dixome a Presidenta que levaban tempo traballando en eso e ímolo presentar conxuntamente o luns ás 10:30 da mañán, por se quere pasar por ali. Queda convidado xa en este momento. Se hai que facelo formalmente, farémolo formalmente. E entón, esa diferencia, o día seguinte estábamos coa Presidenta, co tema do CAR, pois non nos reciben. Eu creo que é unha demostración de respeto institucional, polo menos da Presidenta, que lle dixen claramente que non me gustou nada que viñera a Lalín a alterarme o poleiro con este tema. Porque eu digo as cousas, porque o que me interesan... Perdón, porque teñen un convenio, poden utilizar Liñares a Deputación tamén. Bueno, ao que vou, eso é pecata minuta, señor Crespo, é pecata minuta. A min o que me dixeron foron que viñan a falar dos investimentos no DECA, non? E díxenlle claramente, para que me escoite, vou dicir claramente, que non me gustou que viñera a alterarme o poleiro aquí. Ela deme unha serie de explicacións, que me puderon gustar máis ou menos, o entendo humanamente incluso, pero díxenlle claramente, como estou convencido que vostede lle dixo ao Vázquez Almuíña que non lle gustou o que están facendo co do CAR. Porque é o lóxico, ademais, pero o digo en público, non teño ningún tipo de problema en recoñecelo en público. E espero que o plan que espero coñecer esta tarde, este venres pola tarde, este á altura das expectativas para un tema tan importante en un momento de recuperación do emprego en Lalín, como é o viveiro de empresas. E despois de estar reunidos ali o Concelleiro de Emprego máis eu cos viveiristas, trasladar as achegas que eles teñen, que, bueno, polo que sei tamén foron as mesmas que lle trasladaron directamente os técnicos da Deputación. Pero a diferencia é esa. A min dame igual que na moción vaya a sumisión de uns ou de outros, tal, é o que menos me importa. O que me importa é o traballo. Dinos que hai un par de párrafos, é a segunda vez que non lo di, eu creo que non somos sospeitosos de traballar. Algúnha vez que lles dixen que vostedes non traballaban moito, subían polas paredes, por certo, cabreados, non vou entrar en eso, de quen traballa e quen non traballa, eu creo que é evidente que nos traballamos, e que vostedes verán o que traballan o que non, que é asunto seu, non meu, vale? Pero que lle quede claro que por riba de Carmela Silva, que non é do meu partido, aínda que teño amistade persoal con ela, por riba de calquera están os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, en calquera tema, Dame igual quen goberne na Diputación, se é o BNG, se é o PSOE, cos que teño, como sabe, unha magnífica relación, pero exactamente sempre lle direi, como lle dixen a Presidenta, non me veñas a Lalín a alterar o poleiro. Díxenllo e repetirei as veces que faga falta. Como me gustaría que fixera vostede, polo menos en privado, ao señor Conselleiro de Sanidade. Esta diferencia. Dito iso, aceptamos a transaccional porque o que queremos é traballar para que os emprendedores en Lalín, pobo de emprendedores, e algo de empresa, eu sei, intento saber, como hai máis xente, o mellor máis ou menos que vostedes, eso non me meto, nunca se sabe, pero algo de empresa entendo, e creo que é moi necesaria esa infraestructura para dotar os emprendedores en Lalín, que os hai moitos, e vos, e buscando oportunidades, de poder facelo, que en este momento asumo a crítica de que non o están a facer. E, polo tanto, pensamos traballar para que isto sexa posible. Quede ben claro, primeiro os intereses dos lalinenses, e despois a política. Nada máis. Sí, adiante, se queres dicir algo. Sí. Bueno, eu non lle aludín nada personalmente, pero adiante. Como queira. Adiante. Dígolle que o que vostede queira. Utiliza o micro, xa tan amable. Sí, se non lle parece mal, sí, adiante. Perdona que me olvidei. Bueno, creo que se me escoita ben que
Pero na casa non. Vale. Que levo pouco tempo aquí, pero non sei como se mide o traballo para vostedes. Eu, para min, por traer aquí unha enciclopedia, non creo que se me mide o traballo. Hai que ir aos problemas reais. Pois sí. Sí. Mira, no, pero, a ver, de que estamos falando? É que hai unha moción sobre... A moción do Viveiro que defendeu vostede, fixo vostede. Estamos facendo sobre o Viveiro de empresas, non sobre o CAR. Eu estou falando sobre... Eu digolle se fixo vostede do Viveiro. Sí, axudada pola anterior Conselleira persona. de Emprego. Vale. Que onte mesmo estaban reunidos traballando en este pleno. E non creo que se midan por 50 folios que traiga aquí dándolle explicacións que pon aí unha parafernalia que ao final non sei hasta onde pretendía chegar, porque se falamos do Viveiro de empresas non sei a que salen outras cousas. Pero isto é un clásico, non te preocupes. Xa, pero... Adiante. A mí no traballo mídenme... Miren, vostedes non sei se o saben, pero deberían sabelo. Levan 2 anos e pico gobernando. O calificativo que vou utilizar non é moi adecuado. Entón, non sendo moi adecuado, non o vou utilizar. Porque podes entender... Ahora con isto do machismo do feminismo xa pode parecer calquer cousa, non. Non, referíame á muller do César, non. Pero non... Deixémolo así. Dixéchelo moitas veces. O que quero decir é que estas mocións van para outros organismos. Eu xa sei positivamente que un porcentaxe altísimo de mocións que chegan do Concellos, os ministerios, a Xunta ou a Diputación, van para o queixón de xastre, donde está todo realmente pouco las mira. Pero inda que sexa así, que o presentamos os que ven, digo. No, pero inda que sexa así, admitido, eu creo que se o Concello de Lalín manda unha moción, hai que razonar na exposición de argumentos moito máis do que razonades. Eu non digo fazer unha enciclopedia, non o digo. E non digo para que non o expliquedes a nós. Porque nós, cando falemos do tema do CAR ou cando falemos do tema do Viveiro de Empresas, estamos de volta porque levamos moito tempo falando deso. Non é para nós, é para eles. É para os que lle chega a información. Porque se a Diputación actuara normalmente ou a Xunta de Galicia e colla a moción e mira a exposición de motivos, ten que ter conta do que lle poñen. E estas mocións que vostedes fixeron, estas 2 de hoxe, non teñen conta, porque esa moción redactaron en 3 minutos. E eu podo entender que o concelleiro que acaba de entrar, pois que non tuvera moito tempo, é normal, pero o grupo de goberno leva funcionando e saben do Viveiro de Empresas porque nós levamos protestando. Dese conta que nós fixemos unha moción no mes de febreiro deste ano que ven a dicir caso mismo. Pregunto meu, que fixo o goberno desde febreiro ca nosa moción? O que di Juan José Cruz? Nada. Non é certo. Eu podo entender que a Diputación estira o queixón de xastre, pero o Concello de Lalín non debía, porque eu pregúntolle, non lle podo preguntar ao concelleiro que a defendeu, porque non ten dereito a non sabelo, pero pregúntolle a calquer membro do grupo de goberno. Desde a moción que se aprobou no mes de febreiro do Partido Popular, por certo, por unanimidade, que xestión se fixo? Pouca xestión se debeu facer. Pouca xestión se debeu facer desde esta casa. Falamos 20 veces coa exalcaldesa de Silleda deste tema. 20 veces. Pouca xestión se pudo facer, entón, permítanme, que se falaron ca asesora da presidenta 20 veces e chega a Liñares dixir o que dixo, aquí algo me falla. Eu sigo con Barrio Sésamo. Oxe vai todo de Barrio Sésamo. O sea, vostedes chamaron desde febreiro 20 veces á Diputación. E ven aquí e lúcese que vostede dice que é un error que lle altera o galiñeiro. Señor Crespo, non sei cal dos dous é o monstro das galletas, pero digo polo que di de Barrio Sésamo. Nin o Draculín aquel que contaba os números. Pero non, só unha cousa. Decirlle que o que di se cae polo seu propio peso cando estou admitindo en público que lle digo á presidenta que por aí non. Que por aí non. Polo menos comigo. De acordo, pero eu que lles quero reprochar ao goberno de Lalín é que desde febreiro que se aprobou unha moción nosa por unanimidade non fixeron desde esta casa absolutamente nada. E se o fixeron, como din vostedes, na Diputación tomanlles o pelo. Porque despois de fazer 20 chamadas, ven a presidenta aquí descolgarse, non só co do Viveiro, senón que chamarlle inversión
a que Mouriscade se gastou 1,8 millóns de euros en inversión, cando é o que costa o persoal, e que iso lle chama inversión unha presidenta. Veña, rematamos xa. É de traca. Que parte de que non nos gusta o que está facendo a Diputación co Viveiro non entendeu? Deixeme acabar, home, estamos debatindo dúas mocións. Pero que parte non entendeu deso? Que parte non entendeu deso? Gústelle interrumpirme para cortarme o fío. Non. Bueno, pois deixeme acabar, por fale vostede. Eu admitolle que vostede fale o que queira, faltaría máis. Pero deixeme acabar. Eu que lle quero decir é que as mocións, que quede claro, cando van para outro organismo, non dan por sobreentendido que nos entendemos, porque nestas mocións conocémolas, onde van destinadas non as coñecen, polo tanto as posicións de motivo non poden ser 2 miserables párrafos. Aínda que sobren para nós, non sobren para o organismo onde van definidos, sexa a Xunta, sexa a Diputación. E mire, a presidenta da Diputación, despois de vir aquí dicir as lindezas que dixo, agora ten que facer da necesidade e virtude. E a min pareceme moi ben que a nosa resposta á presidenta da Diputación e máis a nosa moción que vostedes calcaron ao día seguinte teña como finalidade, e xa me dou por satisfeito, que agora se tomen cartas no asunto. E iso sí que é o que me, digamos, xustifica o traballo que fixemos desde o grupo do Partido Popular, que agora a Diputación, a mar vostedes, a ver se é certo, que eu desconfío, permítanme, que toman carta no asunto. O gallá traigan ese plan. Pero voulle dicir, nós na nosa intervención dixemos dúas cousiñas que poden ser claramente motivadoras do que agora van facer. Dixemos que non se estaba cumplindo o convenio coincide. É que a Diputación, se non fai o plan de animación, ten que devolver cartos. Primeiro. Por iso agora lles ven ese plan. Non sería máis correcto que o día que veo a Liñares, hai 2 semanas, dicir as sandeces que dixo, xa dixera que está preparando un plan e que o ten case acabado? Non, tuvo que vir aquí para vender que fai máis que a ninguén no plan concellos, sendo mentira, para que nós lle respostáramos. Así que, mire, que fagan da necesidade de virtude, pareceme moi ben, pero nin a Diputación, nin este goberno estuvo á altura no do Viveiro de Empresas. Así que agora, gracias á nosa moción, se vostedes presentan outra e apretan á Diputación, benvido sea, pero a metedura da pata da presidenta é grave, e mire, non só no Viveiro de Empresas, agora estamos falando do Viveiro de Empresas, no resto todo o que dixo tamén é grave. Por lo tanto, por favor, actúen e non nos conten milongas dicindo que chamaron á Diputación 20 veces, porque nos queren tomar por tontos. Non lle levo dito 20 veces que o máis parvo dos 21 ten capacidade para facer avións, aínda que non sexan dos que voan metálicos, pois de papel, cando menos. Entón, se os 21 que estamos aquí temos capacidade de facer avións, por que nos contan a milonga cando saben que eu sei? Na Diputación, mire, eu por onde pasei algún enemigo debín deixar, pero amigos moitos, e contanmo. Por iso me contan cando vostedes chaman ali para preguntarlle polo teléfono de tal, por iso me contan na Diputación, na Xunta, eu por onde pasei deixei algún amigo. Tamén digo que algún enemigo probablemente, non o sei, pero probablemente quero pensar que é normal que o deixara. Entón, mire, eu sei que vostedes, o que nos contan é unha mentira. Vostedes desde a moción de febreiro non fixeron nada, porque se fixeran a Diputación, perdón, a presidenta, que non é tonta, porque está moi centrada en Vigo, pero tonta non é, non faría o que fixo. Así que vostedes desde a nosa moción de febreiro fixeron 0. Así que poñanse as pilas e poñen a funcionar o Viveiro de Empresas que custou moitos cartos e nos fai moita falta. Moitas gracias, señor Crespo. Decirlle que dentro de... Bueno, vou utilizar os mesmos termos que vostede utiliza, é dicir, dentro de Barrio Sésamo, eu vexo que o de cerca de Lexos e todo iso non o ten moi claro, porque vexo que non foi capaz de acabar de entender que o luns presentase un plan para o que vostede está pedindo. Vexo que non foi capaz de entender eso en termos políticos. Bueno, pois, a mellorar, quero dicir. Digolle... Dicime que non fixamos nada, que non falemos nada, que non sei que... E non é certo. O que lle digo que a Sí, pero que vou contestar a eso, precisamente, que ten razón, ademais. E voulle decir que
vexo que hai convenios de primeira e de segunda, porque se non se fai o CAR, tamén o mellor os propietarios poderían revertir os terreos, cousa que supoño que non lles interesará. Pero tamén é posible. Desto non nos falou nada, verdad, señor Crespo? Casualmente. Vexo que para vostede hai incumplimentos potenciais de convenios de primeira e de segunda, polo que vexo. Para min non. Para min hai os dous. Porque me afectan os dous. Afectan a todos os lalinenses. Eso que lle quede ben claro. E despois, decirlle que o LUNS, vamos a ver, como di vostede sempre, digo eu tamén moitas veces, é política. Sei que o plan da Diputación, que eu aínda non coñezo... Non, tranquilo, sin problema. Digo que, no, pero ainda non rematei. Estaba? Non estaba. No, pero a min chamaronme antes, e dixeronme, tengan un encontro a presidenta da Diputación cos xornalistas e tal. E digo, é para a Diputación, dixe, vale, sin problema ningún. Pero sí que me chamaron o día anterior, ademais, as cousas como son. Sabe que non lle estou mentindo. A min chamaronme o día anterior, polo tanto, coa Diputación, así como hai temas como o Viveiro que non estamos de acordo, perdón, eu as... Non, estou escribindo outra cosa. No, pero fomos os dos a Diputación. Estou rematando. Estoulle dicindo que... A ver, estoulle dicindo... Podo rematar? Ahora. Claro que chamaron, pero non dixeron todos os contidos. No. Perdón, eu podía sin problema ningún. A min chamaron para decir que era... A mí non me dixeron que si podía... Mire vostede, están facendo así, mire... No, pero eso non é unha declaración. Bueno, claro, pero... Xa lle rebaten bastante. Señor Crespo, mire, en todas as comarcas están facendo algo similar. Vai, a presidenta, queren vender o seu traballo a veces a partes concellos. Veña. Non, foi a... Podo rematar, por favor? Remato. Dicindo que para este goberno non hai convenios de primeira ou de segunda, en función do que sexa o tema, dicindo que fomos recibidos con máximo respeto institucional por parte da presidenta da Diputación. Por certo, eu ideolóxicamente estou en contra da existencia das Diputacións, ese é outro debate, pero que quede claro tamén en este pleno, eso. E punto terceiro, creo que así se funciona en política, recibindo a xente, falando, parlén, que creo que é tan necesario estes días. A ver, o dúo dinámico está de xoxe, que non ver... No, digo, parlén, despois falaremos deso. Creo que a xente se entende falando, e que o luns imos ter ese plan ás 10:30 da mañá, eu espero telo hoxe, que estou convencido 200%, como di vostede moitas veces, eu digo que por cuestións políticas que non lles vai a gustar. Isto é o habitual, xa só adianto, sin coñecelo eu, a día de hoxe. Tampouco sei eu. Bueno, que sí. Pero estou dicindo que sí, e que non estamos... Bueno, podo rematar dunha vez, respéteme un pouco, por favor, vale? Estou dicindo que a diferencia entre o Partido Popular e este goberno é que nos decimos da Diputación que por aí non, que estamos... E vostedes co do CAR tragan co que faga falta, co do CAR e con máis temas, o que faga falta. Ainda falta aquí unha expresión de dicirlle, señora Almuiña, por aí non. Eu digo a presidenta, dixen 5 veces, Carmela, por aí non. Conmigo polo menos. Polo que sei, co tenente alcalde tampouco, que estaba comigo na reunión, que foi tamén que lle dixo as cousas bastante ben claros, que non nos gusta isto. E eu tamén, eu considero amigo persoal dela. Eu considero amigo persoal dela. Moita máis da que pensas. Moi ben. Unha vez aceptada, por favor, vamos a ter o pleno un pouco en orden, pídolles, pregolles, por favor. Unha vez aceptada a transaccional que emite o Partido Popular e que nos aceptamos, entendo que facemos unha sola votación, entón, non? É o lógico, porque unha vez aceptada. Votos a favor? Unanimidade. Vexo que hai moitos silencios para dous temas tan importantes. Sí. Pero acabamos de decir que como aceptamos a transaccional que... Bueno, pois nós a vosa, a moción do Partido Popular, votos a favor. Déixeme dirixir, votos a favor, vale. A moción do Goberno, votos a favor. Moi ben. Estamos así máis tranquilos, non? Entendo. Seguinte tema, veña. Joder. Espera, sí, joder.
Ai, bueno. Pois veña, Pincho, unha saunita e tranquilidade. Veña, seguinte tema. Veña. Punto número 9. Falta che fai, ademais. Moción do Partido Popular para a dotación de saneamento a lugares das parroquias de Losón, Anseán, Goiás, Filgueira, Vilatuse e Lalinda Riba. Sí, sí. Pois ten a palabra o Partido Popular. Ese debe ser estropeado porque leva todo o pleno parpadeando. Ahora, Pincho. Ahora está ben. Pasadelle un aí, pois non. Toño, pásalle aí a ver que pasa. Isto non foi mala fe, digo porque... Xa leva así todo pleno. Xa leva todo pleno, así. Señor Crespo, isto non foi mala fe, digo que non sabemos nada disto. Probando. Cámbiate de sitio con Pincho. Ou con Juan José, se queres, que lle funciona, digo, se queres. Non digo porque funciona, non? O meu sí, o meu funciona. Ti é o que quererías, que eu me sentara ali co PP, pero eu non vou Nada, para. ainda teño boada, hombre. Xa todo chegará, pero... Bueno, buenas a todos. Esta é unha moción que presentamos. Para o PP o tema do saneamento é unha prioridade, como se demostrou nos últimos anos, en que foron medrando o número de lugares aos que lle demos servicio. A mellor mostra de que queríamos darlle un pulo de servicio é que nos 4 anos do último mandato acometéronse saneamentos en varios lugares e mesmo en parroquias case completas, como é o caso de Barcia, Catasós ou Moneixas, onde se dotou de servicio a maior parte dos lugares. Ademais, acometéronse obras nos lugares de Vilar, Outeiro, na parroquia de Filgueira, no Espiño, en Cotarelo e Pareizo, de Goiás, no camiño ou na Ruta da Plata, en Prado, en Castro da Riba, en Vilasoa, en Laxe, en Bendoiro, en Lebozán, en Meixomín, en Vista Alegre, en Dés. Creo que, ademais, no noso programa, pois, levábamos como punto estrella o seguir dotando de saneamento aqueles lugares que non tuveran alcantarillado. A diferencia é que nos anos que levamos do goberno cuatripartito, pois só se acometeu a obra da depuradora de Zobra, que leva case un ano parada, e sin trazas de facer nin siquiera os ramais, a pesar de que no plan Concellos do 2017 pois si puñeron unha cifra importante de diñeiro, sin recordo mal, en torno a 165.000 euros. Estamos en setiembre, esa obra pareceme que está sin adxudicar aínda. Non sei que vai a pasar tamén ca depuradora, se vai a funcionar o día que a poñan en funcionamento, porque a verdade é que normalmente as obras teñen un ano de garantía e creo que unha vez que fagan os ramais, pois vai pasar do ano. Ante esta situación, entendemos que é necesario que se reactive a dotación de saneamento ao rural. E imos entregarlle unha relación que presentamos na moción nos lugares onde deberían facerse.
estes saneamentos ou alcantariaos non nos eleximos ao azar nin por cuestións políticas. Solo responden a peticións que nos trasladaron os veciños e moitas delas creo que tamén a vostedes. Algúns incluso, como é o caso do Corpiño, con firmas entregadas o 22 de abril de 2016, na que apoia tamén unha relación de sinaturas pedíndolle o saneamento da maior parte dos lugares. Abril do 16? Sí, abril de 2016, sí. Vale, sí. É que non escoitara ben. Non yo nego, digo, non sei neste momento. Non o pode negar porque está aquí o escrito, o registro. Vostede discútame cando lle diga que yo nego, é que dixen que non yo nego. Usted se vai a favor non me interrompa. A esta proposta que traemos hoxe aquí, únense as peticións que temos pendientes todavía que non se executaron, como é o de acometer a construción das novas depuradoras de Vilatuxa e Prado. Decirlles tamén que o cuidado do medio ambiente tamén pasa pola construción de novas infraestructuras como estas que vostedes teñen esquecidas. O que propoñemos na moción é que o Grupo de Goberno encargue os proxectos de obras necesarios para a dotación dos lugares de Devesa de Arriba, Devesa de Abaixo, Milleirós, Outeiro, Souto, Brenzos de Arriba, Brenzos de Abaixo e San Martín na parroquia de Losón, Cáceme de la parte Casares e Palmar na parroquia de Goiás, Soutullo en Ansián, Ermida e Ribas Altas e Cima do Alle na parroquia de Filgueira, Barciela, Varela, a Torre Saborida e Balagosa na parroquia de Vilatuxi e Outeiro e Alfonsella na parroquia de Linda Riba. No segundo punto tamén dicimos que habiliten unha partida ou que contemplen estas obras cos remanentes do 2016. Si os remanentes do 2016 non chegaran, pois cos remanentes do 2017, e senón que no plan concellos do 2018 pois os metan nos planes de obras na solicitude que dixen á Diputación. En definitiva, creo que sería un paso importante seguir dando as nosas aldeas de saneamentos e que sería unha maneira boa de asentar tamén población no rural. Nada máis. Moitas gracias. Celia. Bo día a todos e a todas. E antes de nada, permitídeme que felicite a miña compañeira Chus por incorporarse e, aparte, como mulleres, unha máis non está mal. A partir de agora, decirlle... Mire, o saneamento rural está mal, moi mal. Eso o sabemos todos os que estamos aquí, e non é de agora, nin de fai 2 anos, nin de 4, nin de 5. Estamos de acordo que estes lugares que vostedes propoñen hai que facer o saneamento. Pero, como estes lugares, pois temos outros, temos moitos. A Xesta, Catasós, Ventoiro, Botos, Moneixas, Monixiñas, que tamén solicitan que se amplíe o saneamento. O problema que temos é que temos que saber de onde partimos. Esa se fixo unha auditoría de depuradoras, que en realidad hai moi pouca depuradora e hai moita decantadora. E esas vamos ter que ir seleccionando as que temos que ir cambiando. A mellor forma serían depuradoras ecolóxicas en lugares pequenos, a grandes depuradoras onde hai que botar moitos tubos. Fixemos, hasta o momento, efectivamente, unha sola depuradora en Zobra, onde agora xa se van a facer as conexións.
Vamos facer outra que xa está proxectada en Vilar de Río, máis pequena, tamén coas súas conexións. O importante é ir facendo en aldeas, pero novas, porque o que non podemos estar botando tubos a unhas decantadoras ou unhas depuradoras que están dando moitos problemas. Estamos facendo unha auditoría das depuradoras, xa digo que xa temos, e agora da rede. É o que hai que completar, porque hai parroquias que é moi fácil, igual que dice Barcia, Filgueira, que completar e cerrar o ciclo, pero tamén quero dicirlle que cando fai 2, 3 meses o señor alcalde dixo que tiñamos un anuncio con, cartos potentes para o saneamento. Non, eu non dixen eso. Que tiñamos un anuncio con cartos potentes, nada máis. El dixo, para o saneamento, digo eu. Entonces, é que temos adxudicado de fondos FEDER, que eso me supoño que vostedes saben algo, a partida 2014-2020, 4.500.000 euros. Eso son moitos cartos para meter. Cando estuveron os técnicos de Augas de Galicia, aquí en Lalín, a primeira prioridade que lle dixemos é a depuradora de Prado e a depuradora de Vilatuse, porque son fundamentais. Suministran, se conecta moita xente e están en moi malas condicións. O que nos dixeron os técnicos que o principal era facer un plan integral de saneamento. E para facer o plan integral de saneamento iban a facer como unha auditoría de todo, bombeos, de todas. Estamos un pouco esperando, porque isto é moitos cartos, e queremos que se poñan xa en marcha. Dixeron que a adxudicación das 2 depuradoras era algo moi rápido, o plan integral iba a levar algo máis de tempo, pero que xa estaban en elo. Eso é un pouco entre os estudios. Efectivamente que o Concello ten que dedicar orzamento e partidas para os sitios donde non hai saneamento, nin tubos, nin nada, facelos novos. Eso sí que o vamos a facer. Estamos facendo todo o posible para empezar. Hai que ceder os terreos e demais. Pero o principal son estes 4,5 millóns de euros, que son moitos cartos para o Concello de Lalín para o saneamento. De momento, nada máis. Señor Cruz, se quere decir algo. Obviamente, sería repetir a primeira intervención, donde habería que animar ao PP a que cada un destes acordos plenarios que a mí me parecen fundamentais se respeten. Estades facendo grandes esforzos, e despois ides a parroquias como a Cadrón a decir que boten unha moneda ao aire ou que sorteen en que lugar se vai poñer o alcantarillado, en que lugar non. Sodes capaces de votar en contra de alcantarillados de veciños vosos, de cousas tan esenciales como isto. Sodes capaces de criticar obras faraónicas en campaña electoral e despois vides con asignacións de 50 millóns de pesetas, 30 millóns de pesetas para parques e para poñer un carballo diante do Concello e despois cortades carballos na goleta. Sodes capaces de decir que iba a ser a legislatura ou o mandato do rural, e o mandato do rural vese facendo rotondas, era Pepe das rotondas, o outro das fontes, este non sei de que vai ser, pero o dos alcantarillados aínda non se ve. Bueno, hoxe estou atizando un pouco o PP, sí que na vosa exposición sí que hai que recoñecer que fixestes máis alcantarillados ca o goberno. Debíades ter a cara, debíavos caer a cara de vergonza a aqueles que durante a campaña electoral paseastes e petastes en portas dicindo que iba a ser o goberno do rural. O goberno do rural é ese goberno que se preocupa por arranxar palcos con fondos da Diputación, cando hoxe en día, e vou facer a broma para facela, e dicir, hasta Pachi, con todos os respetos para ese gran músico, hasta Pachi ten escenario propio.
Non sei quen vai tocar no rural se despois se vetan apoios ás nosas institucións e apoios ás nosas formacións que mal o están pasando e os procesos son embrionarios para toda a vida. Si, claro, obviamente Paco Vilariño rapidamente se pon maus á obra, dáselle por arreglar algúns centros sociales que eu estiven neles e están en perfectas condicións e non é para nada prioridade. Para nada é a prioridade deste momento arreglar palcos nin arreglar... Pero claro, curiosamente vai ser que Paco Vilariño é quen dirixe os fondos que veñen da Diputación, esa Diputación que íbamos a eliminar. Íbamos a eliminar a Diputación, pero ahora con eses fondos rapidamente se vai ali donde hai un niño ou donde hai un posible apoio para esta campaña electoral que estamos facendo con 2 anos vista. Por eso hai que arreglar o palco de Vilanova e o palco de Moneixas. Por eso se levan os cartos para Prado. Mire, señores, é fundamental ordenar as prioridades. E para nada é unha prioridade Pepe Crespo poñer un avión nunha rotonda, e para nada é unha prioridade poñer 300.000 euros nalgo que xa tiña proposto o PP, que tiñades vos propostos, e agora non vades ter forza moral para negarvos, pero eu pediría ao PP que tedes que facer un esfuerzo e se realmente decides que aprendestes da corrección que vos dou un pouco a cidadanía, e iso decídelo aquí, pois hai que decilo e hai que obrar en consecuencia. Paréceme, son moi escéptico ante o vosso posicionamento destas obras que se van propoñer, pero pídovos que fagades reflexión, que vos reunades e que pensedes moi ben o que ides votar, porque están facendo o mismo que polo que o povo vos puxo nesta situación, e dixéstelo aquí, e as persoas o que teñen que cumplir é co que din. Entonces, pensade neses votos que ides facer. Eles están facendo o mismo, están levando unhas obras totalmente innecesarias, como en Loriga, cartos que se están empleando, que xusto por eso me tiven que ir do goberno, porque se eu non teño nin ofrecemento para poder postular calquer tipo de idea que pudera ter eu para os fondos europeos, de que vamos? A onde imos a chegar? Podemos decir unha cousa e facer o contrario durante 20, 30 anos? A mí xa só me queda a esperanza de que o PP escoite esta disertación, porque eu sei que probablemente non vai a estar sentado no próximo mandato aquí, pero sí que sei tamén que vou presionar, porque hai unha serie de acordos plenarios que están aí e que haberá que cumplir. Xa só me queda a esperanza de que xades vos que nos cumplades, porque en tono de adiviño, creo que este goberno está perdendo os apoios e alguén terá que loitar porque que se cumplan eses acordos plenarios. Facede, por favor, esa reflexión e o povo de Lalín que sepa que este goberno está facendo prácticamente as mismas políticas que o goberno do Partido Popular nestes últimos anos, que tanto di Rafa Cuíña. Antonio ou Pepe, Sí, non vou intervir eu, porque quero puntualizar unha serie de temas. Juan José, o do avión, ao poñelo iba a quedar bonito, O do avión na rotonda iba a quedar bonito, o que pasa é que non tuve esa oportunidade. E iba a costar cero, iba a costar que eso non se dixo. Por certo, perdemos un Phantom fantástico, xa sei que a algúns non lle gustan os avións de guerra. Perdemos un Phantom fantástico gratuito e iban un bolo poñer unha rotonda gratuitamente. É dicir, o Concello iba a gastar 0 euros. Será a pretensión que teñamos. O mantenimento tampouco sería tanto, non sei. Darlle unha pintura cada 8 anos ou cada 10, creo que é. Hacer alcantarillados e non pintar avións. Sí, pero vamos a ver, de acordo, pero o alcantarillado unha cousa non quita a outra, é dicir, o avión pódese poñer, é unha pena que se perdera, a ver, por culpa deste goberno. Non está falando do avión nin do barco de Chanquete que está nunha rotonda tamén. Ciñámonos, por favor, os sumidoiros. Vale, mire, eu xa sei que vostede cando non lle convén, pois... Non, si, o do Fanto non me convén. Convénme bastante, que se quer seguir media hora máis, eu encantado, pero a que non che convén, que eu creo que a ti. Veña, vamos a falar do tema dos sumidoiros, por favor. Pregúntelle a seu tío canto me iba a costar o Phantom aquí. Non mete familiares, hombre. Non, sí, pero vostede sempre lle gusta agarrar e ser o último en poñer a puntuación. Verá, señora concelleira, a vostede que lle teño un respeto institucional profundo como persoa
como muller e como concelleira, a verdade é que eu sei que actúa de boa fe, pero ás veces a boa fe tamén ten que ter un pouco de mesura. A ver, fagolle unha pregunta. Vostede neste mandato foi a concelleira de Medio Ambiente. Cantos alcantarillados se fixeron en Lalín en máis da mitad do mandato? Dígamos. A min poñamos os alcantarillados. Nós faríamos poucos. Fixemos 80 aldeas na máis, de acordo? Hai 300 e pico, 80 non son moitas. Vale. 50. Vale. Cantos alcantarillados fixeron nestes 2 anos e medio do mandato? Que eu saiba... Depuradora de Zobra. Vale. Vale. De acordo, pero mira, os alcantarillados empezouse a falar deles no ano 2000, os alcantarillados rural empezaron a falar deles no ano 2000. Hasta daquelas non nos tiña nin siquiera Pontevedra, e vostede foi concelleira en Pontevedra e sabe perfectamente que houve un plan de mellora integral o que eu sempre protestei contra el, e sabe por que interveño eu? Non por desautorizar a Antonio, senón porque vostede mencionou un plan que eu estaba esperando que alguén do goberno mencionara, para explicarlle como é ese plan, e como naceu e para que naceu, que eu creo que teñen mala información. Mire, o gran problema da depuración en Galicia é que aquí no rural non se depuraba, en ningún sitio. Entón a Xunta, con moi boa fe, pero sobre todo con moita predisposición aos concellos da costa, inventa un plan para saneamento das rías. E aos concellos das rías se lle paga a depuración. Aos concellos das rías se lle dá cartos para facer saneamento integral. Polo tema do marisqueo, hai que entendelo, e polo tema do turismo. Eu entendo que polo marisqueo e polo turismo teñan que ter preferencia, pero se ti saneas os concellos da costa e non saneas os do interior, a merda do interior vai igual para fora. Polo tanto, é un erro da Xunta de Galicia, é un erro estrepitoso da Xunta de Galicia. Eu sempre bramei en hebreo contra que a discriminación que estábamos tendo os concellos do interior. Mentras que os concellos de Pontevedra, Marín, etc., se lle facía programas de saneamento integral, nós tiñamos que pagar con fondos propios os nosos alcantarillados, salvo algunha red que nos fixeron aquí en Catasós, a rede que vai por hacia Vilatuxa, a rede que vai por Soutolongo, salvo cousas puntuales que non fixou a Agua de Galicia, o resto pagámoslo todos nós. E sobre todo, que é máis grave, o mantemento das dúas depuradoras, das depuradoras todas de Lalín. Porque os concellos da costa non pagan esas depuradoras que as paga a Xunta. Ese é un agravio histórico comparativo do rural, unha vez máis, contra a xente que vive na franxa cantábrico-atlántica, que teñen todas as ventaxas. Por iso vai a población palía, por iso se desertiza o interior. Moito falar de reequilibrio territorial, unha merda de reequilibrio territorial. Non se quere facer o reequilibrio territorial. Por lo tanto, eu quería terminar a exposición, porque así a exposición se vai pola mitad, vai a medias. Por lo tanto, cansado destes temas, este servidor presentouse ante o conselleiro, naquel momento Agustín Hernández, e lle dixo que estaba farto de que sempre, cando hai que meter cartos en saneamento, pola razón do marisqueo e do turismo, que si o entendo, tuveran sempre, digamos, unhas prebendas os concellos da costa e nos nada. Oiga, eu entendo que teñen que ter prioridade, de acordo, por dalle un 80% e danos un 20%, 80-20, bueno, home, menos dá unha pedra. E, despois de insistir, e de nombrar a Agustín, fillo adotivo destas terras, que moito de ustedes protestaron, había que pintar uns planos para ir para lá a pedir cartos a Europa. E gracias á xestión deste grupo, o director de Aguas de Galicia, non o que é agora, o anterior, pintou nun mapiña a parte de concellos da costa, Lalín. Amigo, ahora empezamos a... No, pero, no, escoite. É que voulle... Ben, que xa saberás. Ti saberás. Pintou Lalín. Pero vostedes saben pouco o que pintou en Lalín. Escoite, no, pero deixeme terminar que isto é importante. Pintou Lalín. E mandaron para Europa unha petición de varios concellos da costa en Lalín, pola xestión do goberno de Lalín naquel momento.
En Europa valoraron e veu aprobado. E chega aprobado, pero que vostedes non saben é que no seu momento, ano 14, o que eu pactei ca Xunta de Galicia como alcalde, que era a miña obligación, era polos problemas que acomodemos metidos, e non entraba nos fondos FEDER, nin de broma, pola nosa mala depuración. É dicir, que vostedes igual pensan que eu estou en Orsay. Non, eu estou de volta desto todo. E eu teño información desto todo. Sobre todo o que se xestionei o noso goberno, o noso grupo, sobre todo. E mire, o gran problema que ten Lalín, e iso chega a Moela do Cabo, son as dúas depuradoras. A de Votos venderon unha macrodepuradora, unha boa depuradora, e nunca funcionou ben. Nunca. Responsabilidade da Xunta de Galicia. Aí hai que facer unha nova depuradora. Aí hai que arranxar esa depuradora que nunca funcionou ben. Por certo, cando puxeron esa depuradora que iba a ser experta para polígonos, que foi o que nos venderon, eu sempre mostrei as miñas reticencias. Ao final tiña razón, desgraciadamente. E a depuradora vai regular tirando a mal. Por iso lle seguimos colgando cousas que arreglar. E a depuradora central de Lalín tampouco nunca depurou ben. Mellor o que depura que se non depurará nada. Pero ben non. Por qué? Non porque a fixeran mal, a depuradora de Lalín foi ben feita. Pero ten un problema grave, que vai absorber moitos cartos. E esa é a prioridade que lle vai dar a Xunta de Galicia, e se non xo verán, porque lle teñen que dar prioridade ao que funcionaba mal, que foi o motivo polo que deron a subvención en Europa. E sabe unha cousa, a depuradora de Lalín Grande non ten balsa de tormentas. Sin balsa de tormentas non pode depurar ben. Por lo tanto, hai que facer unha balsa de tormentas que vale un riñón e a mitad do outro, que levo anos e anos pedindo. Anos e anos pedindo. Sabe que pasa? Que aquí non temos a separación integral de fecales e pluviales. Cando chove moito ou hai unha tronada, mezclanse as pluviales cas fecales, chegan á depuración todo mezclado, ao vir tanta auga potable, entre comillas, pluvial, me refiro, non potable, pluvial, ao vir tanta auga pluvial, entra na depuradora, fai un barrido da depuradora, mata o biolóxico da depuradora, e mentre volven medrar as bacterias que manduscan que depuran, pasa un tempo onde a depuración é razonablemente mellorable, por non dicir fatal. Encima, o emisario que sale da depuradora está xusto a rematar o lago. Se ustedes van ali ao lago e andan de arredor, verán que no final do lago, onde sale o da depuradora, como sale ali a auga e o olor que bota. Por lo tanto, que saiban que os cartos que dá Europa, por certo, negociados por este señor que lles fala en representación do goberno, no ano 14, porque hasta maio do 15 gobernou o Partido Popular, ven para arreglar os problemas de saneamiento das depuradoras porque funcionaban as dúas principales mal. E as outras tamén mal, a de Vilatuxa, de Prado, etc. Por lo tanto, a ver, igual pensan que sou maná para facer o secretariado rural. Non se engañen, que non lle é así. Non lle é así. Eses cartos son, mire, na depuradora de Vigo estánse metendo 50 e pico millóns de euros. E non chegan a nada. Vi que agora hai que fazer ampliación, máis ampliación. As nosas depuradoras, feitas pola Xunta de Galicia, non só puxemos os terreos, as depuradoras feitas pola Xunta de Galicia, quedaron mal de nacemento. Vale? Por certo, nós non éramos quen tiñamos que saber eso. Cando se fixa a depuradora central de Lalín, que é razonablemente nova, cando se fixo esa depuradora, eu advertínlles que tiñamos o problema de que non había separación de pluviales e fecales íntegra. Advertínllelo. Por lo tanto, cando hai unha tronada, ainda vos saltan a vostedes. Nós fixemos separación de pluviales e fecales, debe estar feito aproximadamente o 70 ou 80% do casco urbano, máis ou menos, do casco urbano. O problema é que, por exemplo, vías como a de Carragoso ten un canal solo, da mitad para arriba, da mitad para baixo hai separación, pero a mitad para arriba ten, e, por lo tanto, cando hai unha tornada e ven auga pola carretera, entra aí e fai o que fai. Por lo tanto, mire, hai que facer un tanque de tormentas amplio na depuradora central. Hai que arreglar a depuradora central. Hai que largar o emisario
moito máis abaixo. Se é posible, a altura do polígono, para algún día, poder facer unha depuradora para o polígono. O polígono de 2000, ahora mesmo, collen os colectores. Hai un bombeo do polígono ali en 2000, ali a Vilar. E logo desde ali hai un segundo bombeo a Lalín. É dicir, para vir a auga do polígono para a depuradora de Lalín hai 2 bombeos. E encima é unha depuración pseudo-industrial. Ben, baixando de frente por decantación, podíase poñer ali unha depuradora ad hoc e, se se continúa emisario, podíase facer. Eso, mire, ese era o proxecto que naquel momento eu lle pedín á Xunta de Galicia e polo que imos loitar. E a Xunta de Galicia, se ecuánime, e eu creo que vai ser, cos seus principios, e vai non ser, ten que recoñecer porque se fixo ese proxecto. E ese proxecto é para eso. Non se equivoquen vostedes. Ese proxecto é para eso. Porque senón, non están cumplindo para nada o que pediron. Por lo tanto, mire, que sepan que hai que arreglar as depuradoras. Un dos problemas que temos no saneamento, aparte que faltan alteas sin alcantarillado, que eso é mínimo, mínimo non, é importante, pero é outra historia. O primeiro que hai que arreglar, e dixo vostede moi ben, é a depuración. Por lo tanto, que sepan vostedes que cando a Xunta de Galicia faga as auditorías pertinentes e faga o programa, obviamente, por parte nosa, nos vamos a pedir que se arranxen as depuradoras, porque, mire, foi porque foi pedido. Por lo tanto, que sepan que eses cartos non chegan a nada, inda que lle parezcan moitos, non chegan a nada para arreglar as depuradoras. Perdón, se o fan ben, porque se o que fan é coller a depuradora de Botos, que sempre funcionou mal. Mire que eu digo con gobernos do meu color, vale? Que sempre funcionou mal desde que se puxo. Se volven a facer outra cousa así, claro que non custa. Pero facer as cousas ben costa cartos. E facer unha depuradora que funcione ben costa cartos. E unha vez máis non estamos dispostos, ou non deberíamos estar, e aí sí que se deberían sumar vostedes, a que os concellos de interior temos o mesmo direito cor da costa. Por cor da costa, por que lle teñen que pagar as depuradoras a Xunta de Galicia e a nos non? Por que? Estamos de acordo. Por que? Si pagan os mesmos impostos. Estamos de acordo. Ou o canon que pagamos nós non é igual co canon que paga Marín ou tal. O canon da Estrada ou de Lalín é igual co de Marín ou co de Redondela ou co de Vila García. Por lo tanto, creo que debemos ter as mesmas obligacións. Por tanto, eses cartos teñenos que aproveitar para iso. Por certo, que foi por que foron pedidos. E que sepan que quen montou unha razonable protesta despois de moitos anos foi este señor, porque xo defendín na época da FEGAN, porque a min pareceme un agravio con respecto aos concellos da costa, porque a Xunta de Galicia ten que tratar a igual a todos os concellos. Así que sepan que eso non ten nada que ver con estes alcantarillados que saberá que facelos con fondos propios e con tal. O importante é que, e dicía a vostede, já estou de acordo con vostede, que cando conectes nun sitio, que aquilo que depure ben. Porque se ti faz moita rede de alcantarillados e as depuradoras aos que llos metes non funcionan ben porque son meras decantadoras, meu gozo nun pozo, non vale a pena. Para iso é mellor non sanear, para iso é mellor deixar como estamos facendo hasta agora. Por tanto, o importante é arreglar as depuradoras. Outra vez, moitas gracias, quédanos claro. Moitas gracias, señor Crespo. Simplemente unha puntualización. Unha das cousas que efectivamente eu recoñezo que isto tuvo que facer vostede porque no 2014 non apareceu por arte de magia. Pero se quere vostede un día explícolle cal foi o primigenio do tema. Pero non, quero lle decir, simplemente puntualizar, os técnicos que están barallando o tanque de tormentas, que como ben decía vostede é unha fortuna, non están dicindo que se vaya a facer, porque... Teñen que facer porque senón eu levo ao xulgado. Que o teñen que facer o tanque de tormentas porque é imprescindible para funcionar. Mire, se non fan o tanque de tormentas... Pero, os por tanques favor, de tormentas sabe que non están funcionando como é debido. Están cos bombeiros. Pero, concelleira, mentre non hai separación de pluviales e fecales integral, non queda outra. Ao mellor hai que empezar por separar, como é debido, principalmente as pluviales das carreteras. Non das feito a separación integral. Bueno, eu, hoxe, non vou discutir que é o día do corazón. Eu, cando queira, eu se quero collo o plan que eu lles propuxen, non teño un convinte. Ao mellor, explicarlo a outro me daría un pouco de reparo. A vostede ningún reparo. E lle explico da A a Z porque naceu isto,
E cal é o pai, non é o pai da criatura non me atribullou, cal é o primigenio, cal é o embrión desa criatura, é polo que naceu. E algúnas cousas que dixen aquí que son importantes e outras que non dixen aquí, que tamén non deixan de ser importantes. Pero a vostede non me importa dicir a parte doméstica, para que non se cometa o erro, porque sabe unha cousa, a mí o que máis me agradaría é que cando se execute eso, que arreglemos o problema, que é un problema que temos desde sempre. Gracias. E ten máis culpa a Xunta de Galicia que nós. Efectivamente, vale. Gracias. Nós tamén temos culpa, Bueno, a tormenta, eu creo que a levantou vostede, señor Crespo, porque vostede acaba de falar de que a súa política de depuración e saneamento é un desastre, e que as políticas da Xunta de Galicia en depuración e saneamento son un desastre. Vostede acaba de facer unha emenda á totalidade das políticas de reequilibrio territorial da Xunta en materia de saneamento e depuración. O que sempre defendín, Pero entón, sempre defendiu, pero aquí non se veu, porque evidentemente fixeron as decantadoras malas, depuradoras. E as actas presididas por min dos plenos da FEGAN. Pero a FEGAN, as actas, que mira as actas da FEGAN? Eu teño que mirar do Concello de la Liga. No, pero quero dicir que señor Crespo, ahora non me interrumpa vostede a mí, non? Ten razón. Vale, non me interrumpa. Pero que vostede está falando de un desastre. Está aquí dando contas de un desastre. Na súa política, déxeme falar, na súa política de saneamento e depuración, dicindo que en la LIN a depuración é nefasta, feita nos seus gobernos, sí, de toda Galicia, vale, pero nomeadamente la LIN, que é do que temos que falar aquí neste pleno. Vennos pedir saneamentos. Gobernaron aquí 25 anos, non me diga que o saneamento apareceu no ano 2000, non me diga que apareceu no ano 2000. Non apareceu no ano 2000. Desde logo, pero o que é máis grave, o que acabamos de detectar agora, é que vostede coñecía perfectamente que había uns investimentos destinados dos planes FEDER para Galicia, e concretamente para la LIN, e estivo calado todos estes anos, e non dixo, a verdade é que non é fácil, non é, señor Crespo, creo que estou intervindo eu. E creo que non é difícil atopar no Programa Operativo de Crecemento FEDER Galicia 2014-2020 aprobado pola Xunta de Galicia, na páxina 130, de actuacións prioritarias en materia de saneamento e depuración para complemento dos obxectivos da Directiva do Marco da Auga. Obxectivos da Marco da Auga. Oia, non se colgue todas as medallas, se vai por aí, porque non é só a LIN, Están Ames, Ordes, Lalín e Carballo, que é un concello que ten as dúas características. Señor Crespo, déxeme falar, por favor. Ben, podo aceptar eso, pero non só la LIN, é no marco do Programa Operativo de Crecemento e para cumprir co marco da Directiva da Auga. E non di en ningún sitio do plan que teña que ser solo a edar de la LIN, vale? E de feito, vostedes trouxeron aquí as sabendas, polo que se ve agora, porque vostedes sabían que iban a haber estes investimentos, por exemplo, que se fixeran que se arrasaran, que se fixeran depuradoras, porque antes non se lle pode chamar depuradoras, en Viratús e en Prado. Cando, despois de falar, levamos varios meses con isto, é dicir, isto non empezou onte, e levamos calados con isto por unha razón de respeto institucional á Xunta de Galicia e Augas de Galicia. No. 6 meses colaborando, levamos 6 meses colaborando con a Xunta de Galicia e en total silencio por respeto e lealdade institucional. E aquí por certo, perdona, que foi o que nos pediron. E por certo, de feito viñeron aquí, xa revisaron gran parte da rede de saneamento, foron con Espina e Delfín ver todos estes problemas dos que falamos, por esa concellera dixo do tanque de tormenta, é dicir, por eso máis ou menos xa temos unha idea do que se quere facer. E é certo, a gran parte do investimento terá que ir para dar de la LIN, pero eles entenden que Prado e Viratuse tamén deberían estar. Pero a mí o que me sorprende é que vostede debeu facer, a ver se isto queda calado e non nos enteramos de nada, non se enteran de nada. A ver se pasaba tempo e isto sucedía. Pero entonces por que non o dixeron? Por que non? Non, eu estou falando. En todo caso, a Xunta de Galicia para arreglar o desastre que vostede acaba de manifestar, un desastre que vostedes levaron a cabo tanto na Xunta como no Concello de la LIN. No, que eu estou dicindo que eso está redactado así seguramente porque vostede influenciou. Non lle estou dicindo que non. Ahora,
mire vostede a coincidencia do programa electoral, que eu estou dicindo que sí, que entrou aí por vostede seguramente, vale, pero que tamén lle estou dicindo é que vostede xogou políticamente con eso e estuvo facendo calado, porque vostede si ten que vender algo e xa está algo conseguido, rápido é. Pero aquí, como sabía que isto vai a vender nos concellos. Tamén lle pido agora, tamén lle pido agora unha cousa. Non lle vou pedir nada, digo que poña pau nas rodas, é o que lle vou pedir. Non poña pau nas rodas. Bueno, se me deixa falar, eu estou recoñecendo... Si, non nos ten que explicar o Concello de Lalín. Señor Crespo, débelle molestar moito escoitar o que está escoitando, que non para de interrumpirme. Eu pídolle que eu non lle interrumpín, apetecíame en algún momento a súa intervención, pero non o fixen, vale, non o fixen. Entón, eso estáse descubrindo ahora. Bueno, de todos xeitos, eu vou dicir unha cousa, benvidos esa, porque por fin se vai facer algo. Benvidos esa, que os fondos FEDER se dediquen nestas cuestións tamén a Lalín. E esperemos velo. Creo que está tratando diferentes plans que se van a levar a cabo, está nese proceso. Parecía que se iba a presentar xa o de Lalín, está tardando, non sei, esperemos que non tarde moito. Pasou de ser o primeiro a ser o último. Esperamos que non tarde moito. Eu teño confianza en que sei o que... Non, pero deixe-me dar este dato. O de Lalín non era dos primeiros. Non. Me dixeron que estaba no último ahora, pero bueno. Eu o que pretendo, sei o que... Bueno, aquí estuvo un técnico unhas cuantas ocasións. Pois porque colaboraches ti dando a información ao Concello, sí. Pero ver o que? Si viñeron eles aquí e fomos con eles e percorreron toda a rede. E logo vou dicir unha cousa. Sorpresivamente, por certo, hai pedidas entrevistas co director de Augas de Galicia. Sorpresivamente, contratando, porque nós estábamos moi preocupados co tema da depuración e saneamento, e aparte que ten bastante relación, como vostede sabe, en gran medida, pois co novo contrato da auga. Entonces, como hai o problema con Espina, que lle reclamaban vostedes un millón de euros, aquela reclamación histórica do millón, perderon, sí, pero sí, xa sabe vostede o que vai pasar a final da concesión, que xa lle advertiron a vostedes, hai tempo, xa se falou desto aquí, neste pleno, en máis ocasións. Exacto. Xa sei. Sí, xa sei, pero bueno, vostede sabe cales son destas cousas, se falou moito aquí. Ben, o que quero dicirlle é que tamén, cando fomos contratar unha empresa para estudiar toda a rede de abastecemento no estado no que está, e depuración. Esa mesma empresa é a que traballa con Augas de Galicia para cuestiones de saneamento. Pero neste estudio contemplamos o que vos van facer xa desde a Xunta de Galicia. É dicir, que evidentemente era vos populi, que eso estaba en marcha, vale? Que eso estaba en marcha e que esos fondos foron recibidos. Ora, comunicación oficial ao Concello de Lalín, desde Augas de Galicia, non se lle fixo ningunha, pois, tedela vos. Oficial, con papel. Sí. Non. Era o que faltaba por escoitar, Era o que faltaba por escoitar. Tes un morro inmenso. O técnico de Augas de Galicia pídenos, expresamente pídenos, que se seamos discretos con este tema, que están traballando, Os que non foron tan para comunicarlle aos veciños de Lalín fuchedes vos, que sabíades que existía ese investimento e estivechedes calaos, porque nos enterámonos por unha chamada telefónica do técnico, Sí. No, pero vai dicir o tenente alcalde, non se preocupe, despois xa direi. Bueno, señor Crespo, non sei por que, vamos a ver. Eu no seu lugar faría unha cousa, O que faltaba por escoitar, que estemos nos calaos. Sí, no, bueno, pero eu no seu lugar... O que me faltaba por escoitar é que non estivemos calaos. É o que me faltaba por escoitar. Desde logo, nos calamos porque nos pediron, e por respeto e lealdade institucional. Por certo, o que digo de que non hai comunicación por escrito é certo, vale? Non hai comunicación por escrito. Si chegou no seu goberno non a descoñecemos, pero neste goberno non chegou por escrito. Si que vemos o programa operativo FEDER... Non, porque aprobou... Non, bueno, si solicitado...
non tiñamos a confirmar. Non hai comunicación. Neso estamos de acordo. Veo aquí o técnico. Sí, e nós por necesitamos... Vale. Polo que sabemos son aproximadamente 4,5 millóns de euros. Vale, decir que a dar moito... Sí, 4,5 millóns. Eso te saiu gráfico, Sí, e a parte, bueno, unha vai en redacción de proxectos, vale, decir, unha parte moi importante, non vai todo na execución da depuradora. Entonces, claro, e agora que ademais veñan vostedes aquí a falar de lugares que necesitan saneamento, 25 anos despois, sabendo que non hai conexión en algunhas depuradoras, a verdade é que tamén doe un pouquiño. É dicir, e por que estes e non outros? Por que estes e non outros? Porque veciños pídenos, non xa sei que pediron os veciños, dice Antonio, pero outros veciños tamén pediron outros. Entonces, miren, vostedes en 25 anos, non... Señor Cres, podes ir de interrumpirme porque non me deixa falar. Estáse dando conta que me interrompeu 6 ou 7 veces. Creo que esa está ben, non? Tuvo as súas intervencións, ahora toca a mí. Bueno, ás veces sí, pero tanto creo que non, Pepe. Tanto creo que non. Ben, entón, vir aquí, despois de 25 anos, facendo casi unha deserción nestas políticas, non facendo un plan, eu sempre botei de menos un plan, e parece ser que agora, con todos estes estudios, vamos ter un diagnóstico real da situación, vamos solucionar o problema de Dar, e vamos solucionar o de Prado e o de Viratús. Pero tamén, vou dicir, vale, fixemos a depuradora en Zobra, 60.000 euros, en breve licitarase o saneamento de Zobra, 165.000 euros, vaise facer depuradora, faremos depuradoras, vale? Depuradoras, non decantadoras, elementos que funcionen. Xa sei que en moitos casos non era culpa de vostedes, era que lle traían da Xunta de Galicia. Faremos depuradora próximamente en Vilar do Río, a principios do ano que ven, e seguiremos facendo depuradoras e saneamento, como está acordado neste pleno, por certo, porque os seguintes que están previstos son Cadrón e Votos, vale? Como está neste pleno. Nos que os vecinos non se poñen de acordo, por certo. Pero tamén vostede sabe que facer, e iso é complicado e leva o seu tempo, conseguir por onde pasar un tubo, por onde pasar outro, eso que de verdade leva tempo dunha depuradora, non tanto como ter os cartos, ou non tanto como a veces os permisos sectoriais que a veces tamén son longos, vale? Porque todas as conexións con Aguas de Galicia pois está tardando bastante tempo. Eso tamén non debe de Galicia, porque unha resolución está tardando un mínimo de 6 meses para esta administración, cando non en particular, alrededor de 9 meses, non? Entonces, xa trouxemos unha moción a este pleno reivindicando que houbera máis diligencia. Por lo tanto, eu creo que vostede fixo aquí un exercicio recoñecendo un desastre nas súas políticas de depuración e saneamento de aguas, nas da Xunta de Galicia, e, por outro lado, eu creo que non estuvo ben políticamente pois non comunicar este goberno, cando houve o traspaso de poderes, que existía esta posibilidade. É dicir, vostedes comunicaron, non comunicaron nada, pero, home, as cousas grandes, polo menos contalas, porque si coincide que no seu programa electoral iba plagado de propostas de depuración, de saneamento, e coincide co que os fondos FEDER, por que cando pasan o goberno e saben que hai esa solicitude, non din nada este goberno de que existe esa solicitude nos fondos FEDER e tal. Nos logo empezamos a buscar e si, página 130 do programa operativo FEDER para Galicia, aparece eso. Aparece Lalín, Ames, Carballo e Ordes. Melloras de funcionamento das redes de saneamento que teñen asociadas. Por tanto, creemos que, bueno, que benvidos sesan, noraboa pola súa xestión previa nos anos previos a sair do goberno, lamentar que na oposición cambiara de actitude. Quere decir algo? Adiante. Bueno, as alusións son políticas. Pareceme moi ben que o señor Vilariño absorba a Concellería de Sanidade no pleno doxe. Pareceme moi ben que vostede asuma a Consellería de Celia. Celia é bastante máis lista que vostede neste tema. Asegurollo, non estropea a cousa, fágame caso. Non lle podo dicir máis nada. Non estropeo o tinglao. Deixa Celia, que é máis lista que vostede, porque é unha persona políticamente correcta. E vostede non é tanto. Deixa Celia. Fágame caso. Só lle dou esa recomendación. E non se preocupe, porque, mire, eu fixen o meu traballo cando era alcalde.
Ahora son vostedes, son que non teñen que facer, No, ahora tengo que facer a Xunta de Galicia que ten un fondo FEDER para executar. Igual pensa que cando nos éramos alcaldes que me vían traer as papas á cama. Non. Eu levantaba o cu do niño Os fondos tenos que executar. e corría, mira, eu levantaba o cu do niño e corría por aí todo o que podía correr. Aseguro yo. E conseguironse cousas. Outras lamentablemente non. Pero conseguironse cousas. Entón, mire, eu asegúrolle que sempre se fixeron as cousas o mellor posible entendendo o beneficio dos veciños de Lalín. E mire, non califique de desastre o que había na depuración. É depuración que hai en todo Galicia. Non hai, había, hai. Así é todo Galicia. É todo Galicia. Por lo tanto, a ver se nos centramos. Temos que arar cos bois que temos. O problema de saneamento que ten Lalín, teñeno todos. Todos. As tos das rías teñen ese problema. Entón, eu fagolle esa recomendación de que por parte nosa, si quere unha colaboración, terá, sempre e cando non nos tomen por tolos. Perdón, por parvos, non nos tomen por parvos. E, sobre todo, non nos veñan meter o dedo no ollo. Non, porque, vamos a ver... Ti ahora todo que sea política de dedo no ollo. Todo política de dedo no ollo. Falou Celia, foi correcta, fala vostede e non é correcto. Esa é a diferencia. Esa é a diferencia entre os dous. Porque non deixa a ela que está na súa delegación e faino razonablemente ben a hora que ten que ver co Partido Popular. Fágame caso. Fágame caso. Moitas gracias, E se non mo quere facer, ala usted. Moitas gracias, señor Crespo. Eu vou dicir unha cousa. Se fose ao revés, Dios mío. Vou a ser correcto absolutamente con vostede en este tema, pero dicindo algunhas cousas claras, porque non quero abrir outro frente de batalla con vostedes. A min un día chégame a concelleira Celia e Miguel Medela, se non me equivoco, foron os dous, no meu despacho, e dime, oye, acábanos de chamar da Xunta de Galicia, que temos X persoas, non vou dicir aquí no pleno, pero de Aguas de Galicia, que temos aí unha cantidade de millóns precisamente... Non temos, ten a Xunta de Galicia. Escoiten. Puntualice. Para utilizar o Concello de Lalín, en cuestión de saneamento. No que diga a Xunta. Sí, citado pola Xunta. Veña, da Xunta, sí. Da mesma que vostede recoñece o seu traballo en políticas de saneamentos, desa mesma. Vale, e vou intentar ser correcto. Entón, digolle, pero de que me falas? E di, vai vir este señor, non sei se dixo 2 días despois, tal, aquí a comentarnos. Despois desta reunión, hai meses, eu na radio dixen, temos un posible investimento potente para o Concello de Lalín, que xa falaremos algún día. Entón, comunícanos que temos unha cantidad, primeiro era unha, pero despois, posteriormente, eran 4,5 millóns de euros, precisamente, sobre todo, centrado en cuestións de depuradoras. E, claro, a min había cousas que me sorprendían. Eu dicía a Celia, pero isto o Partido Popular teno que saber, sí ou sí. Porque, como di o señor Crespo, el deixou amigos en moitos sitios e sorprenderíame con un investimento tan potente para Lalín que o señor Crespo non o coñecese. Tan potente? Bueno, Pois tiña que ser máis do doble, pero tan potente, eso é a muela do cabo. Pero vostede que non ten nin interés... Mire, vostede non ten nin idea do que costan as cousas, de verdad. Sabe canto costa a depuradora central de Lalín se a facemos ben? Estou sendo correcto, por favor, déxeme continuar. Eu dixenlle, non o podo creer, é dicir, que o Partido Popular non nos teña comunicado que hai esta posibilidade, porque a xestionaron eles, pareceme de un punto de vista político absolutamente increíble e un escándalo. Foron as miñas palabras, non? Entón eu partía da base, e digo yo con absoluta sinceridade, que polo que sexa, a Xunta estaba traballando con isto, pero que o grupo do Partido Popular de Lalín, pois polo que sexa non tiña comunicación. Agora tópome no pleno con que é un dos pais da idea, por así decirlo, que compartimos os criterios e os argumentos que vostede está dicindo e que non existe en 2 anos de goberno, que eu saiba, nin en hemerotecas, nin en plenos, nin nada, un só comentario ou comunicación de que había esta posibilidade. Se me estou equivocando en algo, corríxeme. Ningún comentario de que había esta posibilidade de 4,5 millóns de euros para os veciños de Lalín de fondos europeos. Non se nos dixo absolutamente nada. Estiven repasando hemerotecas, estivemos repasando actas de plenos, nunca se comentou absolutamente nada desto, dun investimento, vostede di que pouco. A min pareceme, polo menos, un inicio potente para estas cousas. E nos plenos pedindo que con fondos propios ou do plan de concellos fagamos actuacións que están contempladas precisamente con estes fondos. Hai algo que non encaixa.
Eu négome a creer, escoita ben o que vou decir, porque non quero decir nada que lles fira, porque non é a miña intención, pero négome a creer que estaban intentando que recursos propios se detraesen de poder facer outras cousas cando hai estos fondos europeos precisamente para cuestións de depuradoras. Négome a creerlo, porque isto para mí sería alucinante. Eu non creo iso de vostede, que quede ben claro. Non creo iso de vostede, pero hai pezas que non encaixan. É certo que no seu programa electoral, que eu repasei, o seu programa estrela eran os saneamentos. Isto é absolutamente certo. Pero que encaixa todo. Tiñan os 4,5 millóns por un lado. O tema dos saneamentos. Non nos comunican absolutamente nada. Aquí hai algo que falla. Aquí hai algo que falla. O señor concelleiro non ha escrito pedindo que xa estivemos cos veciños alí en Ateán, que nos acaban de poñer de acordo en como queren que encede terreos, que non. En Cadrón non foi ninguna moeda, sino decir por donde queren que empecemos dos 3 lugares. Decidiron que fora polo lugar de Cadrón. Non era ningún sorteo, nin moitísimo menos. Pero, bueno, eu entendo que cada un ten as súas paranoias. Eso non pasa nada. Pero sorpréndeme extremadamente esta cuestión. Estou dicindo con todo respeto e non os estou acusando de nada, que quede ben claro. Pero hai pezas que aquí non encaixan. Hai pezas aquí que non encaixan, que nos están pedindo que mobilicemos fondos da Deputación para as depuradoras que están contempladas en eses plans europeus, é unha cousa cando menos extraña. Pero non ve como non se entera. Bueno, non, si me estou enterando porque estamos falando da de Vilatuxe. Bueno, moi ben. O que estou dicindo é que aquí nunca... Siga por aí, siga por aí. No, estou sendo respetuoso, creo. Estou sendo respetuoso. Siga por aí. Estou sendo respetuoso. O que lle pida que se documente un pouco. O que estou dicindo é que aquí nin vostede, nin ningún do seu grupo, nin ningún do seu partido comunicou que había estes fondos, según vostede, xestionados por vostede. Dixo agora, que eu non o sabía. Que nos chama un día da Xunta de Galicia un técnico importante de Aguas de Galicia. Creo que é un técnico importante, se non me equivoco, porque eu non o trato. E nos di isto e nos sorprende. Hai algo que non encaixa. O único que quero ahora que se activen e que podamos solucionar este tipo de cuestións. Espero que se active o antes posible. Seguramente non chegue, como di vostede, porque será máis ducho na materia que min, en esta materia en concreto. Non lle digo que non. E Celia ainda máis. Pero hai algo que políticamente non encaixa. E estou seguro que non é nada de ocultación, porque o escándalo sería maiúsculo. Estou seguro que non é ocultación, quede ben claro. Que se figure, por favor, nas atas do pleno, que deixo ben claro que estou seguro que non é así, porque do contrario o escándalo sería maiúsculo. Negarlle esta comunicación aos veciños e veciñas de Alín. E insisto, estou seguro que non é certo, vale, porque hasta aí podíamos chegar. Algo falla en esta cadea de información entre vostedes, a Xunta de Galicia e o actual goberno. Algo fallou, non sei que foi, pero, dende logo, vostedes nunca comunicaron este tema, e iso é así, é evidente. E creo que fun absolutamente respetuoso. Se quere decir algo por alusións, con moito gusto. Sí, claro. Con moito gusto. Miren, vostedes realmente saben o que teñen entre maus este Concello? Estamos reuníndonos con eles hai 6... Mira, para aclararlo, hai 6 meses que estamos traballando... Solo un inciso e pregolle disculpas. Pregolle disculpas de verdade. 6 meses traballando en este tema. Os técnicos de Aguas de Galicia pedínonos absoluta discreción con esta cuestión porque, bueno, vou a ler hasta aí, pedínonos, porque logo a política está polo medio ás veces, vou non deixar caer así, pedíndonos discreción con este tema. Nos traballando con eles en este tema, informándonos casi semana a semana de como evoluciona este plan. Quero dicir que informados estamos, e sobre todo, evidentemente, a que máis sabe deste tema aquí que é a concelleira, que é a que ten que estar. Celia, estou dicindo algo que non se corresponda coa realidade? É así, non? Podo intervir ou vai-me quitar a palabra, darme a cando quere? Non, eu dou ya o que quere. Deme pola alusión. Quixen aclarar, de acordo? Vostede non é o concelleiro de Medio Ambiente e non sabe desto nada. Sabe algo, Celia. Mire, o que me asusto é o da incapacidade manifesta deste goberno a hora de facer as cousas. Mire, eu tive a responsabilidade cando era alcalde de pedilo e de presionar para que nos meteran no paquete. Foi a Europa e volveu, e cando volve, eu non son alcalde, o alcalde é vostede. Estamos de coña ou que? A quen o teñen que comunicar? A vostede ou a min? E vostede sabía ou non? Posteriormente a vostedes. Posteriormente a nós? Sí, posteriormente a vostedes. Cando un día, nun acto, me topa unha persona e me di: Crespo, por fin
vas conseguir aquel tema. De que me falas? Taches do reequilibrio, de tal, acordas a historia esa que tivéramos, aquel rifirrafe que tuveramos, non co actual director de Augas, co anterior. E mire unha cousa, vostedes sabían, e non dixeron nada, pero a mí dame igual, que digan que non. Porque nos pediu a Xunta que non dixeron nada. Como queres que te diga? A Xunta. Perdón, Aguas de Galicia pediunos discreción e traballar en este tema. Dixémolo 4 veces. Vale, moi ben. 4 veces. Entón eu xa non entendo nada. Porque dixo Nicolás que non tiña ninguna comunicación oficial. A ver, aquí viñeron aquí. Vostedes viñeron aquí. Non hai ninguna comunicación por escrito. Non hai. Estiveche descalando co tema, por iso hai tempo. Ti comentaches algunha vez, perdón, pide o registro de entrada do Concello. Comentaches algunha vez que había esa petición de fondos europeos. Ao final a la voz. Vos xugades así que a Xunta de Galicia. Ao final a la voz. Vos xugades ser trileros que a Xunta de Galicia. Pero se estamos dicindo que estamos de acordo, perdón. Como queiras. Estamos de Galicia é unha mentirosa. Non metas a Xunta de Galicia no tema, porque estamos dicindo que estamos colaborando con eles e traballando ben con eles. Pero é unha mentirosa porque non vos comunicou oficialmente eso. A Xunta sí, que non o comunicou, erades vos que o sabíades. A Xunta chamounos un día. Bueno, realmente que volva a contar a historia. Patético. O sea que nós somos que non temos que comunicar. Pero quen goberna aquí? É que vostedes, pero temos que lle quitar as... Pero nós temos que lle quitar as castañas do lume a vostedes. Acabo de decir que a Xunta nos comunica cando nos chama este técnico. Mire, é xeito. No, dúas cousas. Eu remato. Sí, pero distorsionar a realidade. Pero remato a miña intervención. A Xunta comunicounos e de xeito moi constructivo. Comunicounos e de xeito moi constructivo este tema e estamos traballando moi ben coa Xunta. Non estamos metendo ningún dedo no outro. Vale, ala vostedes. Vostedes fagan así. Que estamos dicindo mal da Xunta? Vale, que está moi ben. Si para vostede é correcto, para min tamén. Nada estamos dicindo mal da Xunta. Si para vostede é correcto, para min tamén. Que dixe mal da Xunta? O sea que eu tiña que ser o que o anunciara. No, bueno, me. Tiña que ser o que o anunciara. Perdóname. Ti sigue co viveiro de empresas. Quen viría a vostede se eu fago o anuncio? Quen viría a vostede o día seguinte convocar unha roda de prensa e falar da falta de respeto institucional da Xunta de Galicia que me comunica a min antes que a vostede? Pois que sepa que non me comunicaron a min antes que a vostede. Comunicaron despois. Poucos días, pero despois. Pois agora o que pensaba xa penso outra cousa. Eu creo que sí que estaban intentando facer política para que non nos enteráramos desto. Agora non o pensaba, pero... Mire, se vostede quere xugar desa maneira, ala vostede. Pero estou dicindo que eu confiaba... Ala vostede. No, bueno, ala vostede. Ala vostede. Ben, creo que o tema está suficientemente debatido. Nós imos seguir metendo mocións do que nos pidan os veciños. Vostedes se queren fagan e se queren non. É dicir, como facían vostedes. Cando vostedes eran a oposición e viñan aquí un grupo de veciños reclamarlle tal cousa ou tal, vostedes traían unha moción. Nós como goberno votaban a favor ou en contra. Non é ningún... Non lle queremos meter un dedo nun ollo. Na moción estamos de acordo. Mire, nós metemos estes lugares porque viñeron falar connosco. Se veñen falar de outros lugares, ímonos seguir metendo. Que coa moción estamos de acordo. E vostedes falan, se queren non o fagan. Pero que non lles parezca mal que nos pidamos saneamentos porque imos seguir pedindo... Pero que parece mal, que nos parece ben, que imos votar a favor. Pero dicen vostedes que porque pedimos estes sitios e non outros. Porque non lo di a xente. Así de sencillo. Porque están tanto sin facer, é a miña pregunta, en 25 anos. Pero claro que están sin facer, pero se estuveran feitos, mire, se estuveran feitos, cambiaba o conto, entende? Porque nos puxemos no noso programa dunha maneira estelar este asunto. Sabe por que o puxemos? Puxémolo porque nós contábamos facer un informe, perdón, un esforzo inversor importante nesa materia, non por outra cousa. Viría da Xunta de Galicia, viría da Diputación, que non está vindo, viría de fondos propios, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, con esa idea, porque nós porque puxamos eso no noso programa electoral? Precisamente porque era unha IVA das que tiñamos, senón non o propoñeríamos. Son unha pregunta para rematar este debate. Tiñan cuantificado todo isto que leva no programa electoral? Pregunto, non teñen por qué. Digo, tiñan cuantificado canto valían todos estes saneamentos que anunciaron? Sí ou non? Ni no temos cuantificado, nin nós, nin no teñen vostedes, nin no poden ter. Vale? Nós non o temos. Bueno, nos puxemos como programa estrella. É dicir, hasta onde podía chegar non sabíamos. O sea, non sabían. Podía chegar a total... E saben, mire, eso sin facer os proxectos non se sabe. Isto non o sabía, pero estou de acordo. Porque hai que contar cunha cousa. Segunda pregunta. Hai que contar con Aguas de Galicia, porque ao mellor onde contar facer algunha depuradora por non che autorizan. Exacto. Estamos de acordo. E punto 2, de todos estes que estiveron traballando estes días
en función das peticións dos veciños, que compartimos e imos votar a favor, teñen cuantificadas aproximadamente canto pode valer eso? Digo, porque se temos que quitar dunha parte, ao mellor queda outras partes moi importantes sin poder facer. Non, digo, pero mire, queríamos recortar a solución... Ou ibanlle subir os impostos aos veciños. Perdón, unha cousa. Ou ibanlle subir os impostos... Estaba facendo unha pregunta, responde. A ver, acaba a pregunta. Fágame a pregunta, por favor. É que non acabei a pregunta. Por fágame. Ou quizáis ibanlle a subir os impostos aos veciños para poder facer fronte a isto. Vostede dígame a pregunta cale. A pregunta é se teñen cuantificado isto que están pedindo hoxe e se na súa política de sumidoiros teñen pensado subir os impostos para facer fronte a cuantías millonarias como as que vostedes e nós sabemos que consta todo eso. Esa é a pregunta. A resposta é cuantificado sin ter os proxectos non o pode ter nin nós nin ninguén. Segundo, obviamente, nas depuradoras Auga de Galicia ten que dar o ok, co cal, ao mellor ti non te contas facer unha depuradora, o teu técnico, resulta que a Auga de Galicia non che autoriza, tens que ir a outro sitio. É certo. Vale, por lo tanto, eso non se sabe porque depende dos bombeos que haxa que facer, etc. Segundo, hai que ver un plan de economicidade porque no seu momento, cando nós tiñamos a depuradora de Votos, eu recórdome que pelexei ca Xunta de Galicia que me fixeran un bombeo desde Votos unha boa bombeo e que bombearan a central, que bombearan aquí a Don Ramiro e que fora por decantación patal. Ese é o que queríamos nós. A Xunta de Galicia dice, non, mellor facer a depuradora de Votos. Ao final, tiñe eu razón, desgraciadamente, porque agora tiríamos unha sola depuradora que habría que dimensionala máis e punto. Entón, mire, sobre o tema de depuración, eu non lle podo admitir a vostedes que digan que non nos preocupamos. Sí que nos preocupamos, ou se non eu iba a facer a xestión que fixen. Non, eu sabía que era unha eiva, pero por que o fixemos? Pero cando dixemos que non se preocuparan ustedes? Eu voulle dicir, non dixemos eso. As cousas cuantifícanse en cartos. Mire, non se quere non temos incumbinte en facer unha valoración aproximada. Non, eso ten que facer os técnicos. Digo se xa teñen ou non. Aproximada, non temos. Nós non a temos. Mire, iso é tan sencillo como que vostedes, se o queren facer, se senten con nós e nos digan, estes son os cartos que temos. Non estamos pedindo que fagan un crédito, estes son os cartos que temos do plan concellos, do que veña de tal. Aceptado. Sentámonos. Oiga, mira, non entran esas todas, pois habrá que priorizar. Aceptado. Pero o que digo é que, porque eu non lle estou pedindo que suban os impostos ni moito menos, simplemente lle digo... É que non imos facer, pero, escoíteme, simplemente lle estou pedindo que a ver, ás veces hai prioridades, é dicir, vostedes, ao mellor, eu non metiría tanto en francachelas e orgías políticas e metiría máis en saneamento. Claro, eu o mellor non tería un concello de 16 millóns de euros e tería todo o saneamento no rural, cada un co seu. De acordo. Cada un co seu. Non se equivoque, porque sabe unha cousa, as subvencións que viñeron... Os 50 millóns de pesetas eses, Si eres capaz de predicar eso, fora con eso xa aquí. O Concello, que as dificultades que tuvo, sabe vostede que recibimos un montón de subvencións que se non fora pouco non la darían. Ou é... A ver, non me faca demagoxa, que agora está gobernando. A ver, o Concello recibimos un montón de cartos de outras administracións. A ver, non vamos a ese debate. Si non fora para o Concello, vostedes creen que non o darían? A ver, si non fora... Que lle digo ao seu... Vamos a rematar e vamos a votar, porque senón isto é eterno. Ao seu ofrecemento de sentarnos a mirar isto, dígolle que sí. A ver, respóndame unha cousa. O Concello de Lalín, que máis ou menos casi máis da mitad do que custou o trouxemos de outras administracións, si eso, en vez de pedirlo para o Concello, pediremos para outra cousa, daríanolo, sí ou non. Daronlo para o Concello. Por lo tanto, cando falan de 13 millóns de euros, vostedes sempre están intentando facerlle ver ao veciño de Lalín que o Concello de Lalín gastou 13 millóns de euros no Concello. Esa é mentira. O Concello de Lalín sí que ao mellor outros cartos que tiñan que estar aquí metidos na Xunta de Galicia. Non foron cartos públicos todos? Sí. Sí. Punto 1. E punto 2. O Concello de Lalín a día de hoxe sigue pagando importantes... Pero vamos a ver. Perdón, importantes créditos con xuros aproximadamente 100.000 euros ao ano en eso, importantes non, créditos sí, importantes non. Eu só lle digo que o Concello de Lalín recibeu unha serie de subvencións para facelo, que se non fora pola Casa Consistorial, usted non se dá conta que había un plan na Xunta que se chamaba Concellos Novos para Galicia, ao que nós nos suscribimos e que Palmou nos dera daquelas de entrada, antes de empezar o proxecto, 1 millón de euros. E logo despois... Ahora ven que presumen del, si vostedes teñen un morro que o pisa. Ahora ven que presumen del. Ao que vou. Se que veran sin facer o Concello e o Lalín Arena, que tanto criticaron, a ver que facían agora. Remato este tema a ver onde metían a xente con dúas cos temas deportivos. Señor Teniente Alcalde, o que meten no Lalín Arena, a ver se metían no vello. Remato este tema con dúas cousas. É moi fácil. Con dúas cousas. Moi fácil predicar, é moi difícil dar. Por favor, respéteme un pouco, por favor, que eu creo que estou sendo todo o debate, todo o pleno moi correcto con usted, vale? Dúas cousas. Gustaríanos
que polo miúdo, se nos podían aclarar esta cuestión dos 4 millóns, dende cando saben como foian as xestións, para nós utilizalo mellor e poder poñelos xunto coa Xunta a traballar máis aínda con isto, unha aclaración se é posible, de acordo? Se é posible, e non estamos acusando de nada, que quede ben claro. E punto segundo, eu tomolle a luva, o guante, e aceptamos sentarnos con vostedes para mirar os custes desto según nos acaban de ofrecer, para ver que se pode facer e que non. Mire, con respecto ás mocións, primeiro, dicirlle que a subvención que veu de Europa soupémola despois de vostedes. Punto primeiro, vale? Despois de vostedes. Eso non quere ninguén. Vale, bueno, pues moi ben, vale, despois de vostedes. Pero que non quere ninguén. Bueno, a ver, pero usted pregúntame e que quere, que lle responda o que usted lle dá. Non, responderei o que queira eu. Non. Entón, mire, non. Soupémolo despois de vostede. Dame igual que me crea que non. Sí que soupémolo despois de vostede. E foi froito dunha casualidade que a min me dixeron que había iso, motivo polo que despois preguntei, vale? Punto primeiro. Aclarar o segundo. Nos pedimos esta serie de mocións, pero vostede o que non pode é dicir que se quere sentar con nosco ca boca grande. Se o ofrecemento foi vosso. É ca pequena, sí, pero despois fan o plan concello e ya nos mocións pasanos polo forro. Bueno, vale, pues entende? Entón, sabe que é sentarse con nosco? Sentarse con nosco non é sentarse con nosco, é máis que o concelleiro non é escrito solo para os remanentes, porque necesitan do noso voto. Sentarse con nosco é sentarse para os remanentes, é máis para o plan concello. E sei o que é sentarse con nosco. O concelleiro non é escrito, non nos bueno, sentamos. Parece que a nos que nos quere dar os huesos e vostede come la carne. No, políticamente falando, digo que ofrecemento. Mire, si vostede quere come la carne políticamente falando, e nosos osos non estamos dispostos. Se yo digo así, non estamos dispostos. Pero non se contradiga dicindo que ofrecemos tales, parece que non. Pois é non, non pasa nada. Pero non é non, é que non nos chulee, mire, é que eu estou lle dicindo, mire, se vostede o que quere é sentarse con nosco, para decir, este é o que hai, como podemos facer, é unha cousa. Se vostede agarra, é onde necesita do noso voto, como son os remanentes, non lle queda máis remedio que facernos caso. E despois no plan concellos, que non necesitan do noso voto, por certo, que aínda non enterrei a hacha de guerra no do plan concellos, porque os informes do concello, eso de que non son vinculantes, indo oímos ver. Os informes de pleno, que non son vinculantes sobre a Xunta de Goberno, indo oímos ver. Indo oímos ver, non se preocupe. Eu heime documentar. Estoume documentando, mellor dito, que pasa que non teño as vías que tiña antes. Pero sí me están traballando no tema e preguntándome se un acordo plenario ten que influir sobre un asunto da Xunta de Goberno. Pero o que quero dicir é, a ver, vostede para sentarse con nosco, señor Cuíña, necesita ser leal con nosco. E sabe que ser leal? Ser leal é que, se necesita do voto noso para o plan de saneamentos, perdón, para o plan de remanentes, séntase con nosco porque non lle queda outra. E cando digo con nosco, refírome non só ao Grupo Popular, sino me refiro ao concelleiro non escrito, porque ele é chave, que irámolo ou non é chave. E séntase con nosco ou con el. E logo despois, cando é un tema de Xunta de Goberno, nos enteramos pola prensa. Iso non é lealtade política. Se usted xoga desa maneira, digolle que non. Así non nos sentamos. Bueno, quédanos claro. Sentámonos para todo ou para nada. Procedemos á votación de... Outra cousa, os incumplimentos pactados no seu día, tanto de pistas como de... As pistas non están... Pero non estamos facendo pistas, estamos facendo, hoxe mesmo estamos facendo en Maceira, por exemplo, estas pistas. Hombre, do aire non caen, hai que traballar, e as máquinas están o que están. Ou hai unha diferencia. Ao mellor Antonio podeme contar, por exemplo, nos últimos 6 anos, cantas pistas fixeches como a que estamos facendo ahora en Maceira ou en Navallo con Zahorra? Moitas. Sí. Estás seguro? Seguro. Vale. Non digo bacheos. Segurísimo ademais. Non digo bacheos. Perdón, queres... Non, que nos metíamos aglomerado, que tirábamos... Sí. Perdón, quere unha relación... Que eu falo cos que traballan, ofrezcolle unha cousa. Quere unha relación das que nos fixemos no último mandato? Sí. Quere? Bueno, non. Bueno, eu doulla. Que eu falo cos traballadores. No, doulla e compare. Se topa algo mellor, compre. Estamos facendo, por exemplo, historias eu seguro que unha relación as de Maceira. Se vostede quere damoslle unha relación unha feita no último mandato... Sí, unha que estamos facendo con Zahorra, como sabe, e que antes se facía con Terra Negra, e que tan pronto chovía un pouco xa... Pero ahora estamos facendo con Zahorra, por exemplo. Unha pista moi importante. Terán que facer, Claro. Usted sabrá que primeiro, antes de chegar ao show, houve que lle meter pedra. Sí. Xa me contan. E xa vin como estaba a pista. E xa vin como estaba a pista tamén. Pero bueno, entendo que isto non ten maior importancia, tampouco. Votos... No, sí. Son acordos que... Pero estámoslo facendo, Antonio. Onte mesmo Maceira. É das da que peiches ti. Pero fala que usted... Levamos un ano. Como diría o señor Crespo, podo meter un petardo no cu aos traballadores da Mancomunidade. Pode ser, pero...
Dende que entraron non paramos de facer pistas. E a ti constache ademais, constache. Porque preguntas e contéstanche. Vale, veña. Votos a favor da moción? Non, xa pasaron os 2 turnos. Estou mandando votos a favor. Eu quero falar. Tes turno de rúa. Pero quero falar. Non, que quero falar. Señor secretario, pasou o meu turno. Seguinte punto. Pasaches os 2 turnos. Pero como? Sí, eu entendo que... Non, quero falar. Bueno, fala, veña. Fala, non vou falar. Claro. Mira, para representarse a un mismo, aquí estou, pero estou representando aos veciños de Cadrón, aos de veciños de Votos, aos músicos, a moitísima xente que mira pola súa sanidade, por eso. Eu sí que me represento a mí mismo, represento a mí mismo, e puxemos no debate político os saneamentos. Agora mesmo, antes de votar esta moción, está votada a moción ou non está votada a moción, señor secretario? Vamos a ver, eu non tomei nota, pero aquí hai un regulamento de sesións que habrá que aplicar alguna vez. Pero se non me dá a palabra, non me dá a palabra, entonces... Cando... Bueno, señor secretario, que toma a palabra o concelleiro non ha escrito e logo votamos que non está votado. Veña. Bueno, por xa está. Estamos falando do aire, non da moción. Eu quero repetir que fago un compromiso que quede en acta en pleno que ante calquera acordo plenario que o PP ou calquera veciño decida ir a contencioso administrativo, eu deixarei a miña asignación mensual para que se loiten porque se cumplan os acordos plenarios, porque non confío para nada na palabra deste goberno. E, ademais, quero enfatizar que para nada se fala dos alcantarillados como termo integral. Primeiro vamos a facer as cousas integralmente e pronunciarnos públicamente. Queremos para Votos e para Cadrón o alcantarillado integral. E creo que, dado que houve unha temporalidade na sucesión dos feitos, poden ser que esas parroquias sean as primeiras en ter ese alcantarillado integral. Eu, obviamente, vendo para onde pido o PP, pois eu tamén quero pedir para outros sitios. E non sei se é o momento oportuno agora ou vai ser facendo unha moción que probablemente rexistrarei hoxe pola tarde, dame igual. Porque sí que me parece de primeirísima necesidade que se desenrolen os alcantarillados. Reitero, si somos quen de pedir folla de ruta para cousas tan intrascendentes que non temos nos competencias delas, pero sí que exigimos folla de ruta para a Xunta, eu tamén quero folla de ruta para os sumideiros e para o alcantarillado de la Lí. Quero que digan temporalmente que é o que van facer, e que non nos veñan aquí a mentir, porque non poden chegar a Cadrón dicindo, eu non me podo fiar de vostedes, cando foron a Votos e dixeron, agora xa os teño convencidos porque o 100% dos veciños non teñen o apoio. Non, mentira. Aquí hai que levar o debate onde hai que levalo. Cando unha cousa se complica, porque se pode enquistar e se complica, que hai cousas que se enquistan, pois aquí os nosos representantes políticos teñen que asumir todas as súas competencias e todo o seu poder. E se hai que expropiar, exprópiese aquí, alá ou donde sea. Entón, vostedes son os que teñen que velar polos intereses da maioría dos veciños. Se un veciño ou calquera persona decide que non quere ir hacia adiante en certas condicións que poidan poñer vostedes, porque vostedes condicionan a xente e meten embarran o discurso para probablemente crear ese conflito. Entonces, aquí non, aquí hai que exixir que se expropie segundo o técnico considere que esa obra é mellor máis óptima nese informe que se faga técnicamente. Por lo tanto, vamos máis alá, imos pedir esa mesma cousa, expropiar, se se trata do caso, e pedimos os... É moi comunista, Vostedes son os primeiros, e voume calmar, que cando falamos do cemiterio, cando falamos do Camposanco, aí sí que se fala de expropiacións. E vostede non me fale de expropiacións, porque para expropiar, creo que en la lei xa houve alguén que expropiou de carallo. Se queremos, despois din que non queremos meter no debate político ás familias. Queremos falar de expropiacións. Falamos de expropiacións. Ese señor, no seu momento, tuvo que decir que el velaba polos intereses do povo cando defendía o que daba o xustiprecio en Madrid. Paréceme unha aberración. Aquí os procesos están porque están, vostede faga o que queira e deixe de facer. Vostedes expropien ou non expropien, pero a lei está para usala. Entón, si seguimos falando desto, non é o momento de certas obras. Aquí neste pleno jactádevos e falades todos de que a ver que retiramos, que retiramos. O único que dixo que retiramos das obras do Concello neste momento foi o concelleiro non adscrito e temos a oportunidade de axudarme
nesta intención. Si aí hai 300.000 euros, non? Pois con eses 300.000 euros eu vou propoñer que quero que se fagan, e anuncio, se non é agora, anuncio que se sean inminentemente xa para o alcantariado de Vilanova e da Xesta. E vou decir os lugares todos e esta mesma tarde vou facer esa moción. E esos son solucións. Eso é volver á política, é facer volver á política dos compromisos que vostedes fixeron. Entón, se non o meto agora, meto á tarde. Dame igual. E despois votade como que irades. Sorteo. Como que non é sorteo? Sí que se xenerou desconfianza. Ahora, vámonos a calmar. Que máis dá quen carallo se enterara antes dos cartos de onde veñen? Se os fai a Xunta? Bueno, pois fainos a Xunta. Se fai o Goberno, fainos o Goberno. Aquí falouse de que estaba publicado eso no DOGA. Pódenme informar que día se publicou eso no DOGA? Eso sí que interesa. Pódenme informar se esa publicación de DOGA é anterior á declaración que houve neste pleno de que están informados desde fai 6 meses. Cando foi publicado eso no pleno? Cando foi? Alguén o sabe? Alguén o sabe? É anterior a eses 6 meses? Eso sí que sería peligroso. Eso sí que sería peligroso que vostedes publicaran no DOGA e pasaran 2 meses e non leran eso. Pero bueno, como non o sei, deixo caer eso no aire. Gracias. No, quero seguir falando. Vaime recortar vostede os meus dereitos como concelleiro? Vai saltarse vostede as leyes porque lle saltan as narices? Pido yo ao PP apoio para intentar que se cumplan as leyes, tamén os acordos plenarios. Pídevos ese apoio. E se calquera persona decide meter un contencioso administrativo, pídevos ese apoio. E o gallá que isto que metemos no debate político de que o pleno sea vinculatorio ou poida controlar a Xunta de Goberno local, o gallá que poida ser eso. E aí tenemos que facer un pleno extraordinario e ver moitas cousas que se están incumplindo, porque hai moitos acordos plenarios incumplidos. Sí que sei no que retiraría cousas. Retiraría cousas do cocido do orgullo. Retiraría cousas desa rotonda, de parques que se fan que non fan falta para nada. Retiraría dos arranxos de locais sociais que están en óptimas condicións. Retiraría de estos palcos, que, claro, facemos palcos por 60.000 euros do plan Concellos, pero en Moimenta gastamos 11.000 euros aí pon os rapaces que están estudiando. Eses son os recortes que hai que facer. Poñer no debate político e representar a xente. Sí, señor Cuíña, este concelleiro representa a sí mismo e representa a 40 nenos que están en Moimenta con 11.000 euros nada máis en fronte a 60.000 que están en 2 palcos que a ver quen vai tocar neses palcos. Procedemos a votación, votos a favor. Seguinte punto. Bueno, diarrea mental. Xa sei, pero... Paco, eres ti. Se está ben de paseo, a das esteira. Punto número 10. Moción do Partido Popular para ampliación e modernización do servicio de abastecimento e saneamento e mellora das beirarrúas e reacondicionamento da calzada da Rúa Esteira. Esta moción ben motivada porque no seu día eu obviamente non houbéramos feito se unha rúa como esta, unha rúa pequena que debe ter, eu calculo que 150 metros en L, a houberan metido vostedes en 2 anos e medio que levan gobernando, pero non a meteron, motivo polo que ven hoxe aquí. E digo por o qué? Porque no seu momento, cando se fixo a reparación integral de Cidade Xardín, saben vostedes que foi un anaco deste casco que naceu dunha situación urbanística francamente mellorable, donde o saneamento que había feito e mala traída de augas estaba nunhas condicións deplorables, donde a traída de augas viña por tuberías, a auga sanitaria, viña por tuberías de fibrocemento, que saben vostedes que ten amianto, donde o saneamento había tubos que tiñan 25 centímetros, entón fixemos un plan. Fixemos un plan para a cidade de Xardín en xeral e máis os seus aledaños. Que ocorre que este plan non chegou para todo. Non chegou para todo porque era dun fondo destes planes que agora se chaman Plan Concellos, pero eran os planes de obras e servicios que nos poñía a disposición a Diputación e non chegou de todo. Total, que fixemos 2 fases da cidade de Xardín,
arreglamos as tuberías, arreglamos o alcantarillado, as tuberías de auga sanitaria, fixemos as aceras novas, botamos unha capa de aglomerado e máis puxemos unhas luminarias novas. Obviamente, como non chegaba para todo, pois corríamos o risco de meter unha parte e logo outra que quedara a medio facer. Motivo polo que preferimos facer, pois eso, 3 fases. Fixemos unha primeira fase, fixemos unha segunda e quedaba unha terceira. Esa terceira quedaba sin facer, pois perdemos o goberno. Por lo tanto, nós non podemos facer esta actuación porque perdemos o goberno. Ben, nada máis perder o goberno, os veciños da Rúa Xasteira, algúns deles, falaron comigo, bastantes, máis do que vostede pensa. Si ven por onde penso que ven, asegúrolle que máis, asegúrolle que máis. Aínda que a vostedes lle parezca que non, porque algún ten parentesco con certa persoa. Non, tamén veu falar comigo. Ese que ten parentesco con esa persoa, tamén veu falar comigo. Entón, bueno, eu lóxicamente dixenlle que o sentía moito, que nos agora non podíamos facelo, porque non gobernábamos, que era un compromiso do Partido Popular, é certo, era un compromiso, pero perder o goberno non podíamos facer. Total, que lle recomendei que viñeran falar con vostedes. E así o fixeron. E viñeron falar con vostedes, e incluso creo recordar que o señor Cuiña foi por ali, e incluso pois en tono tan vacilón como sole utilizar el de cando en vez, e dixo, Concho, e os vosos non vos fixeron este saneamento. Pois non, non o fixeron. Pode ser que dixera, sí. Pode ser. Dice, pois non o fixeron. Bueno, pois eu comprométome en 3 meses a virvos dar unha explicación e dicírvolo cando vos lo vou facer. Desto fai un ano e pico. Eso é a segunda parte xa non é certo. Bueno, vale. Eso é a segunda parte. En 3 meses, ademais. Eu digo, sí, además, dixo vostede sabe que lle gustaba moito poñer datas. Ahora, como vai levando nos fuciños, creo que xa non pon tantas datas, pero antes poñía datas para pasado mañá. Quero dicir que non dá cumplido como non dan cumplido. Dicir, poñer datas sempre ten ese risco. En 3 meses non dixe na vida. Bueno, eu remato rápido. O resumen, que eu mandei nos vir aquí para que fixeran eso que me parecía de xusticia, porque nós non estábamos gobernando. Eles viñeron aquí, falaron con vostedes foron ali, viron aquilo, vostede dixo que iso que facía, como que han dido xe pa mañá, despois de vacilalos un pouco e dicirlle, logo os vosos abandonaronvos, etcétera. Despois desa consabida retaila que todos coñecemos, pois díxolle que en 3 meses que estaba feito. Motivo porque pasaron 3 meses, motivo polo que pasaron... A ver... E eu a eles estou dicindo de coña tamén. Veña, adiante, veña, fillos. Ben. Eu non dixen nomes, Eu resumen. Vou a resumen para que dure un pouco hermocioso. A ver, o tema é tan sinxelo como que esperaron 3 meses... Perdón. Esperaron 3 meses, nada. Esperaron 6 meses, nada. Esperaron 9 meses, nada. Cando esperaron 9 meses, un día toparonme na rúa e me dixeron, oye, fixemos o que ti non mandaches, fomos falar co alcalde e pasou isto. Bueno, eu dixen, eu se queredes, fago unha moción e a moción para preparar esta rúa, se o concelleiro nun escrito a apoia, e máis recomendelle que falaran con el, e mira, falade con el, eu non vou ser quen lle pida, falade con el, que non sei se falaron ou se non, pero eu pidinlle que falaran con el, e mira, polo menos con eso logramos maioría absoluta no pleno e tedes posibilidade de que o faga. E dixen eu, pero bueno, obviamente é a vía que eu teño, eu non teño outra, pero ti non podes falar co alcalde e pedirllo, o meu poder podo. Eu poder podo falar, pero se me faga caso ou non é outra historia. O resumen, que esta moción traémola aquí porque era a última fase. Pero falou comigo usted, digo, deste tema? Non, eu xa lle estou dicindo que non. Eu dixenlle que se querían, que facía a moción. É unha calle pequena, mire, non o teño codificado, pero creo que pouco costa, creo. Non o sei, porque a calle ten 150 metros, fai unha L, sale da Rúa do Rodo, e logo metes a rúa, creo que chama Gladiolos, polo tanto é unha rúa pequena. Entón, eles viñeron a min porque vostede dixolle que lle facían en 3 meses, e non lle fixo. Nin en 3, nin en 6, bueno, eu, a ver, a min se me contaron mentira, non o sei. Eu digolle que non é certo. O resumen, bueno, é igual. Se xa como fexe, se ten idea de facela, pois denlle pa diante, fagano antes que poidan, e punto. Entonces, nós o que pedimos é, porque ali o máis grave non é o firme, porque o firme, inda que está en malas condicións, os coches andan. Ali o problema que teñen, que realmente é o que me reclaman, e niso teñen razón,
é que ali a tubería de traída de augas é como era toda a cidade de Xardín, con tuberías de uralita, de fibrocemento. E saben que a uralita, o ter amianto, dicen que é canceríxeno. Que, bueno, eu non é que teña as miñas dudas, que eu non son quen para cuestionar un tema técnico. Toda a vida anduvemos detrás das uralitas. Eu recórdome na granxa de meus pais hasta furar as uralitas por baixo co taladro para meter o chisme e caer o polvillo. Eso, grazas a Dios, ningún da miña familia que traballou allí tuvo maior problema. O que si é certo é que a tubería, polo que din eles, que eu non o sei, son de fibrocemento. Entón, eso probablemente o máis urxente, o que é a conducción da auga sanitaria, que sei que incluso para cociñar a traen de outro sitio, porque non a queren coller da traída por culpa desas tuberías, é malo o alcantarillado, porque no seu momento, os que fixeron aquela, chamémoslle promoción, entre comillas, meteron un alcantarillado que non reúne as condicións mínimas para ser alcantarillado. O que pasa é que, pois, bueno, naquele momento, pois, como non había moitos alcantarillados, ni siquiera no casco, pois non se revisou moito, pero o alcantarillado é insuficiente. Entón, nós pedimos que se arranxe o alcantarillado a materia de augas e, de paso, que se lle bote unha capa de aglomerado, e é o que pedimos nesta moción. E que quede claro que a traemos 2 anos despois e que era un compromiso noso e que non o cumplimos. Eu asegurolle que tiña toda a intención de cumplilo se seguiramos gobernando, non sigue gobernando o PP. Por eso, eu, como digo, desde dunha lealtade institucional, si lle dixen que falaran con vostedes, e agora volvome a dicir que nada novo baixo o sol, e eu dixenlle que o que nos quedaba é esta moción. Por eso traemos a moción. Nin máis, nin menos. E asegurolles que é absolutamente a verdade o que lle estou comentando nesta moción. Gracias. Paco. Perdón, non é por non escoitarte, pero teño aquí como non tan grave que me parecía algo. Non, continuo que xa me conta Maripaz. Nada, nós vemos ben a moción, sorprendente en todo caso, porque non estamos encargados técnicos que fagan, bueno, certos proxectos sobre a rúa. Temos encargado que fagan de certas rúas do casco que se atopan nunha situación, sobre todo de rodadura, bueno, pois que poden precisar que se atúe, por lo tanto, estamos agardando ter esa avaliación para tomar as decisións oportunas. Vamos, se estes veciños teñen unhas rúas en malas condicións, hai uns únicos responsables, que se chama o anterior goberno, que foron quenes precisamente non actuaron sobre esa rúa, cando actuaron sobre o contorno da mesma. Claro, podemos xogar a, non sei, que me atopei con fulanito e tal, pero non vamos a actuar cos mesmos criterios, non? E entendemos que, ademais, esta rúa sí que é certo que está en mal estado, pero vamos, nos vamos a actuar con un criterio de prioridade, un criterio técnico, e seguramente, bueno, seguramente non, seguro, que cando teñamos ese informe, que, bueno, esta semana obviamente xa dixeron que non, porque eu preguntei antes de entrar no pleno por el, pois se o temos para a semana, pois xa os chamaremos a ver se nos sentamos e o miramos, non temos ningún problema, non? Partido Popular. Perdón. Básicamente, que estamos de acordo. Fagan eso que pouco costa. Son 3 pesetas. Procedemos á votación. Queres falar neste tema? O que quero decir é que despois quen incumple o regulamento do pleno. Son eu que incumplo. Bueno, é o único que quero decir, pero disculpa, veña. O único que quero decir é que se puxeron en contacto comigo e nada, os tempos que marcastes ao goberno parece que os incumplistes, como incumplides sempre, polo tanto, eles teñense que poñer en contacto, é o que me fan entender, con outra xente para entonces intentar facer presión. Eu animo aos veciños desta rúa que se non lles chega a presión que fagan con esta moción, pois que terán que facer máis presión donde lle pertenza. E a mí os vecinos me din que efectivamente falaron con Pepe Crespo, co señor tal, e que ni se lles ocurriría falar con... Pero a mellor é mentira, non sei. Como di Crespo, a mellor non é certo. Rafa. Que me dixeron que é certo que falaron contigo, pero que con el que non tiña nin pensado. É absurdo que está... Mira, Isto me dixeron. É que é absurdo. Eres un mentiroso compulsivo. A mellor é mentira, non digo que non.
Eres un mentiroso compulsivo. É absurdo que sigas facendo este eu xogo digo como de dixeron, intentar decir chorradas. Vale, o que te digas? No, o que te digas é que se eres mentiroso tereiche que chamar mentiroso. Ahora vai ser que eu non sei con quen falo nin a donde vou. Ademais de non representarme, xa non sei onde levo o coche, non sei onde tomo un café con xente, eu xa non sei nada. De tonto e inútil debín pasar a su normal profundo. Hombre, podemos chegar a estar de acordo. A ver, procedemos á votación. Procedemos á votación. Mira, deixamos chamarcho outra vez, mentiroso. Votos a favor. Eu estou de acordo con todo o que dixeches agora, Juan. Con esa evolución na tua vida estou de acordo tamén. Ben, seguinte punto. Moción do concelleiro non escrito en relación ao referéndum de Cataluña. Pois ten a palabra o susodito. Principalmente, esta moción é facilísima de defender porque aquí o que se leva incumplindo son reiteradamente leis. Que alguén non queira ou que poñer por diante dun xuiz que, sobre todo, que non teña a capacidade económica ou que non queira incumplir a súa palabra, porque este concelleiro, o que sempre quixo, foi o cambio para a LIN, segueu loitando por el, expresouse de maneira diferente e como se expresou de maneira diferente foi censurado, bueno, pois teremos que debatir todas estas cuestións. Agora mesmo estánse incumplindo leyes e esas leyes xa non son cousas nun pleno do Concello de Lalín, son leis que son a Constitución, son leis que son europeas, entonces haberá que postularse sobre estas cuestións. A min me ven tamén para facer un pouco de pedagogía política e explicarlle ao povo de Lalín por que eu estou sentado aquí. Pode cada un, de forma autoritaria, tomar as decisións que queira, pode a PAC gobernar ela sola se quere, influir moito máis en Rafa Cuíña que Juan José Cruz, pode intentar impoñernos a PAC, igual que CAP impón as súas formas de goberno hoxe en España, porque hoxe colles e de repente lle pide a dimisión a Artur Mas, un partido político, se agora a Puigdemont lle poñen un período no que el ten que actuar ou non actuar, están coaccionando e están metendo unha presión no Estado que é exagerada. No seu momento, Rafael Cuíña tuvo a ben na súa forma de xogar co sarcasmo, pois empezar a visualizar un espazo onde quería tirar, a ensinarse con xente e tamén a mí me preguntou, e non me canso de dicilo, se iría con el para o BNG. Eu, nese momento, tuve que calar porque dixen que me interesa a mí postularme sobre un partido que non me interesa nada. É que che dixen que hai tes a teu xefe, a noso xefe Paco Vilariño. Acórdate que iso vai moito co meu carácter, ademais. É que é o de sempre, se non podo falar... Pobriño. Entón, sí, pois volvémoslo a repetir, se a prensa se quere facer eco por sí, nos seus inquietudes estaba en mostrarnos a Paco Vilariño como unha persoa que iba a liderar, non sei que iba a liderar, porque de xefe sí que falou. Liderar haberá que liderar tendo apoios e con 500 votos intentar facer un trasvase de votos dun lado para outro é difícil con 500 votos. Pero, bueno, aí nos presentou a Paco Vilariño e nos foi guiando hacia, igual como cando quería postular a Teresa como próxima alcaldesa, son verdades que houve neste pleno. Eu non as dixen, a historia non a escribo eu, a historia escribe Rafael Cuíña. Se minto algo no que digo, que veña a prensa e que o diga. Non dixo Rafael Cuíña neste pleno que a próxima alcaldesa de Lalín era Teresa Varela Fisteus. Igualmente que dixo eso, dixo que o noso xefe era Francisco Vilariño. Eu négome a que o meu xefe sea Francisco Vilariño, eu négome a que no Concello de Lalín eu négome a que a PAC proporcione e meta no debate unha lei unha moción de acondicionalidade e a que manipule a vontade
de todo un pobo, eu négome a eso, négome a que marque os tempos do goberno de España un partido independentista, eu alerto contra os independentismos e arrisco moito nas miñas bromas, que non son bromas, porque non retiro ningunha palabra do que dixen. Coidado co independentismo é niño de outras cousas. Mira, non falta... Vostedes deixeme falar, por favor, deixeme falar, porque non son só eu que non digo. Non fai falta irse e rebuscar moito para ver en tirada de prensa nacional, leer frases textuales que se queren que me leven a xuicio tamén por isto. Queremos combatir la criminalización e la judicialización. Moi ben. Esta é prensa galega, pero quero ler outra frase, se non a teño aquí, buscarei, e se non digo vos o sentido da frase. Chegado un momento, hai que alertar que a historia, o independentismo, foi sinónimo, ou non sinónimo, ou foi caldo de cultivo de violencia, foi caldo de cultivo de guerra, e foi caldo de cultivo de organizacións que non son legais e de organizacións que están detrás das rexas. Eso é unha verdade. Eu, dado que quero falar da miña vontade e quero falar da miña ideoloxía, pois non entendo como se criminaliza tamén e como se judicializa as posicións discrepantes. Eso é o que di Martiño Noriega. E digo eu en Lalín, coño, Martiño Noriega, o compañeiro de Lara, di en Santiago que non entende como se criminaliza e se judicializa o discrepante. E o discrepante quen é neste proceso que estamos a vivir en España. O discrepante é o que se quere marchar ou é o que somos todos. Aquí hai moitísimas cousas das que están falando nas que non hai dúbida ninguna. A lei está para cumplila. A lei é un dereito que temos todos. E este dereito a decidir que nos están falando non existe, porque quen decide aquí? Decide uns cataláns de toda España? Decide en que sentido podería decidir? Podería decidir pola lei europea se son colonia. Que queren ser, colonia ou nación? Porque se queren ser colonia, bueno, pois está concretizado na lei de que sí que poderían decidir. Isto está pasando, e xa o dixen nalgún artigo, está pasando de ser unha democracia a unha autocracia. Decídeno eles porque queren. Como aquí no pleno de Lalín tamén decide o señor Cuíña cando Juan José fala, cando Juan José xa ten a moción, cando non xa ten. Porque isto está aquí no pleno de Lalín. Aquí incúmplense leis e aquí tamén se actuou fora da democracia, tamén se actuou desde unha autocracia porque lo decido yo, porque yo soy el alcalde. Bueno, pues decídelo ti, pero que as consecuencias que ten actuar sobre a túa vontade. Donde votar e quen votar? Por que votar solo nun espacio? Por que votar solo nese espazo e non votar en Galicia? E que votar? Pois logo eu quero que se vote primeiro a monarquía parlamentaria. Veña, vamos aquí a abrir a lata da cerveza e bebemos todos dela. Negar votar a todos os españois. Negar votar, pero aínda se saltan polo forro que aquí ahora poden votar os menores de 16. Bueno, eso non existe prácticamente en ningún caso da Comunidade Económica Europea que pase. Aquí é moi bonito, aquí tamén pasa o mismo que en Cataluña. Neste pleno, as palabras, os informes, din o que eu quero que digan. Interpreto-as como eu quero que digan. Porque hai un poder divino, unha sabiduría magna por parte destes gobernantes que intentan manipular os informes e lévanos hacia o seu lado. A prensa fixo o xogo que fixo facer. Aquí non hai un poder divino para decidir quen pode votar. Non hai ningún informe favorable para que isto sea legal. Por que votamos en Cataluña? Por sentimiento. Oye, pois por sentimiento logo, ao mellor casi vou votar eu a confesionalidade do Estado, porque eu síntome moi religioso, creo que hai un sentimiento en min, un poder subdivino, como vos. Aquí todo se fala deso. Se pasamos aquí, Europa foi creada para evitar enfrentamientos. En Cataluña, por favor, que me respeten, unha das principales
competencias de Europa é velar porque se cumplan as leis, evitar enfrontamiento. En la línea que creaste enfrontamiento, botastes mo pueblo encima, botastes o pueblo encima a todos. Isto é o que vos gusta a vos, embarrar. Pois non, o enfrentamento non se pode crear e non se pode obviar a lei. Por qué? Porque se debe falar de nacionalismo. Sí, por que non? Porque se pode hasta falar de independentismo. Sí, pero carleis na mao. Porque vostedes, menos mal que non temos nadie aquí de Podemos, ou teremos a alguén de Podemos, non o sei, pero témolo moi cercano, pois xa que tanto queredes a independencia de Cataluña, colledes e todos estes que queredes, propoñedes donde tedes que propoñer, debatímolo e aí asumimos os riscos políticos da nosa postura. Haberá xente que terá que debatir, votar, pero eso é no Congreso. Neste momento hai que respetar o que hai. Non se respetou na moción da confesionalidade e preténdese non se respetar aquí. Polo tanto, o diálogo non é o diálogo na prensa. O diálogo ten que ser onde ten que ser. Decides que non me represento. Aquí estáse falando e dialógase sobre cuestións tales como calquera alcantarillado. Porque sí que hai que dialogar e sí que estamos dialogando ao final, máis mal que vos pese. Sí que houve reparto de poder nas autonomías. Podemos seguir loitando por reparto de poderes, pero dentro da legalidade, dentro dos votos, dentro de donde votaron todos os cidadáns españoles desde a Constitución. Aquí, neste momento, xa podemos afirmar que houve numerosísimas votacións nas que se puideron postular os partidos independentistas catalás. Puidéronse postular hasta en 3 referendos para reprobar ou para aprobar a Constitución. Xo fixeron. O independentismo hai que ter cuidado con el. Non é a imaxe do pacifismo que nos queredes vender e que nos quere vender moita xente. O independentismo é cuna de organizacións moitas veces que están metidas detrás das rexas. Hai que ter cuidado, hai que alertar contra o independentismo. Hoxe mesmo, isto que vos parece tan bonito e unha verbena, esta verbena que vos parece, xa hai pequenos actos vandálicos. Hoxe en Conslada, por exemplo, o sueño catalán. E logo das outras partes de España non podemos ter ese sueño. Eso é o que hai que meter no discurso político. E se non se dá pasado por modelos de referéndum, porque eso tamén o referéndum ten que aprobar que non ten que aprobar, teremos que pasar por convencer a xente progresivamente. Probablemente se foi o gran erro de Rafael Cuiña, que non se sabe postular en ningún sitio. Quer estar a todas as... comer a 4 carrizos, se di, ou tal. Eso non vale. Xa non vale estar calados. Hai que falar. Non vale chamarlle tolo a un e calar e incumplir as leis. Aquí están as leis para cumplir. Hai moitísimas mentiras neste proceso de Cataluña. Moitísimas mentiras. Cataluña agredida polas forzas do orden público. Manda carallo. O Tribunal Constitucional di que hai que actuar, pero claro, o orden público non pode actuar. Quen está agredindo a quen? Están actuando como policía judicial. Estades saltando o Tribunal Constitucional por encima. Estades vos saltando 40 anos. Estades vos saltando a historia de España. Da igual, de Galicia, de onde que irades, é parte de todos. Todos imos ter ese problema. Porque se non... Vos mismos, eu militei nun partido onde hai discrepancias neste momento. Vese que Miguel Barros se salta pola torrera e se vai da opinión mayoritaria de Compromiso por Galicia, e aquí houbo charlas para alertarnos, estando eu militando, curiosamente, para alertarnos da gravidade dun posible escisión de España. Nese momento falouse dun 20% de economía de España. Agora, esa xente que está alertando dentro de Compromiso por Galicia, pregunto meu, poderán seguir discrepando ou expulsarános como a tránsfuga de Lalín? Ese Miguel Barros poderá quedar no partido ou non quedar? Nicolás, ou xa non me sei os apelidos, tamén os expulsarán ou non por o seu voto nas comisións informativas. Pode ser sintomático ou non, cambiará o seu voto. Ti rite do que queiras, ti sigue por aí. E a Crespo por absterse, que é moi grave. Agora, Nicolás terá que votar o que... Bueno, parece especialmente grave. Ai, que non estivo, é certo. Perdón. Isto zipizape está desfacendo do pleno de Lalín unha broma. Ten razón. Está desfacendo unha tremenda broma. Cando isto se votou en Santiago de Compostela e lle destes unha magna visualización os partidos o partido que están aquí, tanto BNG
como tanto Marea. E, volvo a dicilo, Manol Iglesias é independentista, Lara é independentista, o BNG é independentista. A democracia, digo aquí, pero ride por do que queirades. Sigo dicindo, vou decir, no Tribunal 2 de Lalín, vou decir isto mismo e vou seguir dicindo, e non vades poder calar o concelleiro non escrito. A democracia non é a existencia dunha maioría. A democracia, sabedes o que? Sabédelo? É cumplir as leis. A democracia é non saltarse impugnemente as leis, como facedes, querervos aproveitar do débil. Eso é o que é a democracia. Cumplir a lei. Estades dudando da independencia xudicial. Si votades así, estades dudando da independencia xudicial. E despois decides que nos metemos cos técnicos do Concello e cousas así. Pero vos estades saltando el milenarismo. Unha historia que nos costou 40 anos poñer aí. Decides, ademais, a peito descoberto, que as reglas de xogo non vos gustan. É como se eu vou a unha oposición, chego á oposición e digo, non, eu non asumo as leis desta oposición porque non estou de acordo co tribunal ou co presidente que puxeron nalgún momento como sorteo e noutros momentos que se poñen postos a dedo. É como se eu me paso polo forro o dir daqui a Muimenta a 80. Iso é o que estades facendo. Sodes capaces de saltarvos as leis e rirvos de nós. Saltástelas na miña expulsión, na visualización do pleno, non cumplindo os acordos plenarios. Sí que é. Iso é o que sodes. Queredes saltarvos pola torera porque vosotros lo valéis. Bueno, pois aquí non vos vai valer outra cousa máis que escoitar a lei. Falades de bloqueos, de webs e tonterías por aí. Se o manda o tribunal, o alto tribunal, pois aí hai órdenes para facer ese referéndum. Tú non podes dar unha orden dunha lei que está paralizada polo Tribunal Constitucional. Eso é ilegal. Ides votar que estades de acordo con todo isto que está pasando. Que carallo despois ides votar en Lalín? Que queredes facer? Política de un hospital e de... Non, home, non. A intimidación da CAP, sí, a intimidación, a mesma que facedes aquí, a mesma que quixestes facer aquí nas redes sociais, a estigmatización desde xente que sí que é política, porque isto sí que é un debate político, en eso estou de acordo con Martiño Noriega. Sí que é un debate político, claro, como é un debate político que chame a PAC independentistas, como é un debate político que eu lle chame, e quero que quede isto todo en acta, señor secretario, porque me interesa moito este pleno. Sabe por qué? Porque eu teño que ir xustificarlle ali a unha xuiza que non son independentista. Teño que ir decir, vos rídervos de que é un insulto chamarvos independentista, pero eu teño que xustificar o contrario. Polo tanto, é moi importante esta moción. Para min, é moi importante para os dereitos dos españois. Miren, se falamos de quen pon as normas en Cataluña, neste momento témolo claro. Quen as quere poñer neste Concello? Manda máis Vilariño. Estou de acordo con Pepe. Cantas concellerías ten? Cales son as importantes? Como se fixo a área de reparto deste Concello? Que democracia hai aquí? Iso é o que queremos falar. Queremos falar que non goberne solo Paco Vilariño e que non teña collós para asumir liderazgo dentro do goberno, tense que marchar para fora e ser non adscrito. E falo así con contundencia, porque iso é o que merecedes. Mirade, podes incumplir 50.000 cousas, pero os catalás tuveron 35 eleccións para votar. Estatales, referendos, o que quixeron. A intimidación comigo non vale. A ver se vos vale co Tribunal Constitucional. Pero vos vades ter que votar. Vades ter que votar. E eu non quero estar aquí. Non quero estar con estes que votan contra a lei. Polo tanto, chamo a que se reflexione. E se non vos vale a moción así, porque xa me adianto, e de decir, no, claro, que nós non votamos chorradas que non teñen que ver con Lalín. No, claro, é que nós non votamos a favor de incumprir as leis, nós votamos en contra da túa moción. Non sei que justificación de iredes. Vale, pois eu xa vos adianto. Se non vos vale así, cambiámola. Traemos para o próximo pleno a moción de Santiago de Compostela. Traémola e decimos, a ver se vos gusta votala así, porque ali sí que vos gusta votar as mocións e aquí non.
Algo teremos que facer. Fora desto, vai rematando, por favor. Criminalizar, estigmatizar e xudicializar fixos aquí. Estáse facendo. Eso é o discrepante, trátase como un tolo. Pois o discrepante, según din en Santiago, hai que respetalo. Aquí hai que respetar o discrepante que é Cataluña, pero en Lalín o discrepante non se respeta. Miren, señores, voten por cumplir as leis. Democracia é cumplir as leis, non é ter maioría nun punto ou noutro. E as leis europeas e as leis estatais están moi claras. Está, bueno. Vamos a hacer un turno, porque creo que queren falar varios. Eu, unha ocasión, tive na época da universidade a posibilidade de falar con Aznar. Tiven varias, pero esa foi unha. Recomendoume un libro moi interesante que lin, que foron os discursos parlamentarios da Azaña. Interesantísimos, e non era da súa corda política precisamente. Esta é probablemente a intervención do señor Cruz é a seguinte mellor que escoitei despois dos discursos parlamentarios da Azaña. Ten a palabra, non sei se queredes empezar a falar o Partido Popular ou outros, como queirades. Pero é que non sei como establecer o turno, digo. Empezamos polo BNG, de menor a maior, se vos parece. Non cualitativamente, pero bueno. Adiante, Paco, se queres dicir algo. Eu, de verdade, eu non sei se isto está pasando de verdade ou é que ainda non despertei ou que é lamentable ter alguén así formando parte desta corporación. Bueno, eu xa non sei se nos xestionamos o proceso en Cataluña neste goberno ou se estamos falando de algo que nin ten competencia nin seguramente a nivel municipal de interese moitos cidadáns. Non sei, é que de verdade, non sei se ter un debate con quen ti estas cousas. Eu, en todo caso, aclarar respecto a isto o posicionamento do BNG, non? Bueno, claro, quen defende co límite democracia e a lei, claro, pois está claro que responde, non? Quero dicir, Franco legislaba, tiña leis, Hitler igual, e había leis, e non eso implicaba que, desde logo, esas leis foran xustas. Por lo tanto, até aí podíamos chegar. Por lei, designouse con Hitler que os xudeos non puderan ter relacións cos alemáns, non puderan ser funcionarios públicos, non puderan ter ningún tipo de dereito. Eso era a lei. Supoño que se defenderá o mesmo, non? Os que defenden esta cuestión que non é un problema político e que é un problema de facer cumplir as leis, defenderán exactamente eso. O apartheid era legal. Entón, supoño que se estará a favor do apartheid, non? A esclavitude foi legal, o colonialismo foi legal. Quero dicir, que ridículo de argumento, non? Eu creo que estamos ante un conflito político onde uns estarán a favor, outros en contra, e que nin tan siquiera vou introducir aquí este debate. Eu, como representante do BNG, bueno, é que non ten debate, non? Nos estamos polo dereito que os povos decidan o seu futuro libremente. En movimentos, ademais, que, claro, nin a máis extrema dereita é capaz de afirmar aseveracións do tipo de violentos, non? Quero dicir, incluso o movimento catalán é un movimento histórico baseado precisamente nos aspectos máis pacíficos e cívicos a hora de construir dita nación, non? Entón, quero dicir, levar xa a cuestións, ui, madre, se este debate chegase en Euskadi, xa non quero nin decir o que aquí se diría, non? Claro, entón, claro, quen está a favor deso e de perseguir urnas e perseguir papeletas e perseguir imprentas, bueno, pois eu creo que xa se define, non? Nos, insisto, que non vou perder un segundo, que dependerá da argumentación do Partido Popular que volva a intervir, pero que, en todo caso, deixar ben claro que para nós é un problema político,
que o dereito a decidir dos povos é básico e que na súa argumentación fascista defende argumentos de violencia, defende argumentos amparados noutro tipo de actuacións, entendemos que se retrata e se define a perfección, non? Lara, queres ter algún... É difícil? Non, é difícil decir algo. Bo día. Vale, podo empezar logo. Que te gustaron os de Juan José? Non sei. Non, que é legítimo, Manolo. A ti se te gusta eso, pois está ben. Lara, por favor. Bo día. Antes de nada, bueno, felicitar a Juan José pola súa magnífica intervención en relación á súa moción. Realmente eu botaba de menos unha moción polo criadeiro de alevíns, porque era un tema que eu particularmente controlo bastante e me gustaría falar dese tema neste pleno, pero, bueno, sai a colación o tema de Cataluña, o tema do referéndum, é algo moi importante para este Concello, para este pleno, para todos os votantes aos que representamos todos e todas. E nada, simplemente volver a incidir na felicitación da súa intervención. A mí sempre me produce algo de estupor, unha dúbida que me ven á cabeza cando escoito este concelleiro non adscrito, que se os discursos leva escritos, porque realmente así que me parece bastante de tanta calidade que eu quero pensar que sí, que os trae escritos e que o único que fai é ler. Ben, eu únicamente en relación a esta moción, en relación ao tema do referéndum, en relación a miña calidade de independentista, ainda que creo que ainda non son o 100%, porque ainda vivo con meus pais, pero, bueno, estou intentando traballar, e creo que vou conseguir, non? De momento estou nunha porcentaxe que rondará o 70% de independentismo, non o sei, pero, bueno, conseguirei en algún momento. Simplemente facer referencia, non sei se vostedes leron o comunicado da ONU en relación ao referéndum de Cataluña. É dicir, únicamente están votando algo polo que leva loitando moito tempo, non? Reproduzo aquí que no informe, así a nivel de resumo, o que se comenta é que o Estado español debe respetar os dereitos fundamentais en resposta ao referéndum catalán. É dicir, a propia ONU está defendendo o que está ocorrendo en Cataluña, está defendendo a xente que quere votar e os povos soberanos e os povos a súa decisión de autodeterminarse como tales. É dicir, está en internet, poden ler o informe da ONU. A Organización das Nacións Unidas, se queren, podo seguir lendo. Porque os firmantes do informe, que son David Kay, que é relator especial sobre a promoción e protección do dereito á liberdade de opinión e de expresión, e Alfred Zayas, experto independente encargado de promover unha orde internacional democrática e equitativa, e manifestan e exixen que se garantice que as medidas adoptadas contra o referéndum catalán do 1 de outubro non interfiran nos dereitos fundamentais á liberdade de expresión, reunión e asociación e participación pública. E nada máis. Simplemente felicitar e dicir que é unha mágoa que non se presentaron do tipo de mocións máis interesantes como pode ser o do criadeiro de alevíns, que o vin na prensa e pareceume moi bon, como todo o neste pleno sempre. Grazas. Bueno, xa postos os desatinos que nos ten acostumado este concelleiro traer aquí o referéndum ao pleno do Concello. No, que di que Lara que está por riba do mal, e digo que si é a única que intervive dicindo eso. Bueno, eu creo que este pleno tamén vai retratar moitas cousas, seguramente na votación, pero creo que é un absoluto desatino traer esta moción, porque o señor Crespo reclamaba mocións longas e que traigan moito corpo. Eu reclamo ao señor Juan José que igual mellor que xa cortar un pouquiño, porque a diatriba que ten aquí, pois, a min pareceme lamentable. Aparte, non se cingue nada aos problemas de Cataluña, é dicir, traen unha moción sobre o referéndum catalán, pero non fala de nada dun problema real, eu coincido con Paco Vilariño e con Lara, que hai un problema político en Cataluña, negado polo goberno do Estado, negado totalmente polo goberno do Estado, que deixou chegar a situación onde chegou,
e tamén lamentable posición pois por parte de algúns aproveitados do independentismo catalán e do nacionalismo catalán. Eu non digo todos, nomeadamente algúns, porque outros nunca esconderon a súa posición, como ERC, pero a dereita catalana nacionalista pois subese este carro porque te interesaba electoralmente, porque non tiñan saída ao seu mundo de corrupción. Probablemente algo lle pasa ao Partido Popular para que ahora, digamos, deixou todo o goberno e o poder executivo do Estado na man das leis, do poder legislativo, do poder fiscal e do poder dos xuíces. Está deixando por completo de facer política. É a negación da política o Partido Popular nestes momentos. O señor Rajoy botouse a dormir, ahora que resolvan os xuíces, cando estes problemas podían estar antes, polo menos sentarse. Eu estou de acordo co dixo antes o alcalde, hai que falar, destas cousas hai que falarlas. Eu, claro que son contrario a que se celebre un referéndum en Cataluña, pero son tan contrario que se celebre un referéndum en Cataluña a que o principal partido do Estado pois sexa unha organización ou este investigado por ser unha organización criminal. Paréceme igual de grave. E esa falta de legitimidade dese partido no Estado é un pouco que lle está pesando o señor Rajoy, non a hora de utilizar os xuíces, sino a hora de utilizar a política, porque non ten credibilidade. Pero, de logo, estou en contra de que se celebre o referéndum sen o marco legal aceitado. Non estou en contra do referéndum, que quede claro. Digo, o referéndum sen o marco legal aceitado, que non existe nestes momentos, pero, desde logo, se existira e se dera o marco, por que non? Por que non pode haber un referéndum? Pero, desde logo, non existe ese marco. Ahora, tamén estou en contra de que se fagan vídeos animando con bandeiras, con aguiluchos nas bandeiras, ou que se anime a Garda Civil e se lle diga a por ellos, o e iso se alente tamén desde os poderes do Estado. Si, Manolo, logo falas ti, se te deixa Crespo, que non vos deixa falar a ningún. Logo falamos outros concellos, pero vos non falades ningún. Ben, polo tanto, eu creo, outro día houve unha serie de confusión, seguramente un despiste da prensa, porque eu, o que voto aquí, voto en contra desta moción deste señor, que di que o goberno de Lalín condene públicamente o rexeito do referéndum independentista catalán mediante o voto a favor desta moción, pero que vai condicionar a min o voto a favor. Eu vou votar en contra desta moción, pero non estou a favor do referéndum do 1 de outubro, non o marco legal. Por certo, infórmate ben que na Executiva Provincial estou aí moitos anos, xa estou aí moitos anos. Polo tanto, vamos votar o Grupo Socialista en contra desta moción, pero claro que estamos en contra do referéndum que se vai facer o 1 de outubro. Igual que o Partido Popular, outro día estivose nas comisións, e non creo que o Partido Popular lle dea igual que hace un referéndum en Cataluña. Por lo menos o Partido Popular de Lalín supoño que estará nos mesmos postulados que está o seu partido. Agora, neste asunto, eu creo que temos todos que reflexionar a partir do 2 de outubro, pero sobre todo reflexionar que creo que este pleno, si quere facer unha declaración institucional sobre algún asunto de importancia, primeiro hai que sentarse e pactala, se non hai pacto, pois saberemos de facer unha moción ou non, pero é que isto parece a maior patraña que se ten traído ao pleno deste Concello desde que asisto a eles, e hai moitos anos que asisto. Partido Popular. Ben, nós estuvémonos o día das comisións, como facemos moitas veces que as comisións, como facedes todos, non? Eso non quere decir que estemos en acordo ou en desacordo. Neste caso, estamos de acordo co que a exposición que fixo Juan José Cruz. Ainda que poida parecer en algunha parte estridente, hai que decir que o problema órdago independentista catalán é grave. Vos aquí vividilo menos que podo vivilo eu, porque esta semana ainda estuve lunes, martes e mércoles no Senado, e vin a tensión que había ali, vin como Esquerra Republicana se levantou martes e marchou dos seus escanos, vin como a portavoz de Esquerra na miña comisión en Fomento dixo que xa non presentaba ningunha moción das que tiñan previstas para a comisión de Fomento que imos ter o martes, que pregunteille pois se iban volver ou non me dixo nada. Vin como o antigo Converxencia Unió, PDeCAT, se levantou da sesión despois o mércores tamén. O tema é vos máis grave do que parece. Na lexanía vémolo a mellor distinto.
pase o que pase o día 1, a situación non vai ser fácil. Non vai ser fácil e o que pense que é doado é que non ten nin idea. Eu teño que lle reprochar ao portavoz do PSOE que unha vez máis, nesa animosidade que teñen contra Mariano Rajoy encabezada polo seu líder, diga que Mariano se durmeu. É que é moi fácil criticalo, pero que é o que podes facer? Porque claro, a hora de que paso a toro todo o mundo é Manolete, pero este é un tema que se leva xestando durante moito tempo, moito tempo, moito tempo. Gracias a nós e a vos, gracias a vos, gracias ao goberno de Felipe González, que cando era chave Converxencia e Unión lle deu unha serie de prebendas, pasou despois con outros gobernos, etcétera, etcétera. Mire, sí, pasou con outros gobernos, estou no dicindo. Un dis Felipe González e outro dis outros. Bueno, vamos a ver. Converxencia e Unión foi chave para moitos gobernos da democracia, algúns de Felipe González e outros de Aznar, vale? Entón foi chave. Nos estámoslo vendo, por exemplo, agora para aprobar os orzamentos, como non temos votos suficientes, ben vedes que o orzamento que íbamos discutilo na semana que ven, resulta que queda aplazado sine die, porque o PNV dá o rabo polo que pode pasar en Cataluña. Entón, eso que irámoslo reconocer ou non é así. Nunca se tuvo a visión de que, lóxicamente, aí se estaba, digamos, quentando o forno para o que agora está pasando, e iso xuntouse a fame cas ganas de comer, e ao final, entre a crisis que houve en España, porque non hai que recordar que o órdago independentista que agora pon da mesa o goberno catalán pasou ao final da Segunda República. E habendo unha república non precisamente de dereitas, pois tuveron que facer o que tuveron que facer. Por lo tanto, isto non é novo, nada novo baixo o sol. Aquí o que ocorreu, por iso creceu tanto o independentismo, é que desde a democracia, a nivel do que son os partidos nacionalistas, estuveron sementando, e a verdade é que lle frutificou ben, todo hai que decirlo. Estiveron sementando a discordia, estiveron sementando nas novas xeracións, porque xa van a la 40 anos de democracia. E gracias a que os gobernos de Madrid miraron para outro lado como se non fora con eles, ao final foi fornecendo, pouco a pouco, un sentir nas novas xeracións de anti-españolista. E iso foi perfectamente preconcebido. E iso foi incluso pagado con fondos que o propio goberno central deixaba. En definitiva, que ao final o resultado é o que é. Pero non é fácil atallalo, porque é moi fácil ou criticar por un lado aos que o queren facer, ou, como fan a nivel do resto de España, fora de Cataluña, a Mariano Rajoy, como que non actuou ben e con displicencia. Actuou da mellor forma que lle pareceu. Yo que vexa que é outra mellor, porque o PSOE sempre ten a pedra filosofal, que poña encima da mesa. Porque eu aseguro a vostede que se Pedro Sánchez lle dixera a Mariano, se fixera unha proposta con respecto ao que se pode facer nesta situación, eu estoulle por decir que neste momento Mariano sería moi receptivo e, lóxicamente, como quere a unión dos partidos constitucionalistas, seguro que o podría facer. O tema ten unha gravedade, como digo, manifesta. Eu probablemente o note máis que a vostedes. Teño que recoñecer que cando hai debates que se influyen, e lóxicamente a nivel de Cortes, ali pois é onde ten cabelos, e polo tanto vexo as posicións apaixoadas tanto dun lado como do outro, e polo tanto creo que teño un coñecemento da gravedade que me preocupa. Teño que recoñecer que me preocupa. Algo que ao mellor se mo dix hai un ano non me preocupaba tanto. Hoxe preocúpame. A moción de Juan José, inda que lóxicamente o Concello, pois a competencia que temos nesa materia é que eu creo que razonou ben,
eu creo que fixo un argumentario que poderedes estar de acordo ou non con el, pero fixo un argumentario que a gran maioría do que aí dixo eu suscribo, eu suscribo, porque hai un problema, España ten un problema grave, e mirade, ao mellor algúns cataláns podelle parecer que eles van vivir millor en solitario, como son tan solidarios, como son hermaniñas da caridade, e como os partidos nacionalistas non son excluintes, senón que integran a todo o mundo, como son tan sectarios como que máis, é por o que está pasando, porque senón eu creo que se podría buscar unha solución razonablemente negociada. Non a gustos de todo, pero razonablemente negociada. Mirade, tomade nota nesta corporación. Cando Pedro Sánchez, que eu creo que Mariano Rajoy, desde logo, non é santo da súa devoción. Cando neste tema está con Mariano Rajoy e co goberno, é para pensar que algo grave está ocurrindo, porque sabe que a sintonía de Mariano con Pedro Sánchez seguro que pode ser mellor, pero non é mala, pero a sintonía de Pedro Sánchez con Mariano é calquer cousa menos boa, porque eu creo que políticamente non lle quere dar nin o pan nin a sal. Por lo tanto, eu invito-vos a unha reflexión, independentemente de que vote cada un, pero aquí Juan José con esta moción conseguiu algo curioso, e é que no grupo de goberno opinedes, pois, cada un como lle peta, que tedes todo o dereito, pero tamén quedar claro o posicionamento desta corporación. Por o cual eu pediríalle, nós estamos dispostos a votar a favor desta moción, eu que lle pediría a Juan José é que na parte dispositiva que pon acordo que o Goberno de Lalín condene públicamente e rexeite o referéndum independentista catalán mediante o voto a favor desta moción. O voto a favor desta moción significa rexeitar o referéndum catalán e asumir e cumplir as leis vixentes. Eu pediríalle que cambiara o acordo e pediría que puñera, en vez de o Goberno de Lalín, que diga a Corporación de Lalín, porque nós non somos goberno, pero eu son corporación e tamén manifesto. Entón eu pediríalle ese cambio, esa transaccional, que en vez de poñer no acordo que o Goberno de Lalín, que cambie a palabra Goberno de Lalín por a Corporación de Lalín, porque o Goberno de Lalín incluye solo o cuatripartito e a Corporación de Lalín incluyenos a todos, porque eu estou disposto a traballar porque España, na medida das miñas posibilidades, porque España non se rompa, porque sendo galeguista entendo que debo facelo, porque Galicia sale prexudicada. Iso é o que non queredes ver. Galicia, ca independencia de Cataluña, sale prexudicada. Sí, Paco, sí. Aínda que penses que non, pois é que sí. Eu poderíamos, isto non é un tema para debater aquí, pero si xa remato, se miran cousas que hai por aí, moitas e tal, eu poderíache demostrar que Galicia, como o resto de España, pero Galicia sale prexudicada. O chulo é que tamén salen prexudicados os cataláns. É certo que o seu orgullo persoal de decir que son un país, que son unha nación, pois ao mellor lle compense, desde o punto de vista deles, algunhas outras miserias, pero o que é certo é que o resto salimos prexudicados. Mirade, hoxe levántase Raquel, na fura de diante, Raquel de Vilatuxe, por poñer un símil local, e remato. E di, os de Vilatuxe que sempre xa fomos concello en hilo témpore, creo que podíamos ser concello. Por que é isto de pertenecer a Lalín? É un bon argumento. Entón, un bo día, pois, Raquel colla uns cuantos acólitos por ali por Vilatuxe, fai unha reunión ali, nun bar, toman ali unhas cervezas, e empezan a falar de que o Concello de Vilatuxe. Empezan a falar, e un bo día deciden, os de Vilatuxe, dicen, bueno, vámonos xuntar e votamos. Esa maioría dos de Vilatuxe queremos un Concello, facemos un Concello. Entón sale un edille. Ti tes máis nivel do que estás dicindo. No, pero entonces, a ver, para adaptarlo ao tema local. Entón decide, oiga, mira, que nesto solo hai unha lei, e a lei non lle permite a Vilatuxe, inda que voto 100%. Pois, extrapolando moito, e que as connotacións lóxicas ven a ser o mesmo. Por certo, pasou non hai tanto nalgún concello, no último que se segregou. Bueno, Ortigueira pasou de Cervo. No, no último que se segregou, que foi Burela de Cervo. Perdón, Burela de Cervo. Votaron, ten razón, sí. E pum, é outro concello novo. Oiga, mire, hai unha normativa. Por lo tanto,
eu nese aspecto, eu que quero deixar claro é que Galicia, e os que sentimos galego e pensamos en galego e falamos galego, Galicia sale perxudicada. E eu, como lle quero a Galicia, estou totalmente en contra do que quere facer Cataluña, totalmente. Por España, pero polo que salimos perxudicados os galegos, porque saímos perxudicados, e moito ademais. Gracias. Casi pareceches carlista, casi no plantexamento. Algún turno máis? Non, non é nada malo, digo... A quen? Sí, adiante. Que alusións tuveches, Manolo? Pero que alusións tuveches? No. Pero que diga, que queiran. No, pero vamos a ver. Que alusións tuveches, Manolo? Pero se é un minuto. Veña. Vale. Vamos a ver. Aquí collemos todos neste país. Os extremistas, os que votan a un partido e os que votan a outro, os que votan a outro. O que non temos direito é de dividir este país. E vou dicir unha cousa. Hai unha situación que, para saber, porque ao final eu agora xa me perdo, porque eu fui un emigrante moitos anos, e cando pasaba a frontera, encontrábame no meu país. Aparte de que me encontraba en Cataluña ou no País Vasco, encontrábame no meu país. Antes, en canto estaba en Francia, non estaba no meu país, pero despois sí que estaba no meu país. Entonces, que unhos señores, que poden ser extremistas, a min dame igual o que voten, a min eso dame exactamente o mismo. No, a min dame igual, no, Paco, Paco, que a min me dá igual que sean extremistas ou que sean de outro. Pero extremistas o que non me dá igual, espera un momentiño, pero, joder. Pero a xente que non pensa como vos é extremista. No, déxame falar, vamos a ver. Manolo, ibas falar por alusión, douche 30 segundos. Pero ves que me está interrumpindo sempre. Sí, pero douche 30 segundos, porque non houve alusións hacia ti. Se queres falar, damosche a libertade de expresión que ti lle negas o povo catalán e o que non tens dereito agora. A ver, a libertade de expresión, mira, este país e esta democracia non constitui Cataluña solamente. Construímola entre todos. En serio? Pois claro, que eu recorde, sí. A ver, aquí hai unha situación. Este país, a Constitución, a democracia, fixémola entre todos os españoles. Ao 90%. No, é que se me interrumpes, claro, dame 30 segundos, pero se me colles 25, dame 5. Claro. Entón hai unha situación que, mirade, aquí tuvemos un grandísimo problema co País Vasco, e sabémoslo todos, que querían ser independientes. E como non foi posible que se resistimos, pois tuveron o valor de ir ao Congreso dos Diputados e presentar a súa oferta no Congreso dos Diputados, a España inteira. E saliu que non, encartaron a carpeta e marcharonse para o País Vasco e dixo, agora é posible, porque todos timos direitos, vamos a ver, todos timos direitos a votar, E eu pido que Cataluña ten o seu direito, pero o direito tímolo todos os españoles, primeiro como referéndum, se estamos de acordo en que Cataluña, porque aquí Cataluña non é que se quere separar de España, non. Os radicales estos xa están separados, xa non queren nada de España. O que queren é votar os españoles fora de Cataluña. Cuidado con isto. Moi ben. Queres algo máis? Si, tócache, segundo. Ben, eu... Non, tócalle a él. Joder. Como non se fala ao final, non se preocupe. Sí, non te preocupes. Vas te sentir ofendidísimo, ademais. Mi intervención vai te ofender moito, xa verás. Vai ser tan dura que xa verás. Moi ben. Adiante. Vamos a empezar lendo aquí algo, porque decides que está unha moción que non ten sentido en la LIN, decides que é unha moción que, claro, ditades vos o que é o sentido que lle queiramos dar as cousas. Mirade, os partidos, o BNG, a Nova, a Marea, fan un manifesto no que di, el manifesto empieza comentando que a situación en Cataluña interésanos a todos, afectanos a todos e a todas, e añade que o pobo catalán ten demostrado que é unha nación e que, por tanto, ten o dereito a decidir libremente e democráticamente. Aquí neste manifesto que firmades non sei onde, porque, claro, eu digo aos larinenses, pero como podedes confiar en xente que pode decir unha cousa aquí e fora outra? Iso non pode ser. Non pode ser que, porque cumplirán ou non cumplirán. O primeiro que hai é
é a palabra da xente. Leis xustas. Fálase de leis xustas aquí. Vale, moi ben. Leis xustas. Estades... Aquí dixo Nicolás que Rajoy utiliza os xuíces. Vou non repetir 3 veces. Rajoy utiliza os xuíces. Non quero caer pesado. Si Rajoy escoita isto, pero isto é denunciable. É que hai cousas aquí, cando se fala, que son tremendas. A mí dame igual Rajoy o que faga, pero esa cousa non a poder decir. Estás dicindo que Rajoy ten a patria potestad para manipular un xuiz. Por Dios o que dixeches, por Dios. Artur Mas intentou desviar con estas cousas e pagou os platos rotos, agora tocalle pagalos a outro. Aquí houve casos de corrupción e deso non se pode falar. Fálase, sí que se pode falar de mocións que nos apetecían para censurar a un veciño non grato aquí, eso sí que é interesantísimo, que non entre comer un cocido un señor da lá de Madrid, que deso pódese falar, pero falar de que Cataluña e os independentistas, sobre todo de que os independentistas poden supoñer un risco para moita xente, eso non é. Pode ser un risco para non cumplir as leis. E as leis hai que cumplilas. Mirade, neste pleno, Juan José Cruz nunca chamou terroristas a nadie. Nin neste pleno, nin en ningún sitio. Este señor chamoulle, xa está reconocido, de que ele era independentista, supoño que está reconocido con máis probas que suficientes de que Méndez Ferrín é independentista. Creo que é unha realidade decir que estuvo na cárcel. Creo que é unha realidade decir que mantuvo conversas con... Estou falando de Méndez Ferrín. Creo que é unha realidade decir que Manolo Iglesias é compañeiro militante de Méndez Ferrín. Creo que é razonable decir que hai grupos terroristas, que houve grupos terroristas como Resistencia Galega, que están judicializados e que xuventudes vinculadas ao independentismo galego e vinculadas a certos partidos non censuran eso. Hai políticos que non censuran eso. Pois esta moción vai máis alá. Onde está a liberdade de expresión? Esa que tanto pedides. Onde está a liberdade de expresión para decir que intentades manipular os argumentos? Queda demostrado neste pleno de que Manolo Iglesias, Lara, xente deste pleno como Paco Vilariño, colaboran con grupos independentistas. É unha verdade dita alto e claro. Colaborades con grupos independentistas. Mira, sigo falando. Dicides, por favor, que non me interrumpa. Por favor, que non me interrumpa. Por favor, que non... Cobarde erelo ti. Vou seguir falando. Vou non seguir falando. Dicides que non votades... Sodes capaces de dicir que non votades a favor de incumplir a lei. Sodes capaces de decir eso? Votando o contrario. Bueno, pois eu quero vos aclarar que eu tamén, despois gusta vos facer moita retórica, manipulación de datos, pois eu non votei en contra do INIL. Non votei en contra do INIL, votei en contra da manipulación que facedes da xente co INIL. Non tedes asignado nada, non tedes feito nada, estades facendo barullo con tonterías. Eso é en contra do que voto eu. Voto en contra do mal que tramitastes o INIL. Vos podedes... Esta moción vale para moito, porque enrabesastes tanto a política local que agora miren a estrategia de enrabesala. Sabedes cando eu digo que escupes tan alto que caiche? Pois hai que ter cuidado. Cos argumentos hai que ter cuidado, porque a veces botanse para arriba e volven para abaixo. Vaya rematando, por favor. Mire, non teño que... Vou falar todo o que considere oportuno. Non, eu esa chulería non lle admito porque o pleno dirixe o presidente do pleno. Entón, dígolle, e das mellores maneiras que vaya rematando. Bueno, pero podo seguir falando. Pero non me veña con chulerías, Siga falando, sí. Esa é a súa... Esa sí que é chulería. Sí, sí, sí. Porque se eu non complementei o verbo, eu vou seguir falando. Donde? Hoxe aquí, puxen un complemento circunstancial, puxen algo. Vostede enrabesa, quere embarrar. Está facendo unha afirmación do que non hai. Mire, decir que Rajoy utiliza os xueces é decir que manipulan o Tribunal Constitucional. Eso é unha aberración. E iso é o que lles gusta a vostedes. Vou decir que Nicolás vai ter que enrevesar, pero, amiguiño,
a vaca polo que vale. O PSOE tense que postular como se ten que postular. E vostede, a quen lle está obedecendo agora? A Abel Caballero, parouche os pés. Abel Caballero compara este proceso con Franco. Eu alucino. Vostede, Rafael Cuíña, tense que situar. Vaise marchar de Compromiso por Galicia? E vou para BNG, acordo? Bueno, vaya para donde queira, pero terase que situar, porque se a min me expulsan dun partido por discrepar, vostede hoxe ten que pronunciarse para saber todos os lalinenses en donde está. Queremos saber se está con Miguel Barros ou que se está ca postura oficial do partido. Vostede terase que pronunciar, e senón, os cobardes aquí con V, os cobardes con V son outros, os que non se pronuncian, o silencio, os que se esconden detrás de perfiles para falar e decir cousas e utilizar xente para criticar, pero despois están escondidas. Esa é a súa política neste momento, esconderse. Non se esconda nesto, díganos a todos os laninenses tamén vostede, señor Rafael Cuíña, si censura ou non censura isto, si promete cumplir as leis ou non as promete cumplir, e fora desto pouco máis lle hai. Moitas gracias, señor concelleiro. Benega, quere decir algo? Casi non, non? Lara, entendo que nada. Nico? Sí, alguna cousiña. Non sei, segui unha detriba. Eu que diga, eu espero unha rectificación aquí de Manolo, porque, sí, porque identificaches o PNV, o Plan Ibarreche, con ETA, co terrorismo, é dicir, que non, sí, e eu creo que dixeches auténticas barbaridades que demostran perdona. Pero non me entendeches. Non, entendeu, está todo recollido, logo se verán nos vídeos. E isto demostra unha cousa, é dicir, eu son contra o referendo de Cataluña, pero son contrario á radicalización do nacionalismo español, que tamén existe, e que estou no vendo con moita preocupación estes días. E é certo que no Partido Popular ten que coller de todo, noutros países, como en Alemania, veñen dunhas eleccións, e como a CDU de Angela Merkel decideu acoller, por exemplo, refugiados, pois moita xente se escapou a extrema dereita. No Partido Popular en España non hai ninguén importante a extrema dereita e aí ten que coller de todo, e ás veces ten que facer grandes equilibrios para salir airoso. Pero creo que non todo vale, e non creo que deba deixarse o Partido Popular atropellar por estes discursos de extrema dereita que estamos vendo estes días. E é tan malo, para o meu punto de ver, ese extremismo españolista como extremismo catalanista. E eu creo que é responsabilidade do Goberno do Estado paralo, e non se está parando. Igual que é responsabilidade do Goberno do Estado parar en Cataluña calquera agresión, tamén é responsabilidade do Goberno do Estado que os responsables públicos do Partido Popular non fagan certas declaracións. Bueno, pero para contestarlle un segundo. A ver, Nicolás, eu non me entendeches. E os vascos, pois porque tuvemos este problema porque se querían independizar. E fixeron de outro modo. Entonces, o que fixeron foi preguntarle aos españoles no Congreso dos Diputados. Isto é unha cousa diferente. Cataluña arregla pola súa propia conta. A veces nos enteramos. Claro. Todos temos direitos a votar. Gracias, Manolo. Varias cousas para rematar. Primeiro, que vexo que non falo dos meus compañeros, evidentemente, que o nivel non é... A ver. Bueno. Perdón. Vexo que o nivel non está moi alto. Evidentemente non me refiro aos meus compañeiros. Tampouco o senador Crespo Iglesias, que evidentemente non llevo a discutir o seu nivel, todo o contrario. Como para traer unha moción aquí a este respecto, non? A postura de compromiso é evidente, non? Nos decimos que non imos votar esta moción porque consideramos que neste momento hai un exercicio no conxunto do Estado de tan alta irresponsabilidade por un bando e por outro que danos ata medo. Négome a participar en este tipo de circos, estou fondamente preocupado con esta cuestión, eu espero que non salte ningún chispazo definitivamente, pero afirmo que estou convencido, como din enquisas, que di, por exemplo, pido silencio na zona de prensa onde están amables, enquisas como di estes días el diario El País, que non é sospeitoso en este caso de independentistas, senón todo o contrario, de que o 82% dos cataláns gustaríalles votar en este referéndum, a min gustaríame, e o que pido, un marco legal para que os cataláns se poidan pronunciar. Eu considero que Cataluña é unha nación e que Galicia é unha nación, isto que quede absolutamente claro. Eu creo que cando foi a redacción da Sacrosanta Constitución
No título octavo había xente que estaba en contra del, como Fraga, en menor medida Pérez Llorca, había outra xente que tirou máis por el como Miquel Roca e Herrero de Miñón tamén estaba en contra, evidentemente, pola súa ideoloxía, estamos falando do ano 78, pero que se falou de nacionalidades e non se atreveron a falar de nacións porque se poñían nerviosos os militares nos cuartéis. Isto é así. Pero a consideración era moi semellante, porque estamos falando dun Estado altamente descentralizado. O que quero decir que me nego a participar en este circo, é máis con unha persoa que ten esta iniciativa, que non o meu grupo de traballo dime que non contestemos porque non está a altura das circunstancias como para tener un debate deste nivel. Seguramente se cando foi o estatuto os gobernos populares tivesen a ben debatilo convenientemente, non estaríamos en esta situación. O que sí é certo é que pasamos un poucos anos dun 15% de independentistas a cerca dun 50% de independentistas, e iso responde a algo, e iso responde a algo, e polo tanto... Bueno, por favor, pido, perdón, pido que se me respete, perdón, pido que se me... Paco, por favor. Pido que se me respete porque creo que son respetuosos con esta cuestión e que se algún quere embarrar o debate a un baixo nivel non vou ser partícipe deso, que o teña ben claro. Espero que a partir... Pode un concelleiro non votar en pleno? Perdón. Sería abstención. Entonces, vostede non se confunda. Vostede está votando, Non ten o uso da palabra, señor concelleiro, e respéteme o meu turno. Respete a esta presidencia, xa que non se respeta a si mesmo. De acordo. Solo se pon así comigo. Insisto con este tema. O que espero que a partir do día 2 haxa altura de miras, porque vexo que hai unha situación moi separada. Por exemplo, os nacionalistas cataláns sempre se uniron coa dereita española históricamente en dos tempos de Cambó, polo tanto algo de correlación hai en este tema. Non, vanme discutir desto, señor Crespo, perdone que non me dé a risa directamente. E polo tanto, considerando este alcalde que Galicia é unha nación, considerando este alcalde que Galicia é unha nación, pero que me gustaría que houvese un marco legal para poder debatir este referéndum, Compromiso anuncia que non vota o cal é unha excepción técnica, pero quere que figure na ata do pleno por desprecio absoluto ao enunciado dunha moción infame e absolutamente irresponsable que comparte, polo que dixo, na súa argumentación o Partido Popular. Nada máis. Creo que conste en acta tamén que o Compromiso por Galicia está votando, está expresándose a favor desta moción en un alto grado de porcentaxe e, sin embargo, está facendo un circo, non votando, non expresándose, e quero decir que o señor alcalde de Lalín está votando abstención. Por alusións, o feito de que cando lle toca o turno ao seu partido non falar, trae como consecuencia que cando pecha, que debería pechar vostede, e así o dice, pois non temos a oportunidade de replicarlle. Ese é o problema. Si sempre lle dou. Entón, mire, pareceme moi ben, mire, da súa intervención, eu deduzco... Olvidóuseme decir unha cousa. Perdón, é que é moi importante. Olvidóuseme decir unha cousa. Dito todo isto, estou altamente preocupado por ver salir a Guardia Civil dos cuartéis rodeado de fachas. Os guardias civis dos que eu destendo son traballadores públicos aos que respeto moitísimo e digo viva a Guardia Civil. Sempre direi viva a Guardia Civil, pero se están utilizando a traballadores públicos para unha cuestión absolutamente nauseabunda. Moitas gracias. Perdón pola interrupción. Un torero se envolve coa bandeira constitucional. Mire, non hai peor cousa nesta vida, en política, me refiero a vida política, que ter un nivel de eclecticismo tal que non se sabe onde está. Dios é bo e o demo non é malo. É o que quere dicir vostede. Vostede sempre xoga esa dualidade, esa ambigüedade. Sempre xoga esa ambigüedade de que Dios é bo e o demo non é malo. Se Dios é bo, o demo é malo. E, polo tanto, non se pode decir que Dios é bo e o demo tamén é bo. Non é bo o demo. É que en este caso non ten ninguén a razón. Son todos unhos irresponsables. Pero non é así.
Non é así. Quen rompen o marco está claro quen son. Por lo tanto, non podo dicir que son todos. Como pode meter vostede? É que, mire, unha cousa que me ofende é que vostede diga que son todos iguales. Por que non? Eu non me considero igual. Eu non me considero igual. Eu son igual que a todos, pero non igual, pero eu non me considero igual á hora de pensar no tema do nacionalismo. Eso é vostede, eu digo o que digo eu. Eu creo nos povos como Galicia que teñen unha identidade propia, ou Cataluña, ou País Vasco, ou quen sexa. Creo neso, pero non creo que eu poida agarrar e tomar... Porque, mire, eu sei que vostede, ao mellor, esa intervención que fixo, ben, digamos, motivada por facer méritos para entrar no BNG, porque na Marea non creo que quería entrar. Sí, é por eso, sí, por eso digo viva a Guardia Civil. Non sei. Mire, repase as resolucións... Vostede di viva a Guardia Civil. Vamos a ver, que seguramente nos avións ten tempo para isto. Repase as resolucións 1514 de Nacións Unidas, repase a resolución 1541 de Nacións Unidas, repase o dereito internacional público a este respecto. E xa verá como o mellor non estamos tan en desacordo. Podo falar? Sí. Bueno, pues gracias por retirarme a palabra e por volverme a dar. Mire, repase vostede o seu sentido común, que a convivencia dos povos que agora temos e que dou moito traballo conquerir está en franca decadencia, está a piques de ter, ao mellor, non volta atrás. E iso vai ser preocupante para todos. Estou de acordo. Vai ser preocupante para todos. Por lo tanto, eu creo que hai que ser responsables e non se pode decir a torera que son todos iguales. Non, non, señor, con todos os respetos, nós teremos fallos, pero non somos iguales cos que queren separar un anaco de España, que neste caso é Cataluña. Porque se bien é certo que aportan máis ao PIB, etc., tamén non é menos certo que gracias ao resto de España que somos quen lle compramos os produtos. Que ti vas ao supermercado e non ven máis que produtos de Cataluña e que pagan os seus impostos alá. Entón, oiga, mire, eu creo que se eles son solidarios, levan a parte de ganar. É dicir, eles teñen que ser solidarios porque levan a parte de ganar. Non escutou nada da miña intervención. E a min pareceme mal que vostede diga que lle parece moi preocupante o que está pasando nos cuartelillos da Guardia Civil. Non, nos cuarteles non, a xente que está fora. Sí. Non os cuarteles. E despois que vostede queira decir viva a Guardia Civil. Mire, a Guardia Civil, se vostede fixera unha enquisa e sabe que é certo, entre todos os membros componentes da Guardia Civil, probablemente... Ves como non entendes nada. Probablemente que son traballadores aos que lle mandan, por que non suposto, teñen culpa de nada. Pero eu non estou criticando, eu non digo que teñan culpa de nada. Simplemente digo... Bueno, mire, vos que de quere levar, mire, faga méritos para entrar no BNG, faga méritos. Paco, por favor, falle un puente de plata, falle de Aval. Pero se é ao revés, que o meu xefe é el, que non sou Juan José. Falle de Albacea, falle de Alfacea e cometan aí pronto, porque senón vai dar un pallá. Porque, mire, España é como é. Que os defeutos, si, claro que é unha. Por suposto que é unha. Viva o alegría. Claro que é unha. Non unhas cuantas migallas. Outra cousa é que a identidade de España é moi é moi plurifacética. Plurifacética? Sí. Que temos moitas facetas dentro dun Estado no que collemos todos. Non quero dicir plurinacional porque eu non son Pedro Sánchez. Eu non falo do plurinacionalismo, non. Eu non son Pedro Sánchez e quero diferenciarme del... Pero que é a diferencia entre nación e nacionalidade? Se me podes explicar, en doutrina política algo saberás. Eu que creo é que ao marxen de que a solución é complexa e naide ten a pedra filosofal para acertar, o que é certo é que non todos, no que toca a visión que temos de España, somos iguales, non. Porque eu creo que aquí cambia sustancialmente o que pensamos uns do que pensan outros. E iso é preocupante. Xa lle deixei por alusión. E iso é preocupante. Eu remato este debate pedindo, dende aquí, como Concello de... Bueno, como alcalde, neste caso, tanto aos independentistas cataláns de cara ao domingo como ao goberno do Estado que falen, que parlen e que cheguen a acordos. E que voten, verdad? E que voten. Que chegaron a acordos con diálogo. E dixen que queren un marco legal, díxeno, claramente. Por lo tanto, non. Pero que estou... O marco legal é a Constitución. Hai algún outro marco distinto da Constitución?
Pero que estás apoiando a moción ou non aprobas? Pero hai algún marco distinto da Constitución? Hai algún marco legal? Aparte de que non saben, son atrevidos. Bueno, moi ben. Se queres que falamos de Constitución, empezamos no Código de Eurico, se queres. Empezamos por aí. Sempre dixo o Poto Valdeiro, sácate aí que me luxes. Estou sendo correcto. Polo tanto, se queredes abrir un debate constitucional, pois, home, abrímolo. Mira, Rafa, permíteme... O único que estou pedindo, cállese vostede. Cállese vostede. O único que estou pedindo é que dialoguen e que cheguen a entendementos polo ben de todos. E que creo que debería decir todo este pleno, nada máis. Pero mira, procedemos señor alcalde, por favor. Non tes a palabra. Pero, por non favor. tes a palabra. Por favor. Non tes a palabra. Estou dicindo 3 veces. Pero, por favor. Que non tes a palabra. Punto. Si todos falan por anuncios, Procedemos a votación. Votos a favor da moción do concelleiro non adscrito. Faltan cousas que eu non falei ainda delas. Nós propuxemos unha transaccional dicindo teño que falar. Falade entre vosotras. No, teño que posicionarme. Propuxemos unha transaccional dicindo que cambiara o goberno de la LIM por a corporación. Bueno, moi ben. Non sei se acepta, se non se acepta, votamos a favor. Eu queríame pronunciar sobre eso. E tamén me quería pronunciar sobre chamar que voulle cortar a palabra se sigue por aí, se acepta a transaccional ou non, é o único que lle vou permitir. Xa levamos unha hora con este debate. Pero non podo falar... Estoulle dicindo o que lle estou dicindo, que se ciña a decir se acepta a transaccional ou non, se non retire a palabra. Non ve como... Claro que ya acepto, pero quero seguir falando. Non. Aceptada a transaccional, procedemos a votación. Así te enseñas o que eres. Así te enseñas o que eres. Votos a favor da moción do concelleiro. Mira en que te volviches. Mira en que te volviches. Coa transaccional do Partido Popular. Votos a favor. Moi ben. Votos en contra. Abstencións. Entendemos o que lle digo, que compromiso non vota, é unha abstención técnica, pero que quede ben claro que nos negámonos a votar en esta cuestión. E nada máis. Votou en contra. Seguinte punto, por favor. Sí, ben, a favor. Fai outra emenda. O diálogo fundamental, Paco. Aquí, e isto tamén. Ten a palabra o concelleiro non adscrito. O futuro dos nosos fillos, eu penso nel, Paco. Sí. A que ti non penses. Por favor. Sí. No, eu iso non o dudo. Perdón, eu iso non o dúbido. Por pero favor. Eu teño unha visión miña persoal. Señor Crespo e señor Vilariño, política. ten a palabra o concelleiro non adscrito, dixen. Ben, entendo que non a utilizar. Non, vou utilizar. Espera que teño sede. Que eres lento. Quere falar ou non quere falar? Sí, pero teño sede. Teño unha molestia. Esta moción que ven a pleno sobre todo intenta un pouco incidir na falta de transparencia deste goberno. Mismo simpatizantes de forzas que deberían estar visualizando e seguindo o pacto de goberno foron críticos coa transparencia que hai. Xa sabemos que se salta o pacto á torera en cuestións, pero neste tema queríamos intentar mellorar un pouco a situación. Nós, o grupo de traballo, xente que se pon en contacto, fixenos valorar que, por exemplo, fai pouco aquí neste pleno escoitáronse cousas que direi na segunda exposición que facían ver que os técnicos, e dependendo como se enxudicen os informes técnicos, poderían facerse entender ou posicionarse un político dunha maneira ou doutra. Hai que intentar facer un marco que sea o máis amplio e o máis democrático e o máis transparente e, sobre todo, o máis informativo posible de cara ás empresas de la LIN, sobre todo, pero tamén a outras empresas. Nós queremos propoñer a creación dun rexistro municipal de empresas de la LIN, creado por sectores,
e a estas empresas se lle poida facer chegar as ofertas de contratación, diferentes informacións sobre elas. Gustaríanos que se publicitase tamén un mecanismo para que toda empresa que o solicite sexa incluída neste rexistro municipal. Moitas veces informamos de cousas, damos charlas, pero hai cousas que parece que a transparencia e que chegue a todo o mundo a información custa igual que fai 30 anos. É difícil saber moitos proxectos que se van facer se non están publicitados e se non se fai publicidade. Por lo tanto, tamén pedimos que se realice un protocolo que unifique os criterios na tramitación e que para nós creemos que debe ser cifrando nos valores que hai das obras. É dicir, dividir as de 20.000 desde 6.000. Solicítase que se indique o obxecto do contrato en cada cuestión, a necesidade a que responde, as características técnicas, o importe, os plazos, así como calquera información que sea relevante. Solicitamos que sempre, en todo momento, establecer como norma solicitar un mínimo de 3 ofertas. Este requisito, por eso dividimos, queremos que sexa tanto para as ofertas de 20.000, de 6.000, en todo en general. Por lo tanto, queremos que no perfil do contratante, que vese que xente que opina, que se mete no debate, que está vendo carencias na publicación, pois que se presenten as ofertas de todas as empresas que así o entendan. Unha vez que se fagan as obras, nós temos observado que fixemos denuncias de algunha obra na que consideramos que non actuou correctamente a empresa. Neste pleno falamos nunha pista na parte de Goiás, de Porcallos, pero tamén no seu momento se falou do auditorio de Moimenta, entonces aí nadie pagou os platos rotos neses momentos. Non se cumple, pídese con información e demandas en rogos que se actúe, pero non se actúa. Por lo tanto, estes informes para nós parecenos moi importante que ao acabar unha obra pois se poidan estar evaluando para posibles penalizacións que poidan ter se as empresas a souberen. E neste informe tamén se deixe constancia da execución e se é acorde co proxecto inicial. Partido Popular. Parecenos interesante esta moción, estamos de acordo que todo o que sexa mellorar a transparencia supón todo o que sea mellorar a transparencia entendemos que é bon, entendemos que a este goberno ás veces costalle cumprir o que pon a lei, xa non ir máis alá, pero cumprir o que pon a lei nesa materia. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor desta moción porque estamos de acordo con todo aquilo que supoña mellorar a transparencia. Bueno, desde vista outra moción destas sen pé nin cabeza, primeiro, ilegal, non? Por certo, señor secretario, dígame se a primeira parte, o primeiro párrafo da proposta de acordo é legal ou ilegal. Creación de un registro municipal de empresas de la LIN ás cales se lle fagan chegar as ofertas de contratación, é dicir, excluindo as de fora. Vamos a ver, na legislación de contrato, no texto refundido da Lei de Contratos das Administraciones Públicas, non figura isto, pero se se adopta aquí o acordo, eu entendo que é válido e que é executivo. Vale. Que non figure na legislación. É un acordo que voluntariamente o Concello aproba e que sería executivo. Voulle pedir un informe desto. Eu non... Vamos a ver, eu estou dicindo que na legislación de contratos non existen estas actuaciones. Un registro municipal, un protocolo, etcétera, etcétera. Que, lóxicamente, en caso de adoptarse, sería un acordo facultativo, que adopta este Concello internamente para aquí, solamente. Pero pode un Concello pedirlle solo ofertas a empresas que se san de la moción. Di esa moción, Nicolás. Si crees que di esa moción, seguimos no de sempre. Pero bueno, eu entendo que sería válido e que sería executivo. Solo imos dicir unha cousa desde o Grupo de Goberno, primeiro, que este Goberno cumpre escrupulosamente as leis
en canto que se refire a contratos menores. E, en segundo lugar, cumple as bases de execución orzamentaria que tamén marcan como se deben facer os contratos menores no Concello de Lalín. Ese orzamento foi votado en contra por vostedes, e seguramente o recorda, non? Orzamento municipal, levar base de execución presupostaria e leva como son os contratos menores tamén, e que cantas ofertas hai en cada sitio. De todos os xeitos, tamén lle digo unha cousa, este goberno, desde que está aquí, as ofertas que se piden para contratos menores entran por rexistro de entrada e son abertas pola técnico de contratación, cousa que antes non se facía, e non estou acusando de nada, digo que é un argumento máis de peso para a transparencia, vale? É dicir, non estou dicindo outra cousa, digo que ahora entran por rexistro de entrada, van a técnica de contratación e diante do concelleiro abre esa técnica. Non, as dos contratos menores, Crespo, non falo, dabanlle os presupuestos a concelleiros e se facían así, moitas veces, ou se levaba intervención, sí. Non, moitas veces. Bueno, pois xa veremos. De todos xeitos, non. Xa, pero estou che dicindo como se presentaban antes os presupuestos, como se presentan agora. Estás entendendo mal. Entón, estarme entendendo mal, José Antonio, estarme entendendo mal. Antes, ti podes pedir as empresas, a 3, 4, 5 empresas, e traían os presupuestos. Ahora o que dicimos é que entren todas... Non, pero estouche contando outra historia. O que sí digo é que nós estamos cumprindo a lei, escrupulosamente a lei, indo máis alá do que pon a lei. Estes contratos os contratos menores están en información pública na web do Concello, mes a mes, súbense mes a mes, pode velos calquera, vale? E, ademais, bueno, pois, cumprimos as bases de execución presupostaria que están aí para ver, e foron votadas e foron aprobadas por este pleno municipal. É dicir, as bases de execución presupostaria foron aprobadas por pleno municipal. Dicir que no que te pronunciaches a moción non estaba falando para nada de excluir a nadie, en ningún momento di eso a moción. A moción o que está falando e, sobre todo, préstase a facer de carácter informativo, é unha cuestión. Sí que se ve unha tendencia ideológica hacia poder facilitar moito máis o traballo das empresas de Lalín, de poder acceder a toda a información, pero eso non é excluinte para nada de que outras empresas poidan acceder igual á información na página web, igual que despois, obviamente, se está pedindo toda a máxima información na página web. Non entendo por que hoxe nos mundos que vivimos se a xente poida acceder igual. O que se pretende é facer unha recopilación de todas as empresas de Lalín e que a información fluya constantemente de un lado para outro, dependendo de cada contrato que se queira facer, e tamén incidindo que os contratos menores teñen que ter a petición de 3 ofertas, a publicidade, e que se este tramitando información, que o que votamos é unha IVA grande, vemos que non se fai eso e demandamos moita máis transparencia. Procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, temos por urxencia modificación. Podes chamar a interventora, por favor? Decía a policía, pero bueno. Se eres tan amable. Adiante, César. Perdón, disculpa. Hola, bons días. Primeiro, darlle a benvida a María Jesús e tamén a nova interventora. Bueno, un expediente de... Era a exposición de urxencia, non? Votamos a urxencia. É que xa a urxencia votámola en comisións. A urxencia votámola en comisións e introducións. Bueno. Pois votamos entón a urxencia.
Vale, pois votamos entón a urxencia. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Un en contra. Veña, que máis? Expoñan, entón, por favor. Gustaríame que a concelleira expoña, sobre todo voto en contra, porque non está expoñendo en ningún momento a urxencia de votar isto a favor. Está votado. Primeiro, Gracias. Continúe. está votado, pois vaya... Señora concelleira. Eu síntome desinformado. Vale. Eso, bueno, eso estou de acordo. Vale, bueno, pois este expediente de inversión financieramente sostible ven cos informes preceptivos para elo do técnico, do enxeñero de obras públicas, declarando que si é unha inversión financieramente sostible esta rotonda, que tamén consta que o Concello ten a disponibilidade dos terreos nos que se vai a acometer dita obra e ten informe de patrimonio favorable para acometer as obras e tamén hai un informe favorable da interventora a este expediente de inversión financieramente sostible. Partido Popular. Porque faltaba o día que convocamos, faltaba unha persoa por firmar o convenio. Entón firmou pola noite. Ese día pola noite que incluso teño que agradecer ao secretario sin que sirva de precedente que foi ata recoller firmas e sinaturas de convenios ás casas. Que non sei se o fixo moitas veces. Sí. Moi ben. Xa invitamos a comer algunha vez. Votos a favor deste tema? Non, pero non, que hai que debatir. Pero dixeron que xa estaba dito, dixeron. Queres decir algo, non? Vale. Que? Non, digo que pensei que xa estaba. Vou incidir que existe unha serie de gastos que creo que non son neste momento prioritarios. Teño que votar en contra desta moción porque non considero que sea prioritario facer unha rotonda nestes momentos. Pareceme que hai cousas moitas máis importantes. Durante todo o pleno incidín na necesidade de parar certos tipos de obras. Supoño que é un voto que non será compartido polas empresas porque non xerará traballo e todo isto, pero teñen que entender as empresas de Lalín de que os cartos, se non van para un lado, irían para outro e que neste momento preferiría ter o compromiso estable e fixo de que, por exemplo, os alcantarillados son íntegros, se van facer íntegros e sí que aí estou de acordo de que hai certas obras que son de primeirísima necesidade e esta non a considero de primeira necesidade. Moi ben. Procedemos a votación de novo. Votos a favor, votos en contra. Quero que figure que o Concello non ha escrito vota en contra dunha moción proposta polo Partido Popular e aceptada polo Pleno tamén. De acordo? É así? Non, non me entendiches. Isto é un acordo plenario. Perdón, o que estou dicindo que no Pleno, creo que foi a vosa primeira moción deste mandato, foi aprobado esta actuación. E unha vez levada a cabo a actuación está votando en contra que se faga algo votado no Pleno. Quero dicir, porque hai dobles direccións para algunhas cousas. Non, xa, pero que quero que conste en acta, nada máis. Vale. Moi ben. Hai algunha máis? Sí, a modificación de crédito. Sí. Perdón. Tamén vai por urxencia o crédito. Sí. Veña, Tere. Claro, é que é requisito sine qua non, primeiro, que sea unha inversión financieramente sostible, que estea declarada e despois levar o expediente de modificación de crédito. Entonces, agora, neste punto que se trata é de incoar este expediente de crédito extraordinario que se vai financiar con cargo ao remanente líquido de tesorería procedente do pecho do exercicio 2016. Consta tamén cos informes preceptivos, cúmplese co obxectivo de estabilidade orzamentaria, regla de gasto e límite da débeda. A construción desta glorieta ascende a 191.590,52. 191.590,52, que é o que consta tamén no informe do técnico que acompaña a inversión financieramente sostible. Alguna cousa que comentar?
Entendo que non. Votos a favor desta modificación? Bueno, a urxencia, veña, pois, joder, que é un show isto. A urxencia, todos a favor, menos un. E agora, a favor da modificación de crédito, todos menos un, que votan contra. De acordo? Gracias. Seguinte, xa dixen, todos menos un que votan contra. Rogos e preguntas. Partido Popular, adiante. É unha pregunta para ti. Quería preguntar, no transcurso de 48 horas, podes decirme en que mes vamos a estar? É unha pregunta retórica que te se fai Paz. Quere dicir que se te das conta que empeza outubro. Vale, correcto, ben. Entonces vamos a compartir que o día 1 de outubro, pois... Ves como sabía? Fai case 4 semanas que empezou o curso universitario, 3, primaria e ESO. Entonces, cal é o motivo de que a día de hoxe as familias que solicitaron axuda pois non coñezan se están resoltas, se non están resoltas, se teñen dereito ou non teñen dereito. Como sabes, a publicación fíxose bastante antes que algúns outros anos, pero a tramitación agora é bastante máis complexa. E, ademais, moitas das familias non presentaron a documentación que teñen que presentar. E logo teñen, como sabes, de días de plazo posterior para o subsanamento de errores. De feito, que ainda lle queda a algunha familia por entregar algún dos papeles. Como ahora vai como unha comisión de subvencións, porque houve que cambiala, e toda a tramitación por a intervención anterior que estaba, solo se pode facer o informe cando estea recibida toda a documentación. E esa é a principal, estou todos os días en riba. Estou todos en riba deso, e xa lle dixen tamén aos traballadores sociais que sacaran días de cita se era necesario para acabar con isto. Pero é certo que está se retrasando máis porque ahora son subvencións, é dicir, tramítase como subvencións e van á Base Nacional de Datos de Subvencións. É dicir, non vale só publicar no BOP, sino despois do BOP son publicadas, hai que mandar á Base Nacional de Datos de Subvencións e publicar o extracto posteriormente. E todo eso está levando a que a documentación tamén é moito máis complexa. De tal xeito que tamén vou adiantar unha cousa. Estamos plantexando que ao poñer tantos parágrafos que hai que estudiar, non só os niveis de renta, sino a situación familiar, ou se son familiares ou non, teñen que presentar demasiados escritos, demasiados papéis, e a día de hoxe está, ralentizando moitísimo todo o proceso. Tamén che adianto unha cousa, hai máis as familias que cumplen, poden estar todas tranquilas, porque todos son beneficiarios, porque hai menos solicitude que os fondos disponibles. Sempre estamos no mesmo. Antes era, ahora non era. Se vostede ten que ser coñecedor dos prazos que ten que cumplir e porque non anticipou a convocatoria. As familias non están tranquilas. Hai unha cousa. As familias non están tranquilas porque lle supón un desembolso importante. Porque vostede o ve ahora de outra maneira e non o veu cando nos gobernábamos e un mes lle parecía moito retraso. Vos a entregabas... No 2015 vostede colleu as bases e sacounas rapidamente porque xa estaban as bases preparadas. No 2016 tivemos retraso e no 2017 vai... Vamos a ter unhas reglas básicas. Estos son preguntas e respostas. Pido por favor, de acordo? Cando pensan que van a estar resoltas? No 2016 empezáronse a entregar en canto tuvemos os listados de matriculación. Porque unha das cousas que son necesarias é que os colexios te pasen os listados de matriculación, porque tedes que cotesar que a persoa este matriculada. Non me convence, ten que marcar prioridades. Esas prioridades non se fan en setembro. Fágase en abril, fágase en maio, antes de que remate o curso. Volles cortar os dous porque... Solicitarlle a máxima axilidade, porque as familias máis vulnerables... O plazo é que ahora son subvencións, Paz. Antes non eran subvencións. E cada unha das axudas, cada un dos solicitantes ten que ser publicado na Base Nacional de Datos de Subvencións. E iso ralentiza moito. Por favor, fagamos rogos ou preguntas, non... Non, digo por todos, de acordo.
Seguinte rogo ou pregunta, por favor. Rogámoslle que presenten coa Diputación esa mesma contundencia de que presumen no tema do viveiro, toman coa finca de Mouriscade, porque acaban de votar en contra na Diputación. A quen eu? Eu votei en contra. Na Diputación acaban de votar en contra. Pero quen? Eu? No, a Diputación, por eso que esa mesma contundencia Conta a verdade. que di que utilizou para o viveiro, agradecemoslle, rogámoslle que a utiliza tamén seguro para a que sí, finca de porque é un- Mouriscade, que é tan necesaria. Sí, tamén. Conta a verdade, ofreceronlle unha transaccional ao Partido Popular que rexeitou. Bueno, non coñezo o tema, pero... Eso non o coñece vostede. Bueno, xa estamos. Seguinte pregunta. Eu non o sei, Ben. pero dende logo considero Mouriscade altamente prioritario tamén. Un rogo. Tres preguntas. O rogo ben motivado porque cando empezou este pleno, habendo recoñecido vostede públicamente que non mira moito o Casina, recoméndolle, incluso por seu ben, Sí. que mire o Casina. É certo. Porque ás veces, pois, Pásanos a todos. sin mala fe, pois poñeche a afirmar cousas que despois quen te ves no lío eres ti. Penso todos os días, estás todo... Por lo tanto, ese é o rogo que che fago. Pregúntolle ao Goberno, ou non sei se a concelleira delegada, foi imposta algunha sanción á empresa última adxudicataria do Servicio de Xardíns por incumplimento do contrato, que nos consta que incumpleu en reiteradas ocasións o contrato? A segunda parte desa pregunta, non lle consta ao Goberno ningún incumplimento por parte desa empresa? E se lle consta algún incumplimento, púxolle algunha sanción con respecto á empresa a que rematou a anterior? Esa, a terceira é igual que a primeira. Sí, pero bueno. Vamos a ver, se le apercibió varias veces... Sancionouse algunha vez? No, simplemente no se le abonó la última parte hasta que vino a arreglar lo que dejara sin hacer. Y hasta, bueno, el técnico tuvo que estar controlando y efectivamente no fue un buen trabajo, en eso hice desde el principio, pero también tengo que decir que no se le abrió un expediente sancionador en último momento. As empresas moitas veces, querida concelleira, para coller as obras... Perdón, son rogos e preguntas, por favor. Vale, Pido yo, bueno, por favor. Eu podo encadenar aquí unha serie de preguntas que non quero. Sí. Las dos últimas empresas deste concello al final non fixeron, non se lle abriu expediente, eso sí que aprendimos que non se lles pode deixar. As empresas que incumplen porque veñen con baixas temerarias, hai que obligarlles para que sacarlles o vicio, porque senón ao final que nas pagan son sempre os mesmos, e pagas o povo. Esa é a desgracia. Seguinte pregunta, por favor. Esa empresa non cumpleu nin a mitad do que estaba previsto, o que ofreceu. E vostede sabio, pero bueno, aceptemos pulpo como animal de compañía. Nos tamén algunha non lle dubemos moito encima, tamén hai que decilo. Por favor, por favor. No último pleno, eu fixe unha pregunta e respondeuseme tangencialmente. Mellor dito, non se me respondeu. Vostedes, un día intentando preguntarme a min, preguntábanme a min si algún membro da lista do PP había especulado no agro de la Linda Arriba. Eu dicilles que dixeran un nombre ou porque me preguntaban. Vostedes como responden é que me preguntaban a min. Mire, se vostedes non ratifican nesa forma de facer política, nos imos utilizar con vostedes. Son quen están gobernando. Son quen teñen máis que perder. É dicir, se preguntarme a min para que eu lle diga non, se algún membro da miña lista especulou no agro de Riba, é unha inxuria. É unha inxuria, porque inda que eu lle diga que non, vostede está sementando a dúbida. Se vostedes queren esa forma de actuar en política, farémolo con vostedes. E preguntaremoslle cousas moi incómodas no seguinte pleno xa. E diremoslle, ten algo que ver que fulano de tal sea familiar seu para tal? E vostede di, que está insinuando? Eu nada, eu simplemente lle pregunto. Entón aquí xugamos carmín máis cartas Perdón, todos. eso xa se fixo neste pleno conmigo, Bueno. Sí. Bueno. E non amenacei a ninguén con eu inxurias. preguntei, no. A min a un familiar meu... meu... Eu non estou amenazando. Perdón, xa sei. Eu amenago con preguntarlle exactamente igual a vostedes. Rectifico, aquí, en este pleno, tiven que escoitar como un familiar meu, moi lexano, que traballa na piscina, que se lle fixera tal e cual, exactamente os mesmos parámetros, e non subín polas paredes con ese tema. Eu non estou subindo polas paredes, Bueno, vale, digo, quero dicir... Eu simplemente estou dicindo que
A ver, quero decir que poñamos todo na súa xusta medida, que nós non imos contra ninguén do Partido Popular en ese caso, nin queremos perxudicar absolutamente a ninguén. Estamos falando de política urbanística. Queren perxudicar a nosa xestión. Claro, Parecelle pouco. Eso é política urbanística, estamos falando dese tema. Pero Vale? é que nos non acusan, imos contra ninguén, perdón. Non me acusen de facer un plan ou outro. Pero que lle quede claro que non vai contra ninguén como persoa. Non. Non. O sea, que vostedes lle pregunten a min ou preguntámoslle a Macuña, a José Crespo, si sabe que se algún membro da súa lista especulou na del deriva. Vou lle dicir unha cousa, no 2003, eu que era do Partido Popular, sempre digo modesto militante, non sei ni quen iba na lista, no 2003. Simplemente queríamos saber que intereses podía haber aí, pero dito iso, se non hai ninguén, pois ninguén, xa está. Ora, outro debate é a política urbanística. Ala vostedes, no próximo pleno preguntareilles igual que me preguntaran vostedes a mí. Vale, está ben, pero iso é xogo político que respetamos, vale? De acordo? É o que se lle pido que non se metan as familias por medio. Non, eu só lle vou a preguntar da mesma maneira, preguntareille da mesma maneira. En vez de decidirlle unha pregunta normal, direille a concelleira, ten algo que ver ca empresa esa que non se lle sancionou nada a pesar de incumplir o incumplible? E diralle que non é punto. Bueno, Pepe. Pero non é de... No fondo é de mal gusto. En política iso non debía valer. Digo que diralle que non é punto. Porque ademais, eu creo que a vostedes lle debía constar que ninguén do Partido Popular especulou ali, porque o caso ao que se refiren, que todos sabemos ao que se refiren, sabe que de especulación tuvo todo menos nada. Bueno, seguinte... Nada de especulación, nada. E vostedes saben. Ademais, saben. Seguinte rogo pregunta. Seguinte rogo pregunta, por favor. Non, digo, seguinte, non ten máis. Señor Cruz, ten algún? Estes días quero que se pronuncie o Concello e nos axude a limpiar un pouco a imaxe e as preocupacións que teñen os veciños sobre os traballos colectivos. Entón, eu mandarei un texto... Cal é o rogo ou a pregunta? O rogo é para que vos pronunciedes e seades críticos ca nota de prensa que saiu no Faro de Vigo, que obviamente chamedes a tranquilidade ao pobo de Lalín e que tanto Inspección de Traballo xa ven confirmado de que non vai denunciar a nadie, non vai perseguir a nadie, e tamén que tedes que entrar un pouco a criticar a Unións Agrarias porque esta politización do tema é exagerado. Eu nas redes teredes suficiente... Entendido o rogo, seguinte rogo pregunta. Seguinte rogo. Quero evidenciar que ante algúns dos rogos ou das preguntas que fixen non houve contestación, simplemente deixalo grabado en streaming para que vexades. Nunha das preguntas que fixen fai poucos plenos dicía, podedesme dar a relación das empresas que están interesadas para entrar no novo polígono? Vos contestades que non. Entonces volvo a facer outra pregunta. Afirmades no goberno que coa nova xestión do polígono de Catasor vai ser máis barato o solo e se as empresas que compran naves, se compraran naves que están baleiras, noutros polígonos sería máis cara esta opción ou máis barata? Afirmades que sería máis barata a opción de xenerar novas compras en Catasós? Seguimos a seguinte. Olvideime antes, esquecime un pouco na exposición da moción anterior, entonces quero dirixirme ao Tenente Alcalde e preguntarlle se dixo o Tenente Alcalde do Pleno de Lalín que informes técnicos non poden xulgar os medios dunha empresa. Eso faise na fase de execución. Quero saber se esta afirmación, se el dixo ou non dixo eso, que os informes técnicos non poden xulgar os medios dunha empresa, eso faise na fase de execución. Entonces tamén vou preguntar se houve informes técnicos no Concello de Lalín que dictaminaron que cos recursos que ofrecía a empresa non se podían acadar os obxectivos demandados polo Concello. E teño unha serie de rogos que xa expuxen no seu momento durante o pleno que me parecen algúns de certa importancia. Primeiro é o de demandar, rogo que fagades análise nos puntos de captación do suministro da auga para intentar averiguar se hai algunha problemática de oxigenación ou se pode ser problemáticas moito máis graves a das plantas, a das algas que se están visualizando. Rogo vos que
que no punto que mencionei antes, en Nogueira, na carretera de Vilatuxe, pois procedades a seguir ese vertido de rodas e a actuar como proceda e ante quen proceda. En rogo que na pista dos Porcallos se lle exixa a quen fixo esta pista en Susane este eslabón que nos parece de gran risco. Pedimos e rogamos que se arregle a marquesina do Montserrat que está aí a carón de onde queredes facer a mesma rotonda. Tamén vos pido e rogovos que, por favor, vallades por Baixán e que atendades a petición dos veciños dun bache que está pronunciado. Non sei se podedes rellenar un pouco, iso creo que é pouco que se pide. Ao mellor é máis ambicioso de dotar un pouco de agua que xa estades informados da maneira que se poida, e se visitades un par de veciños ali piden un par de puntos de luz en Baixán. Tamén rogo que mantedes informe ou fago en forma de pregunta, demando información sobre a cifra do padrón. Esta fago como pregunta. Canto é o número do padrón neste momento actual? Moi ben, está todo. Eu remato este pleno, quero facer, como non podía ser de outro xeito, unha condena como alcalde, unha condena enérxica por... Teño aquí o texto, non ten nada que ver co Partido Popular, tranquilos. Saben do meu afecto, que sei que comparto co señor Crespo, polo expresidente, para min sempre presidente Xerardo Fernández Albor, dun texto que enviou aos medios de comunicación o concelleiro non escrito, no que literalmente di: reitero, dame igual que cuña e o seu cuñado, no pleno sei que teño que chamarlle concelleiro, apoien, abaniquen ou alardeen da súa amistade con Gerardo Fernández Albor, ese que, entre outras cousas, foi piloto da Luftwaffe con Hitler, a aviación nazi de Hitler. Condeno enérxicamente esta frase e pido e pedirei sempre o máximo respeto para alguén tan respetable e venerable como Xerardo Fernández Albor. Nada máis. Bo día a todos.